Boa tarde a todos. Perdido consistente de Boa tarde a todos. Exactamente. Anterior, hay que aprobar a tratamiento de definitivas. Tarde a todas e a todos. En primeiro lugar, gustaríame facer inciso, porque imagino que sería de prescripción copia pega. O informe de intervención na base 32 votou as subvencións nominativas ou que as subvencións nominativas aquelas que aparecen con tal carácter no Orzamento Xeral do Concello de Neda, que queda na Coruña. Despois de decir que no Grupo Municipal Socialista queremos deixar clara unha cuestión importante, que estar na oposición non significa opoñerse a todo. Significa exercer control, facer propostas e apoiar aquilo que consideramos xusto e beneficioso para a veciñanza do Concello de Barbarás. En este caso, falamos de subvencións nominativas.
As subvencións nominativas, como todas e todos sabemos, son unha ferramenta legal prevista na normativa e incluída no orzamento. Non son unha anomalía nin unha excepción. Son un instrumento que ben empregado serve para reforzar o tecido asociativo do noso país. En Barbadás hai entidades que levan anos de desenvolver de traballo constante. Asociacións culturais que manteñen a nosa identidade e fomentan o tecido cultural en materia de música instrumental, de tradicional, literatura ou memoria etnográfica. Clubes deportivos que educan en valores a nosa mocidade e colaboran co Concello en materia de cultura. Colectivos sociais que traballan pola inclusión e polo fomento de actividades lúdico-culturais e de convivencia para os nosos maiores. E tamén asociacións de nais e pais de alumnas e alumnos que fomentan actividades lúdicas e educativas e melloran a comunidade educativa dos centros. Moitas destas entidades son únicas no seu ámbito dentro do municipio. Non estamos ante unha competición entre proxectos semellantes, senón ante realidades consolidadas que cumpren unha función social evidente. Desde a oposición temos a responsabilidade de non bloquear instrumentos que funcionan e que benefician directamente a ciudadanía. E así, dentro das subvencións que aquí aparecen, señalar que estamos a favor estamos a favor de que se continúa coa subvención para a subvención de paradas de porque priorizar as actividades por riba de calquera outra. Despois, respecto da subvención de Barbadás, falárase cando se asinou e cando se aprobaron os orzamentos do ano pasado, que estaba vinculada á permanencia na categoría na que se atopa a nada máis. Grazas. Las fuentes nominativas deben ser de carácter excepcional, deben ser limitadas de interés social, económico, humanitario, maestras, cada certificación tenemos que local, parte de ahora mismo tenemos niños y el dios personalmente, efectivamente, la verdad pero bueno, tenemos que pedir. Claro, hay una cosa que es muy importante que es importante. Exactamente, la situación administrativa de un fin realmente el fin de que pase a las públicas
Para intentar no competencia. Que me dice que es aplicación deportiva para para señor que para con relación estando también a los pequeños en lugar de más menciono compartido. En segundo lugar, una defensa tan nada el su convenio por fin, después de moita loita tipo de agrupación deportiva que están poniendo el patrimonio del suelo, por fin logró que se prepara un convenio, no es un convenio porque existió el señor Balcán de alcalde, sino para que mañana se está para que porque tener una instalación de 5.000 o 6.000 metros cuadrados que está no medio de una parroquia de 1.000 habitantes o concello. Que vos significa por qué? La agrupación deportiva que é xestora de que se quitó o equipo ese piso campo que é titular non pode asumir as obras de mellora desa instalación e menos a horas urgentes que está en perigo para a xente que entra. Por tanto, pues, que hay unos compromisos que convenio de colaboración con protocolo. En segundo lugar, en segundo lugar, se non, se vos tedes competencias, sabe o que pasa? A ocupación deportiva ten que pechar as instalacións, porque todavía quedan uns vestiarios que están unos totales, en cambio o árbitro, si pasa algo ali, vamos a pensar que cae un seguro non cubre cando as instalacións non verán a seguridade. O sea, ese campo está aberto toda a semana, pode entrar vostede, se imputar ou pode estar calquer persoa.
Se vostedes tiran esto para tirar ahora ese vestiario y a mercado, para aquel muro que está cayendo para a parte da fora, vostedes non o recordaba, sabe unhas persoas que están sentadas aí nesas sillas que vai chamar non, que teñen que facer situacións antes de que se pase ao concello. Esa cousa do notario, se sabe antes de rematar. Pois que hai que fechar o campus contratado. E digolle por qué. Porque a agrupación deportiva non garanta a seguridade. E digolle máis, que a agrupación deportiva non se chega a cargo deste caso. E non levo mantido agora como ten. E iso chega a quedar amor. Os antigos propietarios que donaron o campo poden vir a reclamar o campo. Porque xa non cumpre o requisito fundamental que era campo de fútbol. Entonces, de río público no medio dunha parroquia importante poderían volver pasar a mans privadas. Que son que quero o Partido Popular. Digan yo a xente, que non son unha carnavalada que máis montaron tutoriales. Temos a obriga de fiscalizar e así o faremos. Temos transparencia, explicación do gasto facilitado e cumprimento dos objetivos de cada un dos convenios. Ademais, hai os acordos previos de gobernabilidade. Vamos a fazer a veces estamos a falar dunha partida importante significativa. Sumamos todas as partidas, todas as cantidades das nominativas rondan os 120 euros. Cando estábamos no goberno apostamos polo traballo de outras institucións aumentando determinadas partidas para favorecer a continuidade das mesmas. Pero as leyes nominativas, como sabemos, non deben tenerse nunca como se ve equilibrando. Deben estar ben motivadas, ben reguladas e ben consideradas. En cando iso se aplique, o Grupo Socialista non vai actuar no sectarismo ni por tanto político. Nós defendemos un modelo de concello que apoie activamente as asociacións, que dé estabilidade aos proxectos que funcionan e que entenda que detrás de cada subvención hai persoas, hai voluntariado e hai horas de traballo en favor da comunidade. Ser oposición responsable tamén é iso, é apoiar o que é bo para a banda. Dado che falta pouco, vale. Esperamos que se podría la verdad. Para conseguir aproveitar todo lo que se haga, llevarlo en un serie técnico, de servicio, también ahora y que está muy importante. De que eso puede ser que pagar, pero es verdad que son tíos. Puede escribir blancos temas, porque son remates, atacando a la guardia y siempre vaya a organizar eso se da otra. Sí, obviamente. Sí,
seguro, a ver qué pasa, cómo es. Queda triste. Convenio que indica de que quere o campo base para é que se siempre por lo tanto, o problema non é o único deste normativo para efectivamente porque os escolares pero eu creo que de todos modos son esporádicos, é decir, non son repetidas simplemente se repite los vecinos tamén están apoyando a apoyar uno non se va de partido, pero o tema para mí que 120 kilómetros de comunicativas é un proceso prorrogado, pero non queremos que se pueda ver, xa no sería lo que damos. Evidentemente, la moción que queríamos era que todo lo que se retirara, se escuchara, se negociara, podríamos hacer, porque para ayudar a la ruta, pero creo que no igual está bien. Nada más importante. Dios da la extensión, parece, debería ser el estado de las obras, entonces que vayan a realizar, quedaría como cantidad de de debe ser que los casos justificar con facturas que teñen que ser debidamente firmadas, selladas e coa transferencia no caso de que sexa un pago bancario. Se un pago en metálico ten que ser firmado e selado pola empresa. Se non é así, non son validadas esas facturas. E, evidentemente, tamén se paga ata o importe máximo do que se concede a subvención, que normalmente non chega. Normalmente quédase por debaixo da propia subvención isto o control aino e imos a seguir traballando nesa materia, porque ademais non é que queramos facer nós, sino que a interventora, o servicio de intervención está para eso. Está para eso e é quen nos alerta, quen nos informa dunha situación determinada. Pouco máis que dicir sobre eso. Nada máis, eu entendo que procedemos á votación. Se dicir que si se aceptase a emenda que plantexa o Partido Popular de supresión, quedarían no aire todas as subvencións. Habería que ver como solventamos, porque o primeiro que habería que clarexar é como se xestionaría, porque é a que plantexa friccións, por decirlo de algún xeito, é a Asociación Deportiva Pará de Piñón. Esa que plantea, habería que ver como solventalo. Que nós estaremos dispostos a solventar esas friccións. Que está encauzado tamén, sí, pero o que non podemos deixar agora mesmo, vendo que hai unha maioría, pois, de caer todas as demais subvencións. Non hai máis intervencións, en principio. Voto, a non ser que quieran defender a emenda, pero brevemente, claro. Si a emenda se pode ter en conta, sí que nos comprometemos a
solicitar un pleno extraordinario no que se trataría isto de novo ou agardar o seguinte pleno ordinario e intentar meter o punto reformado, pero insisto, non estamos de acordo que as subvencións nominativas ese é o problema. Pois procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? En contra? Pois con isto queda aprobada. Estame dicindo que non hai bo sonido, que facemos un receso dun minutos. Vaya. La mia conexión. Hola, hola. Conectar directamente. Directamente por cable. Ahora oías. Sí, abrir aí un YouTube un momentino. Abre aí o YouTube. Poño meus datos. Meus datos son esos, estamos. Pois non son a vez, pois, perfecto. É que Vodafone aquí non está fallando os repetidores. Poño meus datos. Sí, hola. Va con un poquito de retraso. Bueno, igual no estaba diciendo nada. Estamos outra vez todos e todas, sí. No, falta Moncho.
Ah, sí. Sí, sí. Pois ben, pasamos ao punto número 3, que é o cambio de denominación das rúas de Sobrado. Aquí este procedimento iniciouse no ano 2023, o día do San Bieito concretamente, a raíz dunha petición que fixo un particular. Houve unha petición por escrito que se analizou, que foise visitar as rúas para ver si era caído ese cambio ou non era caído, e ata este ano non se retomou de novo o asunto. Pois ben, dado o debate que se produciu polo visto na localidade de Sobrado do Obispo, a persoa que instou o inicio deste expediente solicita a súa retirada, de xeito que vou a ler o texto. Aquí está. Con fecha 13 de xullo de 2023 presenté en el registro de dicho ayuntamiento una propuesta solicitando la posibilidad de cambiar el nombre de las calles del pueblo. Dicha propuesta está prevista a ser incluida en el orden del día del próximo pleno del 2 de marzo. Debido a la situación de alarma vecinal creada por la propuesta formulada por mi persona, comunico formalmente mi decisión de desistir y renunciar a la presentación de la propuesta para el proceso de cambio de nomenclatura de las calles. Esta decisión se adopta de manera voluntaria y definitiva, solicitando se tenga por desistida nuestra participación en dicho proceso. Solicito que se tenga por presentado este escrito, se admita a trámite y en consecuencia se proceda a la retirada de la propuesta mencionada, renunciando al debate y votación de la misma, dejándolo por tanto sin efecto. Pois atendendo a petición do interesado, pois non se procede a debate e solicito a retirada deste punto de orde do día. Por lo tanto, a retirada do punto ten que ser votado. Votos a favor da retirada? Unanimidade. Pois queda retirado este punto da orde do día. E pasamos ao punto cuarto, que é aquí. O punto cuarto, que é tamén cambio de nome de rúas, que é o expediente 713, neste caso, cambio de denominación da Praza Bella da Valenzá. Ten a palabra o señor tenente alcalde. Boas tardes a todas e a todos. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, isto non é novo, xa sabemos todos os membros desta corporación que é unha proposta que ven do ano pasado, polo ano de Castelao, e hai un acordo plenario polo cual, como dice o meu informe de motivación, dedicarlle a figura de Castelao pois un espazo senlleiro, unha rúa neste concello. A este efecto, pois, convocouse unha xunta de voceiros nas que estábamos representadas e representados todos os partidos políticos. Neste caso, pois, eu, como membro daquele goberno, propuxen a denominación de Castelao para a Praza Bella da Valenzá. Partido Galego e Bloque Nacionalista Galego eran máis ambiciosos e eu entendo a súa postura, posto que sería unha tremenda homenaxe á figura de Castelao, pois adicarlle a Avenida de Celanova tan ilustre persoeiro. Pero temos que ser responsables co alcance das medidas que conlevaría para a veciñanza pois tomar este tipo de decisións. Paso a detallar un pouquiño cual sería a idea dos traballos que se farán na Praza Bella da Valenzá unha vez que se denomine Castelao. A idea, evidentemente, cando pretendemos dedicarlle ese espacio, non é deixar un espacio de aparcadoiro como está sendo agora mesmo. Creo que no seo do grupo de goberno sempre tuvemos ese debate de que facer naquela Praza Bella da Valenzá. Bueno, actualmente o cambio de denominación solo afectaría a 4 números dos cuales solo un é vivenda, é dicir, solo unha persoa, unha familia se vería afectada por ese cambio de denominación. Por outra banda, sabemos que hoxe en día a praza é unha praza pública, pero non está sendo utilizada como tal, senón como estacionamento. E, ademais, un estacionamento totalmente descontrolado. Temos un informe da Policía Local que lle podo facer chegar en cuanto tomamos este acordo, que ven, basicamente, a dar a razón a este plenario. Independentemente, non se meten
non se meten na cuestión da denominación, pero sí que se meten en que unha praza pública, catalogada como tal, no Plan Xeral de Ordenación, pois ten que ser utilizada como tal. Por eso, non só é o cambio de denominación, sino tamén a humanización, darlle un sentido xenlleiro a esa praza, adicarlle a figura de Castelao con algún motivo alegórico, estatua ou busto, podemos poñernos de acordo en xunta de voceiros do que se pode facer nese espazo, facelo de novo accesible a xente, non aos vehículos, sino a xente. Quedo a expensas das súas peticións. Gracias. Don Ramón, está vostede no seu turno de palabra. Bueno, moitas gracias. Vou a repetir, porque xa levamos dito moitas veces. Por unha parte, danos un pouco de, non me entenda mal, un pouco de pena que propoña vostede isto, que creo que prometeu o seu cargo aquí co libro de Castelao. Mire, cando fala de non é tremenda. Non é tremendo. O darlle a Avenida Celanova a Avenida Castelao é o que merece a figura de Castelao. Porque xa temos dito moitas veces, porque gracias ao traballo dese home, hoxe estamos aquí sentados. Non é ser responsables, é cobardía política. Non lle dar a Avenida de Celanova a Avenida de Castelao. E fala de que eso pode afectar a familias como se eso fose unha desgracia, o cambiar o nome dunha rúa. Vamos a ver, cambiouse a Rúa do Progreso, General Franco por Rúa do Progreso, Concordia, está. Poden ser un ano, 2 anos, pois hai un pouco de... Pero é cambio de números. Non é sacarlle un dedo a alguén, como que me falta a mí. O que pasa é que, digan vostedes que queremos recoñecer a Castelao, pero, bueno, vámoslo meter pola porta de atrás. Así que sen molestar a ninguén, porque dentro dun ano hai eleccións. Non, miren. Vostedes non van pasar a historia deste concello por tapar moitos buracos de estradas, nin limpar moitas cunetas, nin dar unha subvención á agrupación deportiva Parada de Piñor para que non caiga un muro encima dunha persoa. Vanse recordar por cambiar esa avenida de Celanova, que eso era, daqueles tempos que non había 4 casas na Valenzá, e era a avenida de Celanova, ou poucas máis, e tiña a súa justificación. Ora, un concello do pulo que ten Barbadás, que somos o 4º ou 5º concello da provincia, que a nosa arteria principal se siga chamando Avenida de Celanova, o sea, o nome de outro concello, como se fose a Avenida de Buenos Aires, ou bueno, como Ourense, que hai moitas rúas, pero nós temos unha grande. Pois miren, Avenida de Castelao. E se queremos facerlle un reconocemento a Castelao, é ese. Porque ese non o vai a cambiar ninguén. O da praza pode non cambiar mañá outra corporación que veña e non pasa nada. E miren, é o maior reconocemento que se pode facer a Castelao. Nin esculturas, nin bustos, nin obras de teatro, sí, que está moi ben, pero iso pasa. Pero a Avenida de Castelao queda no nome, o sea, queda na boca da xente e de todas as xeracións que veñan despois. E incluso quen non estudia Castelao ou quen veña de fora a traballar aquí a Valenzá, que veñan de Venezuela, que veñan de moitos lugares que non coñezan, algún día preguntaránse por que chama isto a Avenida de Castelao. E preguntarán quen é Castelao. Pero se lle poñen esa praza, pois non van a preguntar. Non van a preguntar. Don Ramón, ten que ir rematando. Moitas gracias. Grazas a vostede. Ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista. Sí, boas tardes a todas e a todos. Bueno, vamos permitir unha pequena intervención respecto tamén do punto anterior, porque eu creo que aínda que se retirara da orde do día, eu creo que algunha cuestión como a nosa agrupación política temos que deixar por riba da mesa. Entón vou resumir así moi por arriba 4 pinceladas ao respecto do que tiñamos en mente decir na posible aprobación desas rúas de Sobrado. Bueno, decir que agradecerlle a Juan Carlos pois a súa petición no seu momento, porque ao final é un interés que demostrou Juan Carlos Ferreiro Casas en modificar os nomes das rúas da súa parroquia, inda que entendemos que tamén unha instancia do 23 tampouco entendemos que teña moito sentido que votara 2 anos e medio metida no queixón, e nós o que
e que agora decidiran rescatala e que agora polo suposto circo que se montou na parroquia porque non fixeron ben as cousas, porque estas cousas hai que facelas de maneira de socializalas ca propia poboación, é dicir, por moito que o Concello tiña a potestade de facer as cousas, non vale chegar, non, es que cambio o nombre, non, hai que cambialo, pero hai que falar ca xente. Hai que facer unha exposición pública, hai que falar ca sociedade e ver tamén os pros e os contras e chegar a algún tipo de acordo, pero en todo caso socializalo con antelación, non chegar ali, ahora vamos a chamar aquí Pepito Pérez. Non, iso fixose, non se fixo. O non facerse iso deu lugar, o que deu lugar, sobre todo este fin de semana, e en datas anteriores. E nós, o que tiñamos pensado é que se non se retirara, pedir a tamén, digamos, dividir, facelo en puntos distintos, porque para nós estaremos de acordo a darlle un nome de algunha rúa a Alberto García Ferreiro, un abogado, un escritor, un posible letras galegas en vindeiros anos, unha persoa de referencia vinculado ás tesis políticas do nacionalismo galego cos que nós nos sentiríamos plenamente identificados, pero non nos sentiríamos así identificados ca proposta dun cura bispo de Plasencia, senador en Guipúzcoa e en Toledo, un tal Pedro Casas Souto, que nós, se vai no mesmo saco, non poderíamos aprobar con dolor de corazón por a primeira proposta. Entón, nós o que pediríamos era facelo en puntos distintos para poder aprobar a que nós considerábamos que políticamente pois deberamos de facer. Como non se levou adiante, pois eso, cuestionar sobre todo eso, que non se fixera ese traballo de socialización previa. E depois xa co tema que nos ocupa do cambio de denominación da Praza Bella da Valenzá, mire, nós xa dixemos na Comisión Informativa a semana pasada, dixémoslo tamén na Xunta de Portavoces que se celebrou en meses pasados. Isto foi unha iniciativa que se aprobou aquí porque unha moción que veu do BNG no ano 2025 vinculado ao ano Castelao e onde se propuña a designación de algunha rúa ou praza para este insigne persoeiro do noso país, don Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Xa naquela Xunta de Portavoces houbera voces dispares, o que nos pode parecer en certa maneira correcto, pero mire, eu aquí xa o digo, xa o dixen tamén na propia Comisión Informativa e o repito hoxe, o dixen naquela Xunta de Portavoces. Mire, vostedes neste tema son un pouco timoratos, vamos a decirlo así. Hai unha expresión galega que espero que non o tomen a mal, pero bueno, que vou a decir, e que se usa moito na rúa, que é uns mexa pouquiño. Bueno, pois iso é o que son vostedes en este tipo de cuestións. E con isto non mo malinterpreten, é algo popular, vale? É unha Pero ten que ir rematando. Sí, remato. Aceptamos a palabra que eu nunca escoitara, pero ten que rematar. Tómea, porque é unha expresión popular deste país, vale? Que un vexa pouquiño, aquel que quere, pero non pode, non sei que vai a hacer ruído. Pois iso que son o que fan vostedes en relación con este tema e con outros, que explicarei na segunda intervención. Grazas. Gracias a vostede. Ten a palabra o Partido Socialista voceira que corresponda. Moitas grazas, boas tardes a todas e a todos. Falando primeiro deste asunto da Praza da Valenza Bella, do que se fala hoxe aquí é de cambiar a denominación da praza, non de presentar o proxecto magnífico de humanización, que eso pertenecería a outro punto. Pero bueno, si vendeu dúas veces, supoño. Bueno, naquela xunta de voceiros habíase falado efectivamente de dedicarlle unha rúa, fundamentalmente había un acordo de dedicarlle a Avenida de Celanova, pero falárase tamén de que era moi complicado. Despois o goberno fixe unha consulta para indicar que había problemas administrativos, que todo iso conlevaba un procedimento moi complexo para cambiar a denominación e causaba prexuízos á veciñanza e á hostalaría e aos comerciantes. Pero habíase acordado tamén que se fixera un sondeo público. Eso creo recordar que se había falado dunha campaña para pulsar a opinión esa opinión que tanto medo teñen de pulsar os actuais tres gobernantes a opinión da veciñanza, por suposto. Pero, bueno, todo iso quedou en auga de borralla e non se pulsou esa opinión e decidiuse unilateralmente, cando digo unilateralmente, pois poñerlle a unha praza o nome, que nós estamos de acordo coa humanización da praza, con instalar aí unha estatua, unha senlleira e facer unha intervención interesante a prol da humanización
dos centros urbanos, pero co que non estamos de acordo é con dedicarlle a, xa que non pode ser a Avenida de Celanova, pois buscar outra rúa importante, unha rúa que teña unha certa enxundia, o nome de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. E respecto das cuestión do tema do expediente de Sobrado do Bispo, efectivamente o alcalde deume orde de ir co señor Forneiro a ver estes cambios, estas rúas, e sí que fixen a visita porque era unha orde do alcalde, e o expediente nunca se chegou a fraguar. Agora eu estou na oposición e o alcalde pois impulsou ese expediente e leo que fai as providencias da alcaldía, non teño esa capacidade, non son alcaldesa, non fago providencias da alcaldía, nin as podo ordenar. Entonces, unha vez máis, non se pulsa a opinión da cidadanía, e o que parecía que iba a ser algo fantástico, que era poñerlle o nome do bispo, que logo, claro, aí xa pode haber matices relixioso, intelectuais, fascistas, pode haber uns matices que podan molestar, como ben plantexaba o BNG, e, por suposto, nós estamos de acordo con nomear a este escritor que estuvo vinculado con Sobrado e que está proposto para o Día das Letras Galegas nomearlle unha rúa. O que hai que empezar, señores gobernantes, é polo principio, pulsar a opinión da cidadanía. Moitas grazas. Grazas a vostede. Sí, gracias, señor alcalde. Boa tarde. Bueno, pois eu, como fixo o compañeiro do BNG, vou comezar tamén por a proposta retirada do nomeamento de rúas en Sobrado. E sin quitarlle ningún mérito a Xuco, que entendemos que ten moito coñecemento cultural e patrimonial do seu pobo, pero, señor alcalde, xa non digo o grupo de goberno, señor alcalde, o que acaba de facer nin o casou a manteiga na punta dun pau. É dicir, rescatar dun caixón por despeito, e digo despeito das súas ex políticas, despeito, das súas ex políticas, repito, rescatar de un caixón unha proposta sin ningún tipo de consenso cidadán, sin ningún tipo de consenso veciñal. Ben, entón, sin quitarlle mérito a esta persoa, a este veciño de Sobrado, nós o que plantexamos, o que íbamos plantexar de continuar con esta proposta, pois sería facer un consenso entre todos os veciños e as veciñas de Sobrado para ver a onde querían dedicar a rúa, algún tipo de rúa a estes persoeiros coñecidos e que ben o merecían. E xa por continuar, ca proposta de nomear a Praza Bella da Valenzá con Castelao, lembren vostedes que antes, alá por o mes de setembro, antes de comezar ca xunta de voceiros, dous concelleiros, concretamente o meu compañeiro Luís do Riba e máis eu, trasladamos, porque o podemos facer, trasladar propostas individuais como pode facer calquera cidadán. Á vista de que se estaba intentando propoñer que a Avenida de Celanova pasase a nomearse con este ilustre persoeiro de Rianxo, entendíamos que iso iba a supoñer un grave perxuicio para os veciños e veciñas, que ademais é a zona máis poboada da Valenzá, a Avenida de Celanova. Entón, por eso propuxemos un recuncho e non hai mellor maneira de ensalzar a figura de Castelao que manter non por darlle un nome a calles ensalza a figura deste persoeiro, senón nun recuncho no que poidamos retirarnos nun banco tranquilos mirando un busto, ler unha das súas obras, e iso que lle temos que inculcar aos nosos mozos e ás nosas mozas nas escolas. Ensalzar a figura de Castelao é eso, manter viva a súa obra, a súa opinión e a súa ideoloxía. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas a vostedes. Don Daniel, ten a palabra agora en 3 minutos. Gracias. Bueno, pois pouco máis que decir, eu creo que xa me expliquei, creo que temos toda esa postura ben definida. Sorpréndeme, como non, a postura do PSDG neste caso, porque os debates internos non eran nese sentido precisamente. Ben, sí, Ramón, claro que tomei posesión co sempre en Galiza na man, pero cando te atopas ante unha decisión como esta que vai afectar a miles e miles e miles de veciños, non só tens que mirar na túa ambición, por decirlo desa maneira, nunha ambición de dedicarlle a Castelao a largo plazo esa encomenda que dis tú que vai a suceder, porque pode ser que este presente tanto na Avenida de Celanova como acaba de decir tamén Manuel,
na Praza Castelao. E despois, claro, hai que ser coherentes, estamos falando de consultas populares. Creo que todos os portavoces dixeron que o asunto das rúas de Sobrado, pois que non contaba con apoio popular, non foi consultado. Entón entendo que tamén sería o propio consultar os miles de veciños e veciñas e negocios da Avenida Celanova o cambio, non? Por Castelao. Sería o propio, por coherencia. É dicir, en Sobrado se pregunta, pero na Valenzá non. Na Valenzá impoñémolo. Pois un pouquiño de coherencia nese sentido. Simplemente decirlle tanto a Ramón como o resto dos membros da corporación que fan referencia ao cambio de rúas, como era Capitán Eloi por Concordia e General Franco por Avenida do Progreso, veñen dados por unha obriga legal. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, don Ramón. Ten 3 minutos. Bueno. É verdade que naquela xunta de portavoces non sei se chegou a falar estaba ali de facer unha consulta, un sondeo, o que sí que non se falou é de traer isto de poñerlle a Castelao o nombre da Praza da Valenzá. Quedouse en seguir falando e incluso facer un sondeo, algo se deixou resbalar así, pero sin decir vamos a xa decidir como están decidindo agora isto. Mire, poñer a Avenida Celanova como Avenida Castelao non é unha ambición, é un recoñecemento a ese persoeiro, que todos os partidos que estamos aquí o faríamos por unanimidade. E a xente, pois sí, é un problema durante un tempo, pero dentro dun tempo, pois deixa de ser un problema. Pero a mellor nesta corporación dentro dun ano, ou dous, ou un ano e pico, a mellor hai un membro de Vox, entón xa non hai unanimidade para esas cousas. E a poboación do noso concello, sobre todo do noso concello, dos rurais non tanto, cada vez temos unha presencia de xente de fora que ven a traballar aquí, e que se instala aquí, e que ten aquí a súa familia, e crea aquí o seu entorno. É importantísimo que Castelao este na boca da xente, e a maneira de conseguilo non é con un banco, é lendo un libro, que iso vai ir o 0,0001% da poboación do concello. Pero o Castelao, se lle poñemos a Avenida Celanova Castelao, vai non nomear todos os días o 90% da poboación. Ven a diferencia? E ese é o maior homenaxe a esa persoa. Entonces, eu propóñolle que retiren isto, retíreno, teñen a oportunidade histórica de facelo. Temos a unanimidade seguramente para facelo, non vai haber outra ocasión. Retíreno, poñan ya a praza o nome do que falamos anterior que se iba a poñer en Sobrado, e por favor, ainda que sea, fagamos unha consulta, pero intentémoslo. Pero non metamos a Castelao ali nunha praciña que non a coñece. Mire, vou dicir, incluso en Barbadás creo que hai un porcentaxe alto de xente que non sabe nin que existe esa praza. Moitas gracias. Moitas grazas a vostede. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, pois sigo en relación un pouco co adxetivo que os califiquei na primeira intervención. E para explicar un pouco os motivos por que os califiquei así, é que está clarísimo. É dicir, aí vou concordar co portavoz do Partido Galego. Non sei por que non buscaron un cantón, unha esquina, un arredor, o menor, o cantón máis ridículo do Concello, con todos os respetos, de Santa Uxía ou de Pontón, con todos os respetos para a veciñanza de Santa Uxía e de Pontón, pero digo por a cativez do lugar. Buscar un arredor que coñezan 4 veciños dali e porlle o nome desa praza a eso, porque ridiculizan a figura de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, que se merecería ensalzalo. E a iniciativa do BNG, que a moción que presentamos no seu día, era esa, darlle o nome dunha rúa senlleira, como pode ser a Avenida de Celanova, donde viven miles e miles de persoas, donde realmente sería un orgullo para Barbadás ter o nome dunha rúa, da rúa principal, porque que era a Avenida de Celanova? Que representa? Porque se a mí me din, non, es que representa a toponimia, non representa nada, representa unha rúa que hai 50 ou 100 anos unía Ourense e sigue unindo Ourense con Celanova, pero non representa nin a ninguén, nin a nada. Entón, sin embargo, lle poñen o nome, pois eso, a unha praza da Valenzá, que, por certo,
dice que está sirve de estacionamento porque quere, porque xa lle fixamos propostas nese sentido tamén, de que hai que pôr en valor as prazas e os viais públicos, e as prazas e as rúas son tamén para a xente, non só para estacionamentos de vehículos. E vostedes siguen invertindo diñeiro tanto en Parada como na Valenzá, enterrando diñeiros en empedrados e en miles de cuestións para que despois sirva de estacionamento dos propios viandantes. Mire, non ten moito que ver, pero é que me ven, é que me cae aí a boca, vale? E vou usar un pouco, mire, vostedes poñen en consideración e poñen en valor algo que non é un dereito, como pudo ser o teletraballo, para beneficiar a X traballadores desta casa, en prexuicio do resto dos traballadores. É dicir, fan cousas que son absolutamente ridículas para estar a ben con algún xefe de servizo, con alguén para que de luns a venres encenda un ordenador ás 8 e apaga ás 3 da tarde. Pero non, que despois non se justifica, o propio Concello Delegado o dixo en aquela onde se aprobou. E, sin embargo, non poñen en consideración establecer un dispositivo de fichar entradas, saídas, de cumprimento horario. No, aí non gastan esforzos. Gastan esforzos en cuestións que lle interesa para beneficiar algúns traballadores municipais, xa digo en presuicio, co resto. E mire, como non me quedan máis tempo, vou nomear 4 ou 5 cuestións que dixeron os distintos portavoces. Mire, como que nin esculturas, nin bustos, nin obras. É dicir, é que Castelao se merece todo e máis. Hai concellos como Darzú ou outros donde hai cantidade de cuestións postas por riba da mesa para pôr en valor a figura enorme de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Así que non me digan que non valen escultura ni bustos. O que non vale dedicarle unha praza, con todos os meus respetos, ridícula do Concello a figura deste home. Iso é o que non vale. Vostedes son un orbexa pouquiños, veno como son, é que son. Había que facer ese sondeo ca propia poboación, cos negociantes, e explicarlles que, efectivamente, eso era o que iba a pôr en valor ao nome da súa rúa. Ten que rematar. Remato, xa está, grazas. Grazas a vostede. Ten a palabra a voceira do Partido Socialista. Moitas grazas. Pois concordamos co que dice Ramón Padrón e co que dice Serafín Núñez, que se está minimizando a figura de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, evidentemente. Xa que non foron valientes de dedicarlle a Avenida de Celanova a Castelao, poderían buscar outra rúa, pero non, quixeron facer unha intervención aí que se pode facer, repito, igualmente, como dixe na primeira intervención, pero unha mala elección que minimiza e que afea a figura de Castelao. Nos anunciamos a nosa abstención. Grazas. Moitas grazas, dona Victoria. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Sí, grazas novamente, señor alcalde. Vamos a ver, cando se propuxo o da Praza Bella da Valenzá, fíxoste, teño entendido, por distintos motivos. Porque esta é unha das zonas máis emblemáticas da Valenzá, unha das partes máis antigas, e eu creo, señor Serín, que lle deberíamos ter, alo menos, algo de cariño. Supoño que Castelao tamén estaría contento de que espazos deste tipo, de tanta relevancia para a veciñanza de calquera pobo, se nomeara ca súa figura. O que se trasladou á Xunta de Voceiros, penso que foron propostas, se trasladaron foron propostas, non se deu a oportunidade de consultar a veciñanza. Se nesa Xunta de Voceiros se nos dice que vos parece, consultamos a veciñanza ou recollemos as propostas dos distintos grupos, pois probablemente a gran maioría optara por consultar a veciñanza destas zonas. Non se fixo. Non se fixo. Simplemente se trasladaron propostas e nós entendíamos que esta era unha das zonas que mellor encaixaba para ensalzar a figura. Pero hai moitas formas de ensalzar a figura de Castelao, como fixo a Xunta de Galicia o pasado ano, con todas as actividades que se realizaron, o ano 2025, ano de Castelao que vimos de pechar. Esa é outra forma de ensalzar a súa figura. Pero, como indiquei antes, a mellor maneira de ensalzar a figura de Castelao é pôr en valor a súa obra, é que toda a veciñanza e todos os cativos e cativas na escola coñezan a súa obra, a súa filosofía e quede marcada a súa pegada. Sin máis, nada, gracias. Moitas grazas, don Daniel. Ten un minuto para rematar. Gracias. Nada. Neste momento quero falar de reciprocidade, no sentido de que se lle adicamos a Castelao, a Praza Valenzá, tamén a Praza Valenzá vai se ver pois recompensada nese sentido. É dicir, vamos á Praza Castelao, o cual potenciamos a praza. Parece ser que aquí a ninguén, polo menos eu que son nativo da parroquia, para min a Praza Bella é un emblema
da Valenzá. É precisamente a orixe da parroquia da Valenzá de hoxe en día. Entón, por que non potenciala? E se podemos facelo nomeando a Praza Castelao para ensalzar tanto a praza como Castelao, que así sexa. Gracias. Aclarar varias cousas. En primeiro lugar, isto rescatouse por unha razón ben sencilla, porque a persoa en cuestión que o propuxo insistiu na materia e con razón, porque ademais levaba aí parado. E quedou parado por unha razón ben clara que se argumentou no seu día por parte dunha persoa, e non vou poñer nome porque non procede xa. Non quero entrar en debates estériles, porque supostamente non, porque era certo que a persoa responsable de padrón estaba de baixa. Por iso non avanzou, nin máis nin menos. E a persoa da que falo sabe perfectamente, e ademais sabe do enfado da persoa que propuxo. Así de claro. Pero tamén aclararlle a don Serafín, ou a alguén falou de fascismo, non recordo quen, en aquel momento non existía o fascismo. Hai que facer unha mención histórica, hai que coñecer un pouquiño a historia. Había liberalismo e absolutismo. El régimen antigo e el régimen nuevo. Non existía o fascismo. Non existía o fascismo. Entón hai que documentarse un pouco cando se fala. Pero ben, en relación á Avenida de Celanova, a proposta da Avenida de Celanova, en relación ao que é a proposta da Valenza Bella, pois é certo, como dixo vostede, foron propostas, e neso se quedou, e tamén hai aquí máis persoas que estaban no goberno que poden dar fe de cal foi o debate. O Partido Socialista opoñíase tamén a Avenida de Celanova como Castelao. Hai que dicilo todo, para que quede claro. Por facer referencia ao informe que nos mandou ao Servizo Xurídico da Diputación, fan mención explícita a consulta popular, que non se pode garantir a súa legitimidade. É dicir, como a faz? Enquisa en Facebook, en Google, ou pos unhas furnas legais? Pois eso ven a facer referencia ao informe, que unha consulta popular non é eso, algo etéreo e... Sí. A consulta non é para que sea vinculante, senón para saber por onde vai a cousa. Quen decidimos o cambio da rúa somos nós. Aquí podemos facelo. Moitas gracias. Pero eso non nos vai falta a Diputación, porque non diga iso. Pero era un informe que se pediu a efectos de saber cales eran os trámites que había que facer, cales eran os prexuicios ou as ventaxas que podía ter. Entón, aí ven un pouco documentado toda esa información. Bueno, non hai máis intervención neste caso, que rematou o turno de intervencións. Pasamos a votación. Votos a favor? Pasamos, polo tanto, ao seguinte punto, que é o número 5. Cambio de denominación da Rúa Milladoiro das Lamas. Ten a palabra don Daniel Rey. Sí, bueno, ya non sei se vai a resultar polémico isto, porque basicamente isto non se fixo consulta, pero que sí que o traslado aquí ao pleno, porque é unha petición de algúns veciños e incluso de algún transportista, vale, simplemente por unha confusión. E como vedes, non muda o nome da rúa, simplemente se engade Milladoiro das Lamas. Basicamente é eso, é dicir, unha confusión territorial, por decirlo desa maneira. Nada máis. Don Ramón, está no seu turno de palabra. Don Serafín? Ou don Andrés, perdón. A ver, o tema da rúa... Bueno, dúas cuestións que quedaron da anterior e... A ver, o tema do cariño da Praza Bella da Valenza. Bueno, varios de nós criámonos por esas rúas, vale? Entón, non me falen deso. Vale, non me falen deso. O falen do criterio de por unha rúa de miles de habitantes e que sería unha referencia a nivel das comarcas e do propio país ter unha rúa referenciada como podera ser a Avenida de Celanova con respecto á Praza Valenzana, nada máis. Bueno, despois, o que dicía o portavoz do Partido Popular, que se a Xunta ensalzou a súa figura. Bueno, a ver, señor Manolo, xamos un poquinho serios. É dicir, a Xunta non ensalzou a figura de Castelao. A Xunta, a figura de Castelao, saben o que fixo? O que fixo o señor Valcácer que a petición do 23 do mozo de Sobrado, metela nun queixón, ata que agora lle interesou rescatala. E vostedes o mesmo. É dicir, como era o ano Castelao, algo tiveron que facer. Pero Castelao estuvo no exilio e estivo onde estivo para non acabar nunha cuneta como acabou Bóveda ou outros
centos e miles de perseguidos políticos gracias polo réximen do 36, o que vostedes, o Partido Popular, ampara, non só o Vox, tamén el PP, Entón, decir, a mí que non me veñan vostedes que ustedes ensalzar, vostedes non ensalzan a ninguén vinculado ao nacionalismo, vostedes fan un paripé, nada máis. Bueno, e xa con respecto ao tema que nos ocupa da Rúa Milladoiro, o cambio de rúa, nós aquí concordamos, decir que o BNG concordamos con esta proposta, dada a coincidencia de dúas rúas, proximidade, o número de identidade de código postal, e entón entendemos que efectivamente estas cousas se deben facer, habrá que aceptar e imos votar a favor deste tipo de cuestión. Si que vou por riba da mesa outras cuestións que non teñen necesariamente que ver co punto, pero creo que son importantes tamén por se o teñen a ben e así o consideran, o fagan. Algúnas delas xa dixen aquí, pero vou a repetir. É dicir, hai situacións como a da Rúa das Burgas en Ourense e a Rúa das Burgas en Barbadás, donde só cambia un número de código postal, 32005 en Ourense, 3202002 en Barbadás. É un número, 5 polo 2. Hai cantidad de envíos que van a unha rúa e son da outra. Entón, é dicir, non lle vamos a pedir a Ourense que cambien o nome da rúa que representa pois a figura máis emblemática da cidade, pode ser a Burga. Pero, desde logo, eu creo que aí Barbadás sí que ten que dar un paso e modificar, buscar dentro da toponimia, buscar dentro dos nosos nomes e senlleiros e buscar unha alternativa a algo que está ocasionando unha problemática importante, Despois, outra cuestión que non ten tampouco nada que ver, pero que me encaixa aí, e é unha rúa, que eu xo dixen aquí nalgúna ocasión, hai unha rúa tamén na propia Valenzá, unha que entronca ca propia Praza da Valenzá, que está denominada Rúa Mimoreiras, con dúas M's, e que eso non representa a nada nin a ninguén, porque Mimoreira é algo ficticio, que ao meu criterio, non sou filólogo, pero non existe. Mimoreira, non habría que falalo ou velo con alguén, eso é unha cousa, algo ao meu criterio inventado. E se vostedes falan ca veciñanza histórica da Valenzá, non ca que leva vivindo 10 ou 20 anos, cos vellos, cada vez quedan menos, lógicamente, porque os vellos morren. Bueno, a ver, non vou entrar, pero hai aínda xente ca que falar en ese criterio, para ese, e aí hai un nome que é Rúa Viboreiras, porque era un lugar donde Viboreiras, porque era un lugar donde había moitas cobras. Entón, polo tanto, eso foi unha transcripción fonética que se fixo. Por favor, remate. Rematei. Grazas. Ten a palabra a vocera do Partido Socialista. Moitas grazas. Independientemente de que sí pode existir unha confusión entre a Rúa Milladoiro da Finca Fierro e a Rúa Milladoiro das Lamas, unha vez máis non se fixo unha consulta á Asociación de Veciños, nin a Asociación de Veciños das Lamas, nin a Asociación de Veciños de Finca Fierro, nin ambas as dúas asociacións fixeron a solicitude ao respecto. Está moi ben, pero, bueno, se a todos se nos encende algunha vez a bombilla, tampouco iso é un motivo para ir a pleno, ou tampouco costa nada pulsar a opinión da cidadanía, porque logo xa ven o que pasa. Para nós, para o Partido Socialista, as asociacións son importantes, para nós a cidadanía é importante, para nós pulsar a opinión da veciñanza é importante, entonces, independientemente de que sexa necesario introducir este cambio, consideramos que se debería facer todo outro xeito, non de arriba a baixo, como se está facendo nas últimas semanas, sino un pouco contando cos de abaixo. Moitas grazas. Grazas a vostede, dona Victoria. Ten a palabra o vocera do Partido Popular. Sí, grazas, señor alcalde, de novo. A ver, nós concordamos ca proposta, aínda que quixéramos ir un pouco máis alá. Nós gustaríanos, primeiro, pois, como acaban de decir o resto de grupos, consensuar ca veciñanza das Lamas, porque a de Finca Fierro, Rúa Milladoiro, está claro que ven de moito antes e que si se nome é si a quere a xente, a veciñanza da zona. Pero no caso das Lamas sería bo tamén pois facer un estudo ca veciñanza, ca poboación, para determinar se houbera outra posibilidade, porque, aínda así, eu creo que van existir confusións. Milladoiro das Lamas. As confusións eu creo que van a ser igual continuadas. Por iso nos houbera gustado, aínda concordando con que hai que facer un cambio, que se houbera tratado outro tipo de nome, outro tipo de rúa.
Señor Xarín, atribúe sempre pois, ao Partido Popular certos criterios, certas ideoloxías. Mire, a maioría de nós, cando Castelao finou no exilio en Bos Aires, alá polos anos 50, no ano 50, xaneiro do 50, nós non nacéramos. E podo asegurar que dentro do Partido Popular hai infinidade de ideoloxías neste senso, sobre todo en Galicia. O que pasa é que vostedes sempre se quixeron adueñar de determinadas cuestións que lles iban favorablemente nalgún tipo de votantes. Pero, mire, non se preocupe que non me enfado por ese tipo de comentarios. Grazas. Grazas a vostede. Queda a segunda intervención, creo que é. Sí, brevemente. Bueno, a ver, por matizar. Rúa Milladoiro de Fincafierro existe no catastro dende hai décadas, vale? De feito, foi a primeira rúa índose ao catastro histórico. Rúa Milladoiro das Lamas non existía hasta o rueiro que se aprobou nese concello de 2009. Pero, sin embargo, sí que a esa zona se coñeceu como Milladoiro. Entón, por eso, precisamente, esa, simplemente, engadirlle das Lamas. Con respecto ao que dice Xarín, pois, cuestión de propoñelo, non hai problema. Cáusame curiosidade isto de Viboreiras, pero, bueno, e no estudiar por ali pola zona, sin problema ningún. Como curiosidade tamén lle digo, Mimoreiras, a nivel catastral, agora non, porque o catastro xa engadiu o noso rueiro actualizado, entón, se entras na página web do catastro, vas ver que está perfectamente datado o noso rueiro actualizado. Pero ata hai pouquiño, tanto Google como o catastro, chamaban de Avenida Celanova Rúa Mimoreiras. Non sei cual era o cruce que había aí, pero chamábase Rúa Mimoreiras. Bueno, consulta popular, volvemos ao mismo. Eu non estou en contra das consultas populares cando son de enjundia. En este caso, eu creo que non vai haber ningunha dificultade para a veciñanza ao respecto. Por certo, eu goberno neste concello dende julio do 2023. Creo que o propio Julio puxo na pizarra a proposta de cambio de denominación de rúas precisamente porque me traslada a veciñanza, como a calquera de vostedes, lle traslada determinadas cuestións que lle afectan no día a día. Entón non é un capricho de goberno, sino de que agora, como responsable de vías deste concello, pois traigo esta proposta, ni máis ni menos. Moitas gracias. Moitas grazas, don Daniel. Aclarar simplemente a segunda intervención corresponde, se pensei que era xa a última. Ten vostede a palabra, don Ramón. Nada, simplemente para un pouco enriquecer o debate, como non é un cambio de nome, o nome está aí, Milladoiro, eu supoñome que será porque alguén ten algún problema coas cartas ou con historias destas que pois, coa finca Fierro e Carlamas. Pero, a ver, coincidencia de rúas neste concello hai varias. Pois supoño que a xente que manda a dirección ou que dice os seus datos ou tal, pois pondrá Rúa Milladoiro as Lamas e outros pondrán Rúa Milladoiro Fincafierro. A ver, non sei cual é pero bueno, se a xente prefere que se lle poña ali no letreiro na placa Milladoiro as Lamas, pois bueno, pero creo que eso tampouco vai ser o sea, vai seguir habendo confusións porque se o que mira as cousas non se fixa, se pon as Lamas ou os que poñen non especifican as Lamas ou especifican Fincafierro, confusións vai a seguir habendo. Pero vamos, tampouco é nada que vaya, non é un cambio de nome, o sea que os que poñan unha placa Milladoiro as Lamas, pois tampouco vamos a poñernos. Moitas gracias. Grazas, don Ramón. Don Serafín. A ver, un pouco en relación co que dice o Partido Popular, que eles que non naceran cando morreu Castelao. Vale, pero e que? Con eso que me din? Vostedes abrazan a ideoloxía e están un partido político que o Partido Popular que refrenda e abraza o golpe militar do 36. Sí ou non? Sí. Entón, en base a ese golpe militar, hai moita xente que estuvo no exilio e hai moita xente que acabou nas cunetas. Dos primeiros casos foi o persoeiro que nos referimos no punto anterior. Vale? Que se non acababan na coneta como Bóveda e como tantos outros. Alcaldes republicanos e persoas demócratas deste país que caeron en eses anos. Entón, a mí non me digan que vostedes non naceran. Pero están donde están. Non fai falta que abracen a Vox. Vostedes abrazan a quen abrazan. E xa ao respecto do punto, pois nada, e remato.
polo que entendo, polo que tamén me comenta o meu compañeiro de corporación, do grupo político, nas Lamas sempre se chamou Milladoiro ese lugar, antes incluso de haber vivendas. Por tanto, normal é que teña ese nome, Milladoiro das Lamas, porque se é o lugar correcto, pois, lógicamente, deberá ser así. E xa remato e dicir que, bueno, simplemente que hai tamén axudas da Real Academia da Lingua, hai revisión da propia toponimia tamén para a súa recuperación, hai charlas como a Galiza Nomeada, páxinas web que implican tamén, pois, ao mellor, o exemplo que puxen eu da rúa Mimoreiras con M, pois buscar alternativas e chegar tamén ás palabras que realmente pois, refrenden esa cuestión. Nada máis, grazas. Grazas a vostede. Ten a palabra dona Victoria Moreno. Grazas. Bueno, como imaginamos que Daniel Rey acudirá raudo e veloz a esta proposta feita por o BNG da rúa Viboreiras, pois aconsellámoslle que fale con algúns veciños da zona, pulsar a opinión cunha grabadora desas antigas ou moderna ou como queira vostede, que é moi importante non perder ese vínculo coa ciudadanía, non quedar aí arriba e dicir, ai, como a min me dixeron que hai uns repartidores, non, hai outras formas de facer as cousas, e consultar as asociacións de veciños é fundamental á hora de traballar dentro dun goberno. Moitas grazas. Moitas grazas, dona Victoria. Ten a palabra o Partido Popular. Nada, a ver, a postura do noso grupo é clara, concordamos con isto, aunque, como dixen antes, poderíamos ser máis ambiciosos e nomealo de maneira que quedara aínda máis diferenciada. Non vou entrar moito máis en debate cos compañeiros do BNG, abrazar 36 e tal, sabe vostedes o que abrazan? Por dicir algo xa, por agotar o turno de intervención. Proetarras, chavistas e especies deste tipo. Ben, moitas grazas. Moitas grazas. Daniel, un minuto. Nada, brevemente. Por deixar claro cual é o procedimento. Unha vez que se aproba aquí, bueno, pois todo isto lévase ao INE, a Catastro, tamén se lle comunica a Google, evidentemente, por ser a plataforma máis utilizada agora mesmo, correos, etc. Entón, é dicir, estamos lle dando, aínda que conservando o nome original de Milladoiro, estamos lle dando un engadido a nomenclatura que ten que ter sido en conta por estas administracións a hora bueno, da paquetería e todo isto que levamos mencionado durante este debate. Por suposto que pulsar a opinión é fundamental, e volvemos ao mesmo. Outra cousa é pois sembrar discordia e cizaña, como nalgúnha ocasión temos comprobado nalgúnha asociación de veciños. Gracias. Reflexión. Cantas veces se solicitou unha consulta popular por parte do Partido Socialista en Barbadás? Creo que nunca escoitei tal cousa no goberno. Creo que nunca escoitei tal cousa. Pero, bueno, deixémolo aí. Miren, unha cuestión máis. A Rúa do Ensino tamén existe en Ourense e tamén existe aquí en Barbadás, e aí sí que non cambia ningún número, don Serafín. Son os 2 o 32002. E Alfonso Daniel Rodríguez Castelao tamén existe en Ourense. E cambiaría tamén só un número. Entón, en que dinámica entramos? Claro, en que dinámica entramos? En cambiar todas as rúas que coincidan con Ourense, ou decimos a Ourense que as cambien eles, que ao mellor lle sea máis doado porque teñen un servizo para eso? Pois, miren, que non. Entón, hai moitísimas coincidencias en moitas rúas. A Rúa das Burgas, mesma, pero que mencionou vostede, non sei se a mencionou ou non. Entón, en medo á consulta non temos ningún medo. De logo que ningún. A pulsación da opinión da veciñanza está todos os días nas redes. Moitas grazas. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o punto 6, moción do PP para garantir unha accesibilidade real e viable ao centro de saúde. Ten a palabra a súa voceira ou voceiro. Buenas noches a todos. Moción para garantir unha accesibilidade real e viable ao centro de saúde. O Partido Popular de Barbadás aposta pola execución dunha rampla na rúa de Outeiro dentro do Plan Edil. No anterior pleno municipal informouse a esta corporación de que os técnicos da Deputación consideraban non viable a instalación dun ascensor combinado con unha rampla de acceso ao centro de saúde, tal e como se viña valorando inicialmente.
Este dato técnico é relevante e debe marcar o rumbo das decisións políticas. Non podemos insistir en alternativas que xa contan con informes desfavorables, nin comprometer recursos del Plan Edil en actuacións que non teñen viabilidade técnica contrastada. O Grupo Municipal do Partido Popular entende que o Plan Edil debe destinarse a proxectos técnicamente viables axustados á normativa de accesibilidade, económicamente responsables, executables en prazo e, sobre todo, útiles para a veciñanza. A vista do informe técnico desfavorable a opción do ascensor, consideramos que a alternativa máis aceitada é a execución dunha rampla accesible na Rúa do Outeiro, que permite un acceso directo, seguro e conforme á normativa vixente. Esta solución presenta claras ventaxas. Evita actuacións estruturais complexas, reduce o risco de modificacións posteriores e minimiza o impacto orzamentario. Permite unha execución máis áxil dentro dos plazos do Plan Edil e garante unha accesibilidade efectiva permanente. O Partido Popular non busca confrontación, senón responsabilidades. Se os técnicos descartan unha opción, corresponde aos responsables públicos reformular a proposta e presentar alternativas viables. O noso compromiso é que os proxectos que se presentan ao Plan Edil sexan os máis adecuados para realizar, evitando improvisacións e garantindo que cada euro investido repercuta nunha mellora real para os veciños. Acordos. Primeiro, tomar en consideración o informe técnico da Deputación que declara non viable a instalación dun ascensor con rampla de acceso ao centro de saúde. Instar ao Goberno municipal a reformular a proposta de actuación dentro do Plan Edil, priorizando a execución dunha rampa accesible na Rúa do Outeiro como alternativa técnica viable. Terceiro, solicitar a redacción urxente do correspondente proxecto técnico garantindo o cumprimento da normativa de accesibilidade vixente. Presentar ao Plan Edil un proxecto definitivo que conte cun informe técnico favorable e viabilidade económica acreditada. E informar, por último, a Corporación Municipal do estado de tramitación e dos prazos previstos de execución. Quédame tempo. Esta moción voy a explicar porque se presentó en su momento, en el último pleno, el señor teniente alcalde nos informó que había un informe desfavorable de palabra de los informes técnicos. Quiero remarcar la palabra, de palabra. Quiero remarcar eso por lo que han dicho en las comisiones informativas. Ese informe de palabra nosotros contrastamos con el Departamento de Infraestructuras de la Diputación esta semana y fue cuando nos dijeron que efectivamente la moción estaba bien presentada, bien hecha, pero que había un problema técnico. Y el problema técnico es el siguiente, y quiero dejarlo en esta corporación y que quede en acta que el Partido Popular lo único que quería era hacer una accesibilidad mejor al centro de salud. Pero el problema es la palabra ascensor, es decir, el Plan Edil lo que nos dice y lo que nos dijeron los técnicos que efectivamente no veían de palabra viable el tema del ascensor, ahora mismo tiene que ser sí o sí, a no ser que cambie algo. Y es decir, si ustedes, grupo de gobierno en su momento, cuando presentaron este proyecto del ascensor al Plan Edil, al Plan Edil, hubieran puesto la palabra accesibilidad, es decir, en vez de la palabra ascensor, se buscaría la mejor manera para el acceso al centro de salud. Entonces, queremos decir que en el momento que nosotros nos dicen los técnicos de la Diputación, porque preguntamos por qué, a ver, si se podía hacer este cambio de la rampla, nos dicen, efectivamente, nosotros dimos esa opción al grupo de gobierno y ahora pues lo dirán si quieren o no, y dimos esa opción de la rampla porque veíamos el ascensor un poco complicado por mantenimiento y por otros temas. La rampla de acceso, pero al poner esa palabra quiero que quede clara que nosotros no teníamos constancia, así como la siguiente moción de humanización, la palabra humanización permite el cambio, que ya lo diremos en la siguiente moción, en esta no nos permite ese cambio de la rampla. En ese momento, cuando nosotros pues redactamos esta moción, el problema es ese, poner una palabra, ascensor. Y quiero que quede constancia, que nosotros lo único que queríamos, y aparte creo que lo pongo en un renglón bien, el Partido Popular no busca confrontación, sino responsabilidades. Se os técnicos descartan unha opción, corresponde aos responsables públicos reformular proposta e presentar alternativas viables. Eso es lo que hizo el Partido Popular en este momento, traer una moción para... Tengo que acabar. Continúe la segunda, señor alcalde. Muchas gracias. Tenga palabra don Ramón Padrón. A ver,
Moitas gracias. Vamos a ver. Vamos a... Sobre esta moción nos vamos a valorar a proposta que traiga o grupo de goberno para o tema deste do ascensor. O que non vamos é a ter en consideración unha moción do PP, primeiro, e vou a dicir por motivos, esta moción en concreto, sobre a accesibilidade ao centro de saúde. O problema que vostedes crearon neste Concello da esta accesibilidade por onde foi ubicado o centro de saúde. Entonces, ahora veñen a dicir onde se vai ubicar. Cando empezou o plan que operou? Hai 2 anos. Pois hai que desde que levou desde 2015, a Diputación roubounos ao Concello, pois non sei, uns 3 millóns de euros ou máis. E vostede, que é a que defende esta moción e todavía sigue aquí, estuvo nos gobernos anteriores, donde se fixo ese centro de saúde onde se fixo, ese plan de urbanismo onde os equipamentos públicos están onde están e agora temos que facer ascensores, xa o pudo haber feito a Diputación. Xa creo recordar que na primeira legislatura creo que había xa un proxecto para facelo e non se fixo. Entonces, vamos a votar en contra da súa moción, pero digolle por esos motivos, porque vostedes non están legitimados, entre comillas, para traer esta proposta ao Concello. Será o Goberno o que a presente con todos os datos técnicos encima da mesa para non nos queda máis remedio que dotar dunha accesibilidade a ese centro de saúde ubicado onde se ubicou. Moitas gracias. Grazas a vostede, don Ramón. Ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista. Sí, nada, dos cuestións que o portavoz do PP da anterior e tampouco vou entrar en maiores tal, pero bueno, decir que nos nomea chavistas e tal. Bueno, xa sei que vostedes están a favor do secuestro do presidente da República Bolivariana, xa o manifestaron na anterior, entón, a que nos chamen a nos chavistas, non hai ningún problema. Nos estamos a favor da democracia e dos gobernos progresistas. E depois, para de proletarras, mire, nós estamos en colaboración no Congreso e en outros estamentos con forzas progresistas, con forzas soberanistas vascas e catalás, que son EH Bildu e Esquerra Republicana de Cataluña. O que pasa é que a vostedes, bueno, se enchese a boca. A vostedes valle bastante mal que desaparecera ETA, porque con ETA justificaban casi todo. Con ETA, co bipartito, aí metían vostedes os males do mundo. Bueno, non vou invertir máis tempo porque tampouco ven a tal. En lugar xa que a moción que nos presenta o Partido Popular, bueno, eu aquí teño que concordo un pouco tamén con algunha valoración que fixo o portavoz do Partido Galego. A ver, estamos onde estamos, pois porque polo pexón de Barbadás, que redactou quen redactou, en base, pois eso, ás necesidades dos constructores, cando o propio concelleiro de urbanismo pois era un constructor, e onde ubicaron o centro de saúde, onde ubicaron. Eso está falado e requete falado. Non vou volver sobre eso, pero é unha evidencia. Entón, hai que buscar as alternativas de accesibilidade, hai que buscalas. Pero hai que buscalas porque vostedes reservaron os mellores espazos para a especulación e para os baixos e oito alturas. E os altos dos montes para os servizos públicos ou simplemente para non reservalos. E, bueno, na comisión informativa da semana pasada verificouse, pois eso, a inexistencia dese informe técnico da Diputación, un informe verbal, un informe de palabra, a ver que... Señora Bispo, os informes de palabra non existen, ou hai informes ou non os hai. É dicir, a mí un informe de palabra é que venga aquí un técnico a decir que inventa pólvora e que destina aquí a fórmula secreta, non. É dicir, habrá que escribir en algún sitio e habrá que ver ese tipo de informe. É dicir, algo que non nos consta que exista, non. Entón, despois, en relación con ese primeiro acordo da moción, pois non ten sentido. Tomar en consideración o informe técnico. Que informe, Ulo? A valoración dun técnico que veo aquí. Non hai informe. O acordo 2, bueno, unha rampa na Rúa do Outeiro. Señora Bispo, compañía, centrémonos un pouquiño. A ver, a Rúa do Outeiro é unha rúa de doble sentido, que ten entradas e garaxes, que ten por ambas lados, que ten estacionamentos en batería por un lado, creo que por outro non os ten, pero ten... É dicir, por onde van meter a rampa de acceso? Por alto dos tellados? Sabes que é un sin sentido. É que non ten sentido eso. É dicir, a mí, perdóname, pero eu
Non, eso non ten sentido. Entón, bueno, eu creo que sobre o que hai que movernos é sobre o que sobre un pouco sobre o pasado, pero sobre o que hai, é dicir, de buscar unha accesibilidade por a Rúa San Bernabé, por a proximidade da Casa de Cultura, buscar ese ascensor que nos permita elevarnos en altura e unha rampa de acceso que nos poña cerca do centro de saúde, que foi o que sempre se valorou. E nese sentido eu creo que non, que temos que traballar en base a subvencións, en base aos proxectos que haxa, pero non en base a cousas que son sin sentido, señora Bispo. Grazas. Moitas grazas, don Serafín. Ten a palabra a voceira do Partido Socialista. Moitas grazas. Agora o Partido Popular ven nos falar de accesibilidade, ven nos dar leccións de accesibilidade, cando puxo centro de saúde nun pericouto. Pero bueno, falemos de accesibilidade. Falemos tamén, antes de falar de accesibilidade, vamos falar de por que constantemente se dirixe a nós. Nós, mire, xa non estamos no goberno. A mellor vostede entrou nunha máquina do tempo e ainda non saliu, ou algo está confusa, porque se dirixe constantemente a nós e non estamos no goberno. Entonces, calquera cuestión relacionada con estes proxectos do edil, teñen aí ao goberno, é o mesmo alcalde, o denominador común. Non teñen por que estar constantemente facendo dende a oposición a oposición. É que é enrevesado, esta me costa decilo. Entendelo non, porque o estamos vivindo a cotío aquí neste plenario. Fala vostede, despois ven vamos a modificar lo que dije en la moción. No, vostede dice, a vista do informe técnico desfavorable á acción do ascensor, consideramos que a alternativa tal. Existe ese informe, tomar en consideración o informe técnico da Diputación. Existe. Hai informe oficial. Instar ao Goberno municipal a reformular a proposta de actuación. O Goberno municipal xa afirmou que vai a reformular ese proxecto. Xa o afirmou en varias ocasións. Non entendemos estes acordos, pero vámonos a repasar. Solicitar a redacción urxente do correspondente proxecto técnico, pero o goberno que ten fondos europeos do edil vai esperar a que vostedes presenten unha moción para redactar un proxecto técnico. Por favor. Xo están facendo, evidentemente. E antes de que o señor Daniel Rey se reunira con técnicos da Diputación, con mesmos técnicos da Diputación e de Traxa, tamén esta humilde conselleira reuniuse, tuvo a mesma reunión, e as palabras foron similares por o que el ten contado en este e en outros foros, dun xeito máis informal que ao mellor foi de aí de onde sacou a idea para presentar esta moción e para facer oposición dende a oposición á oposición. Entón, creo lembrar que Daniel Rey así o dixo, os técnicos indicaron que é viable instalar un ascensor desde a Rúa San Bernabé, despois hai construir unha pequena rampa, unha elevación ou outro pequeno ascensor ou cualquera solución técnica que dixeron que iban a estudar. O que pasa que logo houve unha crise de goberno e tuvéronse que reunir os mesmos técnicos e ter as mesmas palabras, as mesmas explicacións con Daniel Rey. E tamén nos asomamos á Rúa do Outeiro e dixémoslle, mira, aquí algunha vez se ten plantexado unha rampa, e dice, non o vexo, non o ven. Os técnicos que estaban ali, que son os mesmos que estuveron con Daniel Rey, non o vían tampouco. E despois tamén nos levei a Parque Leiteira para decirlle que dentro da Rúa das Burgas tamén existía a posibilidade de colocar algún tipo de rampa ou algún sistema de accesibilidade, esa accesibilidade que ahora tanto lle gusta nomear, de accesibilidade ao centro médico. E tamén dixeron que non o vían viable, pero que con todos esos datos que levaban esa visita de campo iba a servir precisamente para delimitar a solución que nos dirá agora o Goberno. Moitas grazas. Moitas grazas a vostede. Don Daniel, ten a palabra. 3 minutos. Ben, gracias. Bueno, vou a facer un relatorio para poñer un pouco de orden nesta cuestión. Como ben saben vostedes, outro día fixenlle chegar o que son os proxectos do Plan Edil, nun deles está contemplado a creación dun acceso ao centro de saúde mediante un ascensor, e dice así a palabra tal cual. Un ascensor, vale, ese ascensor, hai unha memoria valorada que fixo o goberno recén entrado do PSOE no ano 2016. Esa foi a memoria valorada que se presentou no seu momento o Plan Edil. Evidentemente, faise como un anteproxecto do que se presenta aí no Plan Edil. Por suposto, totalmente desfasado en cuanto a precios pois, agora as modificacións que se van a ir facendo dentro da posibilidade que nos marca o Plan Edil, tanto neste punto desta moción como do seguinte que lles irei explicando pouco a pouco.
Bueno, cando outro día dixen en comisiones que non era viable a instalación dun ascensor combinado con unha rampa de acceso ao centro de saúde, na forma do proxecto inicial, é dicir, nese anteproxecto que tal, é dicir, por iso, evidentemente, como dixo Victoria, pois claro, ela estuvo reunida, nós estuvemos reunidos. Que sucede? Que na primeira reunión que tuvemos posterior á crise de goberno, que tuvemos ca responsable de infraestructura da Diputación e co xerente provincial de Traxa, foi a primeira vez que se nos plantexou a posibilidade dunha rampa na Rúa do Outeiro. E sí, señor Sarín, é técnicamente viable. Así non lo dixeron. Que sucede? Evidentemente, hai unha cuestión económica. E o orzamento que está reservado... É de nome. Efectivamente, bueno, a primeira que no proxecto pon ascensor tal cual, entón non se pode poñer unha rampa. Aí está a gran problemática. E non estou reprochando nada a presentación do plan Edil no seu momento, senón que se houbéramos posto algo como accesibilidade en vez de poñer ascensor, pois houbéramos podido plantexar unha rampa. E por onde iría, señor Sarín? Pois no medio da rúa, curiosamente, a rampa no medio da rúa, e sería só dun único sentido e humanizando o resto da beira rúa. Sí, estuvemos ali tomando medidas incluso. Que sucede? Que sería o dobre de caro o proxecto, e outra cousa a posteriori, a medio e largo plazo. O mantemento dunha rampa é infinitamente máis caro que a dun ascensor, pero, como estuvemos outro día ali in situ cos técnicos, hai viabilidade de construir un ascensor, pero este ascensor sería un poquinho máis avanzado do proxecto inicial. Sería un ascensor que non invadiría nin dominio público nin privado. É dicir, estaríamos falando dun ascensor en 2 andares. O primeiro que daría a altura das oficinas municipais, é dicir, non sei se, bueno, danse conta dunha imaxe mental que poden facer, pois o primeiro pararía aí e polo pasillo pois estaría a mesma cota que as oficinas municipais. E o segundo con unha rampa, non unha rampa, sino unha pasarela hasta o centro de saúde. O precio encaixaría dentro do que está reservado no plan Edil e, por suposto, o mantemento, e iso sí que non lo explicaron e foron moi explícitos, o mantemento é infinitamente máis caro dunha rampa mecánica que a min me gustaría máis, é dicir, todo teño que dicirlo, que estou de acordo co plantexamento do Partido Popular, pero tería que ser cuberta e levaría, serían 4 tramos, se non me equivoco. Rematou. Doña Chelo, danos o turno de palabra, ten 3 minutos agora. Sí, vamos a ver. El informe oral o verbal cumple una función crítica en la vía pública de permitir la transmisión ágil de información, la toma de decisiones rápida y la rendición de cuentas. Se utiliza mucho en la administración pública. Señor Sarín, no sé si lo entiende. Vale, se lo acabo de leer para que lo entienda, pero lo puede buscar usted cuando quiera. Vamos a lo que dijo el señor teniente alcalde. Si el Partido Popular trae esta moción, que ya en su momento trajo una moción sobre el ascensor, creo que todos tienen buena memoria y los que llevamos aquí varios años, pues el Partido Popular trajo en su momento una moción para realizar ese ascensor. Vale, cuando nosotros cogimos la palabra de que realmente se podía, y ya ve que es viable hacer una rampa, tiene en la Carballeira, lo tiene y lo puede ver, está por el medio de la calle, puede ir a la Carballeira y verlo, ¿vale? In situ. Aquí también se puede hacer en la Rúa do Outeiro, y las medidas dan. ¿Cuál es el problema? Accesibilidad. La palabra, tanto me gusta. Y me dirijo a usted, señora Victoria, y al grupo del Partido Socialista, porque ustedes fueron los que hicieron, vamos a ver, los que presentaron estos proyectos al plan Edil. ¿A quién me voy a referir? ¿A quién me voy a referir? Pero ustedes estaban en el grupo de gobierno. Entonces, ¿a quién me voy a referir? O sea, ustedes, vamos a ver, ahora traen, o sea, me dicen a mí la moción que traigo y ustedes traen algo que luego les dirán mis compañeros, les dirán piscinas en mal estado. A ver, mire, es que de verdad, no quiero decir la palabra, pero que ustedes a nosotros, que estamos en la oposición, y ahora ustedes bienvenidas, yo me voy a referir en todo momento a lo que hicieron hasta ahora. A lo que hicieron hasta ahora. Entonces, no me echen en cara algo que realmente es viable. ¿Qué pasa? Que el problema es una palabra. Sí, señora Peleteiro, una palabra. Si ustedes pusieran la accesibilidad de todas maneras, también le digo, meter 800.000 euros en la siguiente moción, ¿vale? Para el pueblo de Piñor en un adoquinamiento, ahora mismo
esta rampla a lo mejor se pudiera hacer si esos proyectos hubieran, pues, económicamente sido para otro lugar, como es el tema de la rampla. El ascensor, bienvenido sea, y la palabra es que no se puede cambiar. Y en eso está el Partido Popular. Trajo esta moción para ver si realmente, que era, ya lo ha dicho el teniente alcalde, que tenía, pues, sinceramente, que lo vieron en la Diputación, creo que así lo he entendido, ¿no, señor teniente alcalde? Y que era viable. Pero el problema es que no se puede hacer, en primer lugar, lo acaba de decir él, por el presupuesto, pero aunque así solo fuera la rampla, no podemos hacerlo por meter esa palabra. Por eso la responsabilidad política que ustedes tuvieron anteriormente está ahí. Y es a lo que quiero llegar, a que la responsabilidad tiene que ser de otra manera. Gracias, señor alcalde. Grazas. Don Ramón, danos o seu turno de palabra. Don Serafín. Bueno, eu creo que xa rematara na miña intervención, pero bueno, en todo caso, nada, dúas, tres cuestións. Eu, desde logo, sigo sin ver eso da rampa no medio da rúa do Outeiro, pero bueno, en fin, si é viable, será viable. Ahora, doble sentido, estacionamentos en batería e entradas e saídas de garaxes. Bueno, un solo. É que sigo sin velo, ainda con un sentido só. Sigo sin velo, pero bueno, vale, perfectamente. Que se poda facer, podese facer, pero desde logo eu non o vexo. O informe do ascensor, a moción vinculada ao tema do ascensor que di a portavoz do Partido Popular. Bueno, é volver un pouco sobre terreos mollados, volvemos ao mesmo, é dicir, vostedes presentan unha moción sobre o ascensor, algo que non habría que facer se eses terreos se destinaran pois nas zonas de cultivo da Valenzada hai 100 anos, pegadas ao río. Aí non habría que subir para ningún lado. Pero bueno, aí non, aí puxeron baixo máis 8, porque había que facer negocio, claro. Ahora, entón, puxeron isto onde puxeron. E, bueno, e pouco máis, nós, xa digo, non concordamos ca proposta esta. Grazas. Moitas grazas. Ten a palabra a vocera do Partido Socialista. Moitas grazas. E na proposta que fai o Partido Popular, pasaría o autobús ou cambiaría o itinerario do autobús? Non sei se fixeron ese plantexamento técnico e teñen algún informe verbal sobre o asunto, porque é preocupante, claro, as persoas necesitan un autobús precisamente para subir o Pericouto no que puxo o Partido Popular o ascensor. E cando fala da proposta do ascensor, refiérese a aquel ascensor que utilizaba o ascensor da Casa de Cultura para ir ao centro médico? Creo recordar. A min, eu lembrome desa iniciativa. Era un ascensor que utilizábamos ya el ascensor de Casa de Cultura, ya metíamos a todo el mundo por allí, con las sillas de ruedas y tal, y logo salían non sei a donde, xa non me acordo se había un segundo ascensor ou un terceiro. Bueno, refírese a esa propuesta, non o sei. Éramos o mesmo goberno. Éramos o mesmo goberno, 8 persoas no mesmo goberno que se enviaron máis de 20 proxectos para optar a un plan europeo, que se fundamenta sobre todo en facer unhas cidades máis habitables, máis humanizadas, con elementos medioambientalmente sostibles, con árbores, plantas, esas plantas que tanto a veces molestan a algunhas persoas, pois todas esas plantas que están enchendo as prazas e as rúas de cidades grandes e modernas, como poden ser a Coruña, por poñer un exemplo, pois era o que pretendían estes fondos EDIL. Son para eso, para sendas peonís, son sobre todo para ir hacia o verde, non hacia o asfalto, nin ir tampouco hacia os edificios de baixo e 8 alturas, como dice Serafín. Evidentemente, o alcalde é o mesmo tamén. Eu recibía órdenes de que se manda este proxecto, máis de 20 proxectos, creo recordar, que pesaban tanto que os tuvemos que enviar en varias tandadas por sistemas que comprimían os proxectos. Ten que ir rematando, dona Victoria. Moitas grazas, remato. Ten a palabra don Daniel. Sí. Gracias. Señor Sarín, antes falaba vostede de técnicos, pero agora, sin embargo, está vostede facendo unha consideración técnica de que non o ve aí, pero sí que se ve, sí que se ve. E, además, non se trata de manter a doble sentido, senón, precisamente, eu vino en formato papel, eu tamén, ao principio, era escéptico, pero, basicamente, ese proxecto fundamentábanse en único sentido, neste caso sería de baixada, o resto, humanización. E, ademais, paralelo a rampa, que a rampa sería únicamente de subida, pois, xusto pegado, pois,
un paso peonil de baixada cunha varanda onde se poida agarrar a xente. En 4 tramos diferenciados, concretamente eso. Pero, bueno, eso lamentablemente é unha utopía, por esas consideracións. Bueno, non é unha utopía si conseguimos fondos de outro sitio, porque se pode facer, é dicir, técnicamente se pode facer. Pero con estes bois temos que arar. Temos un proxecto presentado no plan edil que para instalación dun ascensor e ese é o que se vai a levar a cabo, se vai priorizar. É dicir, que as melloras técnicas que nos permita dentro da propia estrutura deste plan edil. Evidentemente, Victoria ten razón cando dice que os proxectos xa se están elaborando. Nos estamos lle dando as pinceladas que nos piden os técnicos. De feito, bueno, xa o da senda peonil, que como lles expliquei xa neste mesmo plenario, ten que ser o primeiro, porque é o que interconecta os 3 concellos e o que lle dá contido a globalidade do plan, ese xa logo se entregará ese proxecto e será dos primeiros que se leven a cabo. Con respecto ao do ascensor, pois, se queren algunha consideración técnica, dareilles cando os propios técnicos me comuniquen a mí cual vai ser a situación final deste artiluxo. Non sei se me queda algo máis por aquí. Bueno, saben que non hai problema, que poden preguntar cando queiran acerca da evolución deste plan. Gracias. Grazas a vostede. Ten a palabra doña Chelo. Quiero dejar constancia aquí en acta que gracias al Partido Popular se han invertido 3 millones y pico de euros en un centro de salud. Está, como dicen ustedes, en Pericouto, pero mire, llevan 12 años gobernando. 12 años gobernando que de momento no se ha hecho nada, a no ser ahora con los fondos europeos, con la accesibilidad, entre comillas, que se va a realizar ese ascensor. Ustedes llevan 12 años en este gobierno, las que han estado, que ahora están en la oposición, pero formaban parte de este grupo de gobierno, y que en ningún momento el señor Sarín y su compañero el señor Fírvida apoyó durante 4 años a este gobierno, y en ningún momento se hizo nada para la accesibilidad a ese centro de salud que lo puso el Partido Popular en el 2015. ¿Se ha cambiado de gobierno en el 2015? Por supuesto que sí, pero llevamos 12 años, se lo recuerdo, para todo lo que ustedes están trayendo ahora. Todo, las piscinas y demás. Sí, ya termino, señor alcalde. Muchas gracias. Una utopía, por una palabra. Teño o turno de palabra, mire, teño 5 notiñas aquí que vou a empezar, estaban deslavazadas, pero xa non van a estar deslavazadas. Primeiro, as reunións cos técnicos foi a petición deles, halles que aclarar, non o pedimos nós. Chamaronnos desde a Diputación para avanzar precisamente no plan edil. Non foi que nós anduvéramos rogando ali impetando na porta, porque sabemos cal é o funcionamento deste programa e cales son os trámites, os procesos e os tempos. Entón, foi a petición deles. E foi na última xuntanza que tivemos, aclaro yo tamén o Partido Socialista, cando se plantexou por primeira vez a posibilidade da rampa. A posibilidade da rampa. A raíz deso, nós, bueno, vimos a posibilidade de poderla construir, de facer, e veuse aquí. E non é menos certo que o feito de que se chame ascensor sí que impide eso. Non é posible cambiar esa descripción dun xeito tan diferente, tan sustancial. Houbo, informarlle a todas e a todos, que houve unha xuntanza, creo que foi a semana pasada, non a anterior, porque foi a visita dos técnicos a semana pasada, pois creo que foi a anterior, houve unha xuntanza en Granada na que desde o edil, ou desde o programa, ou desde Europa, se marcaron un pouco as pautas sobre cales eran os criterios a efectos de modificar os parámetros de control. E aí se dixo que, en principio, modificacións sustanciais como pode ser un programa, un bloque de actuacións que se chama ascensor, cambiálo por outra cosa, non era viable. Dixéronoslo así os técnicos. O proxecto aclara tamén que se vai a facer a partir do momento en que estes técnicos viñeron a facer esa visita. Pois ben, mire, voulle dicir unha cosa da Victoria. O autobús púxose precisamente pola ausencia de accesibilidade e mobilidade
ao centro de saúde. Se hai unha mobilidade caída, probablemente o autobús non falla. Lembro así, e creo que pasa 2 veces pola mañá e algunha vez pola tarde. Entón, o autobús foi precisamente pola ausencia de mobilidade e de accesibilidade. Se agora hai unha mobilidade caída, non fará falta o autobús. Eu creo que hai que pensar neso. Mire, e por último, xa sei ou xa vexo que vostedes van a utilizar a teima de que eu sigo sendo o mesmo alcalde. Certo, vostedes cobraban entón porque fora o alcalde ou tiña que cobrar eu entón o seu salario? Pregunto meu. Eu cobro asistencia, vostedes cobraban dedicacións exclusivas a algunha de vostedes. Entón, eu, polo feito de ser alcalde e cobrar vostedes, xa está, xa son eu culpable. Mire, vostede tiña toda a liberdade do mundo para facer as actuacións e remítome ao feito de Piñor. Remítome ao feito de Piñor, por exemplo. Cada unha de vostedes tiña a facultade para poder actuar con criterios razonables, é certo. É certo. Ben, eu non encarguei o plan director de Piñor, de Carmen Martín Gaite. O vai dicir agora tamén que o encarguei eu. Terá esa ousadía. Terá esa ousadía. Solo digo que vostedes, 3 de vostedes cobraban, 2 de vostedes as que están aí, cobraban dedicación exclusiva. Dedicación exclusiva quere dicir concelleiro, neste caso, concelleira delegada de área. Que supón? Estar despeto. Pois vostedes, vou a decir, non estaban despeto porque traballaban. Pero cobraban, entón, polo tanto, vostedes eran as que aportaban as ideas. Deixo aí, reflexionen sobre iso e non sigan ca teima de que o alcalde sigue sendo o mesmo. O alcalde é o mesmo, pero deixaba traballar. Deixaba traballar. Procedemos á votación. Sí, procedemos á votación. Sí, pues espera. Apaga un momento. Este punto queda rematado. Pasamos ao seguinte punto. Chao, Ramón. Disculpe. Ten que facer un traballo, polo tanto, justificada a súa ausencia. Disculpe un momento. A ver, sei que non é habitual, pero poderíamos cambiar o orden dos puntos porque non me estou encontrando ben, pero gustaríame defender a miña moción. Podes facer iso. Sí. Con votación ou sin votación? Non fai falta, ou sí? Pregunto. Por iso, non, bueno. Sí, podes. Cal quere defender? O da contorna escolar, supoño. Pois adiante, ten vostede 5 minutos. Vale, moitas gracias. Cando me diga, por favor. Moitas Sí. gracias por facer o cambio. Traemos a plenario de hoxe esta moción do Partido Socialista para a creación dunha contorna escolar sen tráfico na Rúa do Ensino. A seguridade viaria e a protección da infancia, pois para nós sempre foi unha prioridade esencial na e é unha prioridade tamén na planificación urbana e na xestión do espacio público, sobre todo nas contornas escolares. Ademais, pois é unha responsabilidade das administracións, neste caso do Concello, e por outra parte tamén responsable dos centros, entre os que ten que existir sempre unha colaboración para conseguir espazos adaptados naqueles puntos máis críticos, sempre co obxectivo de protexer os usuarios e as usuarias máis vulnerables, que neste caso serían os nenos e nenas. As contornas escolares con tráfico motorizado intenso incrementan o risco de accidentes, tamén a contaminación atmosférica e acústica, e xeran situacións de peligro nas horas de entrada e saída dos centros educativos. O tráfico rodado, as manobras de parada e estacionamento, xunto con entradas e saídas escolares, xera situacións recorrentes de congestión e risco potencial, especialmente para menores de pouca idade e tamén para persoas maiores. Curioso, canto menos que se tende a educar, os nenos e as nenas dentro das aulas, mentras nas rúas todos temos prácticas incorrectas, pois dende eses pais e nais que empregan o coche para levar os fillos e fillas ao colexio, aínda que vivan a uns pasos da casa, ata aqueles que deixan os seus vehículos sobre as beiras rúas e pasos de peóns, obrigando a invadir as calzadas precisamente nunha franxa horaria na que todo o mundo vai con presas. As directrices actuais en materia de mobilidade segura
recomendan o diseño das chamadas rúas escolares e a implantación das contornas de prioridade peonil, con reducción de velocidade, restricción de tráfico non esencial e solucións construtivas como é a plataforma única que elimina barreiras físicas entre calzado e beirarrúa. No noso concello, en concreto na Rúa do Ensino, concéntranse varios equipamentos públicos, como é o colexio infantil ou primaria, completo de 300 alumnos e alumnas, unha escola infantil municipal a que acoden 90 nenos e nenas, un centro de reunións de persoas maiores como é o Fombal, a Escola de Música Municipal, as instalacións do Banco Solidario e a Oficina de Policía Local Municipal. Esta combinación de usos converte esta zona nun punto de alta vulnerabilidade peonil, especialmente en franxas horarias concretas onde coinciden todas estas persoas, os menores, as familias, o persoal municipal, as persoas maiores e os veciños e veciñas que viven nesta rúa. As tendencias actuais de planificación urbana e saúde pública promoven as chamadas contornas escolares seguras ou rúas escolares, como xa dixemos anteriormente, que restrinxen o tráfico de vehículos privados e priorizan sempre o peón e serán espazos máis saudables, seguros e habitables. Dende hai varios anos, o Goberno Socialista de Barbadás, moi concienciado coa mobilidade segura no camiño aos colexios, programou sempre diferentes actividades en cada curso escolar, sempre co afán de trasladar ás familias e á sociedade unha mensaxe clara sobre os beneficios de acudir camiñando aos centros de ensino e sobre a importancia de reducir o uso innecesario do vehículo. Tamén tomáronse medidas de seguridade, como foi restringir o paso de vehículos en horas determinadas, non permitir estacionar nas contornas dos colexios, contar con persoal de policía local para controlar esas entradas e saídas. Todo isto sempre acompañado con campañas en colaboración ca DST de sensibilización para promover eses itinerarios escolares de mobilidade segura. Todos e todas sabemos que o feito de reducir o tráfico trae unha che de beneficios, como é disminuir o risco de atropelos, a contaminación reduce a contaminación do aire, favorece a autonomía infantil, mellora a convivencia veciñal, facilita o acceso a ordenados e seguros e protexe a población maior usuaria da zona e tamén favorece esa percepción que as familias teñen que ter de un espacio seguro para que os seus fillos e as fillas poidan acudir aos seus colexios. Os acordos que traemos hoxe aquí ao plenario é realizar unha primeira fase piloto declarando a Rúa de Ensino como contorna escolar protexida con medidas específicas de restricción de tráfico e prioridade peonil sinalizada. Logo, chegar ao posterior modelo de rúa escolar sin coches, permitindo únicamente o acceso a servicios de emerxencia, vehículos autorizados e vehículos de usuarios dos diferentes servicios públicos e tamén os vehículos da veciñanza da rúa para acceso aos garaxes, creando áreas tamén de estancia e espera para as familias e usuarios. E logo, transformación da Rúa do Ensino nunha plataforma única con eliminación da diferencia de cote entre calzada e beirarrúa, coa execución dun tratamento diferenciado de pavimentos para a lectura visual da zona, aumentando a creación de espacios verdes tamén. Implementar medidas de seguridade complementarias, sinalización vertical, horizontal, instalación de reductores de velocidade e ampliación de beirarrúas. E, por último, desenvolver unha fase piloto de urbanismo táctico previo á obra definitiva con avaliación de funcionamento, seguridade e aceptación social. Grazas. Moitas grazas. Ten a palabra don Ramón que marchou, polo tanto correspondelle ao bloque. Marchou por causa justificada por motivos laborais. Don Serafín, 3 minutos ten. Bueno, un pouco por comezar con algunhas cuestións que deixaba por riba da mesa por todo o Partido Popular na anterior. Vinculado ao centro de saúde, fixeron unha inversión multimillonaria en Barbadás. É dicir, é que antes o centro de saúde na Valenza era un almacén de venta de patacas, recórdanse. Claro, e iso foi o que tuveron vostedes toda a vida, o que mantiveron toda a vida. Bueno, fíxose, pero non me veñan aquí a vender non sei que. Porque era unha necesidade imperiosa. E o que tiña que ser feito era donde tiña que ser feito, non no Alto dos Montes. Pero deixando esa parte, que non fixemos nada. Miren, no 2015, o que se fixo, entre outras cuestións, foi intentar paralizar o proxecto buscando alternativas de ubicación. Que dijo el PP en la Xunta? Os lo tragáis aí ou os quedáis sin el. Sí ou non? Vale. Entón que non nos veñan agora con rollos de que non se fixo. Fíxose o que se puido facer. E vostedes dixeron, no padre, lo tragáis aí. E aí se fixo. Porque foi onde vostedes tiñan reservado o terreo e onde vostedes quixeron facelo. Aquí, co goberno do señor Freire e na Xunta de Galicia, co goberno do Partido Popular.
O centro de saúde, nós temos traído aquí propostas, non me vou parar en isto, pero bueno, vinculadas a un punto de atención continuada, con Barbadás, con San Cibrao e con Toén, 20.000 persoas, con un punto de atención que descongestionaría os PAR de Ourense e as urgencias. Se hace, no, padre, non interesa. É mellor ter aí uns médicos e dar un servicio mínimo que se dá, que non cuestiono o funcionamento do centro, pero que entendemos que se poden mellorar en outro tipo de cuestións vinculadas a esta necesidade deste PAC e que nós trouxemos aquí en varias ocasións, no, padre, eso non. E despois, bueno, respecto dos servizos que dá o centro de saúde, pois non hai fisioterapia, non hai traballadoras sociais vinculadas á atención primaria, hai moitas cuestións que efectivamente poden ser mellorables ao respecto da, pero xa non vinculado ao centro de saúde de Barbadás, sino en xeral. E xa centrándome na moción que nos ocupa do PSOE, vinculado pois a esta cuestión da contorna escolar, do tráfico da mellorar a contorna escolar sen tráfico na roda de ensino, nós concordamos con esta proposta e, bueno, é algo que tamén nós temos defendido en varias ocasións, porque entendemos que efectivamente é de recibo que un centro como Residoiro, como Filomena Dato, este en esa tesitura onde e que esas rúas e as prazas en xeral sexan, en definitiva, para a veciñanza, non para estacionamentos de vehículos. Entón, nese sentido, sí que consideramos que, efectivamente, esa rúa deberá de dinamizarse que as propostas que fai o PSOE para intentar conseguir que, efectivamente, humanicemos os nosos barrios, humanicemos as nosas parroquias e que as prazas e as rúas vamos a buscar un modelo, o modelo Pontevedra, é dicir, que tamén houve un buf ca peatonalización de Pontevedra no seu día, e hoxe todo o mundo respira e todo o mundo ve un neno xogando nunha praza e xogando cunha buxaina ou cun balón e a xente transitando por as distintas rúas. Ese ten que ser o modelo e nese sentido é onde nós tamén, efectivamente, vamos a concordar ca moción. Bueno, sí que me remato, sin que tampouco queremos enmendar ningún acordo da propia moción, pero sí que entendemos que, efectivamente, sin consideralo por escrito, por decir así, enmendalo, que a velocidade en esa rúa con ese tipo de condicionantes, se algún día efectivamente se efectiviza, nese sentido deberá ser non superior a 15 km por hora. Gracias. Gracias. É unha emenda in voce, entendo. Pero para que a tomen en consideración ou é unha suxestión? É unha suxestión, non é unha emenda in voce, non. Gracias. Ten a palabra, polo tanto, o Partido Popular. Sí, grazas. A ver, xa por entrar no... Perdón, por entrar no fondo xa da moción, tendo xa en riba da mesa os acordos, concordamos con todo o que se nos sinalan nestes acordos de implementar estas medidas de seguridade, plataforma única, parte de peonil, sinalización vertical, horizontal. Constame particularmente, dona Marga, a súa implicación en mellorar a mobilidade da poboación, especialmente dos meniños, eso sí é certo. Existe tamén a multitude de normativa europea que nos obriga a elo, pero estamos en Barbadás, estamos na Valenzá, e isto o que si adolece é de unha implementación de outro tipo de medidas que palíen, se este tipo de acordos que temos en riba da mesa se levan a cabo, habería que plantexarse onde van estacionar tamén moitos dos vehículos. Xa temos un problema de estacionamento na Valenzá importante, creemos que levar a cabo todos estes acordos sin darlle unha solución a elo implicaría unha certa inseguridade para os veciños e as veciñas que teñen que deixar os seus vehículos nalgún lugar. Ben é certo que a Valenzá é o que é. Entonces, por un exemplo, e sin ofender, isto non é como un xogo de Playmobil onde quitamos, ponemos muñecos, vallas, señales e demais. Iso é moi fácil, quitalos hoxe polos mañá. Implementar este tipo de medidas son para quedar. Temos que plantexarnos, se ben é certo, como dixen, que concordamos con todos estes acordos, vemos esa necesidade de ir un pouquiño máis aló e corrixir esas deficiencias que isto podería traer consigo. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Tenente Alcalde. Gracias. Estás ben, Marga?
Necesitas aí paracetamol e cousas desas. Bueno, en termos xerais estamos de acordo con isto, non pode ser de outro xeito. Todo o que sexa garantir a seguridade na contorna escolar e favorecer a mobilidade, pois é unha prioridade, para min como concelleiro de mobilidade agora mesmo, aínda máis. Pero bueno, como saben vostedes, a acción de goberno non depende sola, única e exclusivamente das decisións que poida tomar un goberno, sino tamén dos informes técnicos que se piden ao respecto. Teño que decir que xa na época do COVID, que foi cando se tomou a primeira decisión, creo que eras tú, Inda, concelleira de Educación daquela, tomouse a decisión de restringir o tráfico na contorna dos colexios con moi bo acerto e con éxito, ademais, porque conseguimos diminuir o risco tanto no Ruxidoiro, que na praza do Ruxidoiro non están entrando vehículos, salvo, evidentemente, Protección Civil, que ten a súa base ali, e no caso da Rúa do Ensino tamén se corta a esas horas de entrada e saída do colexio. E se non me equivoco, non teño estadística agora mesmo comigo, se non me equivoco, sí que diminuiu pois esas incidencias que había previamente na rúa. Ben, con isto quero facer mención, non lle pasei porque a verdad que se me despistei completamente, pero paso yo mañá sin problema ningún a todos os grupos municipais. Temos un informe aquí da Policía Local que lle solicitamos, sí, cando presentaron vostedes a moción, para non vir aquí e falar dun xeito abstracto. Básicamente, vou facer un resumo. Rúa Ensino, 134 metros de longitude, único sentido de circulación, bueno. Análisis da situación actual. Está formada por calzada e unha beira rúa a cada lado. A calzada está formada por un carril de circulación con zona de estacionamento de vehículos en espiga na marxe esquerda e estacionamento en liña no lado dereito. Nesta zona só se permite o estacionamento en horario non lectivo. Como saben vostedes, está pintado en amarillo señalizado con señalización vertical. No lado esquerdo está a rúa e edificación residenciais cuxos baixos albergan dende o banco de alimentos, escola infantil, xefatura da Policía Local e Fombal, e na marxe dereita, edificación residencial no primeiro tramo e o resto, colexio Filomena Dato. Esta rúa podese denominar como secundaria por ser unha, decir, é un informe técnico, isto non é algo aleatorio, senón que é unha rúa que ten un baixo fluxo de tráfico de vehículos e de peóns. Non é como a Avenida Celanova, ven a decir isto. Prácticamente por esta, ou a Avenida de Castelao. Por esta rúa só circulan vehículos dos residentes e os que acoden aos servizos antes mencionados, tendo picos de máis tráfico na entrada e saída, tanto da escola infantil como do colexio Filomena Dato. Que ahora mesmo, pois, evidentemente, como xa dixen, está restringido. Xustificación. A criterio de quen emite este informe, evidentemente non vou dicir o nome, a eliminación do redor de 30 plazas de estacionamento nunha zona na que o estacionamento en superficie é escaso para o volume de vehículos que hai nesa contorna. Está falando de desvantaxes desa plataforma única. Punto 2. Un incremento da indisciplina viaria. A eliminación de prazas limitadas na rúa derivará de forma sistemática que o estacionamento de vehículos nas paradas momentáneas imprescindibles nesta rúa polo tipo de servicios que nela hai conviva co tránsito de peóns, tendo que confluir na mesma plataforma tanto vehículos como peóns ou non haber esa elevación típica das beiras rúas xerando... Acabou o tempo, pero dado o interese por siga para sí, importa, xerando desta forma un aumento do risco de atropello. E punto número 3. Aumento, isto é curioso, porque eu a verdad que descoñecía este término. Aumento do tráfico que se denomina de axitación. É dicir, a eliminación de prazas de estacionamento nunha zona xera un fluxo constante de vehículos circulando en bucle por outras rúas en busca de estacionamento. É dicir, solucionaríamos a Rúa do Ensino, pero nas rúas da contorna habería este tráfico de axitación. A conversión dunha rúa en peonil está pensada basicamente para zonas comerciais de alta densidade, centros históricos, cascos antigos, entornas de monumentos e turísticos e zonas de recreación e ocio, circunstancias das que a Rúa do Ensino carece. O tráfico de vehículos que hoxe en día circula pola Rúa do Ensino, principalmente de vehículos que entran e saen os 5 garaxes comunitarios, dos vehículos das persoas que acoden. E, bueno, paso yo... Basicamente, é unha desaconsella a plataforma única. Ten a palabra a vocera do Partido Socialista. Sí, gracias. A ver, esta moción é un pouco, pois, ese sentimento que tuvemos sempre do Partido Socialista para que os nenos acudiran aos dos colexios que temos neste concello, pois eso, de xeito socializando, camiñando por as rúas. E sería o colofón
un programa e un proxecto que empezou xa no 2015, que o que lle chamamos Foro ao Camiño da Ruta Catalina, o Camiño Escolar, que empezamos, como digo, no 2015, creando dende distintas áreas do Concello, como tamén foron urbanismo, pois facendo primeiro un diagnóstico do espacio urbano e eliminando certas impedimentos que deixaban camiñar de forma segura aos colexios aos nenos, e como foi pintados de peóns, como foi a colocación dunha valla nun dos colexios que foi no Rosidoiro, ampliación de beiras rúas donde foi posible, colocación de volardos, bueno, e todos os anos fomos facendo distintas actividades pois, para que os nenos conquistaran a rúa, esas rúas que foron conquistadas por vehículos e donde parece ser que o prioritario son os vehículos e esas ganas de aparcarse a preto do colexio e en vez de ser zonas donde estén os nenos tranquilamente paseando, saindo entrando na entrada e na saída dos seus colexios cos seus compañeiros e amigos e reuníndose ca familia para trasladarse posteriormente a casa. Incluso chegaron a existir 2 veces un proxecto moi bonito que se chamaba A Vila do Mañá, realizado por a arquitecta Sandra González, donde os nenos tomaban durante uns días, unha semana, as rúas, pois para xogar, para pintar, para convivir, para socializar. E iso é o que a nós nos gustaba. E entonces, pensando nesta rúa, tamén pensábamos nos veciños que sí, que nun primer momento se sentirían pois a disgusto de non poder aparcar o seu coche en vez de metelo no garaxe ou o segundo coche porque non teñen praza de garaxe e deixalo a carón donde viven. Pero habría que a mellor facerlles ver que vivirían en un sitio moi preciado para moitas outras rúas donde poderían baixar cos seus fillos, cas súas fillas, cas súas persoas maiores a convivir con outros veciños porque tendrían bancos de descansos, porque tendrían zoas verdes, porque sería un espacio amable, amigable e seguro. Entonces, vou a pasarvos unha proposta que nos chegou a facer esta arquitecta que, perdón, que non me acordei antes. Foi unha proposta dentro do seu, deixame unha. Dentro da súa, dos proxectos que fixo, en algún momento lle dixemos, jolín, Sandra, e como quedaría esta rúa aquí do Filomena para que estes nenos estuvesen, pois eso, con esa seguridade? Entón, fíxonos unha proposta que está plasmada nesta folla. Entón, como ven vostedes, na terceiro recuadro, empezando por arriba, no terceiro, vese que esa beira rúa, que ahora mismo é estreita na saída do cole, pois sería todo ese ancho. Eso crearía unha seguridade para os nenos increíble, non? E se existiría solamente unha banda de vehículos, o sea, unha línea de vehículos, non sei como se dice, un carril de vehículos, e do outro lado, pois, quedarían as plazas para estacionar. Os da policía, lóxicamente, tendrían a súa plaza reservada, unha plaza tamén para persoas con mobilidade reducida, e despois, pois, dentro ao lado enfrente da escola infantil, pois tamén unha apreciadas. Agradezo que vai rematando, Sí, vai, porque a el lle di máis tempo dindo tamén a vostede, vai en 3 minutos Vale, 50. solo medio segundo. Esas prazas aí frente da escola infantil, pois sobre todo para baixar os bebés que veñen pois na súa silliña e para pois deixalos na entrada, non? Entonces, esta é a imaxe que eu teño da rúa do Ensino, que me parecería, creo que maravillosa, e se eu vivise nesta rúa, a mí me encantaría ter esta rúa, que sería como un xardín da miña casa, non? Ten E que un rematar, sitio, por favor. pois, agradable de convivir. Gracias. Grazas. Nada, a ver, concordamos, xa digo, que a proposta, a iniciativa que falei antes da velocidade máxima sería esa de 15 km por hora para usuarios de garaxes. Podemos ver esta proposta que nos presentan aquí, que nos parece a caída para humanizar, para gañar en territorio, para que a veciñanza gañemos en territorio en detrimento dos vehículos, e nese sentido no que temos que encamiñarnos, non? De evitar que prazas como a da Valenzao, rúas como as de Parada, pois estén absolutamente sean os estacionamentos e habrá que buscar e crear alternativos que permitan que ese condicionante de déficit de estacionamento que poderán crearse nesta rúa se efectiviza este proxecto ou en outras, pois hai que, efectivamente, acabar creando eses estacionamentos disuasorios ou fixos que realmente permitan que a xente poda ter lugares donde deixar o seu vehículo e donde, pois, todas
gañemos en mobilidade e en liberdade. Nós, xa digo, concordamos ca iniciativa do PSOE. Grazas. Gracias a vostede, don Serafín. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Sí, a ver, o mesmo, concordamos con todos estes puntos, pero penso que tiñamos que ser un pouquiño máis ambiciosos. Si, dona Marga, a verdade é que lle agradecemos que este tipo de propostas se traigan ao plenario porque enriquecen moito a mobilidade e a seguridade dos nosos veciños e veciñas, especialmente dos cativos nas zonas escolares. Pero, sin ser técnicos, xa falamos na anterior exposición desa falta de unha zona para que os vehículos que poideran quedar sin estacionamento puideran facer uso diles noutro lugar. Acaba de esgrimir agora o tenente de alcalde un informe técnico que así o ven a indicar. Nun principio, pola nosa banda, tiñamos plantexada unha abstención a este punto. Non lle pareza mal, perfectamente poderíamos votala a favor, pero como estes profesores que lle indican aos seus alumnos progresa adecuadamente, pero non lle podo dar un aprobado alto, vale? Entonces, non teña en conta unha abstención como un rexeitamento a esta proposta, senón como algo que a invita ou os invita a vostedes a mellorar neste senso e ser un poquinho máis ambiciosos neste tipo de propostas. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas a vostede. Ten a palabra o tenente alcalde. Gracias. Gústame, non descoñecía a existencia deste documento. De todas formas, xa lle adianto que a proposta vai sair adiante porque nós tamén, o grupo de goberno, vámonos a abster. E vámonos a abster por un motivo, porque temos este informe. Probablemente, se non tuviéramos este informe, pois a proposta non teríamos problema ningún en votar a favor. Sempre condicionado, como vostedes ben saben, como todo este plenario sabe, condicionado á financiación adecuada. A min gústame, non me gusta a plataforma única, teño que decirlo, non me gusta a plataforma única, pero sí que me gusta este tipo de humanizaciones como plantexan aquí, beira rúas anchas e unhos estacionamentos ou paradas, máis ben, paradas concretas para servicios como son os da Rúa do Ensino, que todos eses baixos son municipais, concentráronse así aí. Igual sí que é certo que non se planificou a medio e largo plazo todo o que é a circulación naquelas zonas da denominada urbanización Bahamonde no seu momento, que agora estamos intentando, tanto o goberno anterior como este, estamos intentando, reestructurar en forma de ordenanza de tráfico, que tamén vou non mencionar aquí porque a ordenanza de tráfico, que ahora mismo estou en plena elaboración, que lle vou a presentar a todos antes deste plenario para que poidan facerse aportacións, pois ben pode levar proxectos de futuro. É dicir, en que vai encamiñado? A donde vamos encamiñados na mobilidade, no tráfico e na seguridade viaria deste Concello? E estes proxectos son interesantes. Son proxectos caros, como saben vostedes, que este Concello ten as características económicas que ten e orzamentarias para un proxecto destas características, pois compren cartos e para iso necesitamos de outras administracións. Botarei un vistazo ao proxecto, supoño que estará no Concello este proxecto, botarei un vistazo máis concreto. Vale, gracias. Moitas grazas a vostede. Ten un minuto, dona Marga. Sí, bueno, o das plataformas únicas non é idea miña, sino simplemente está recomendado pois nos camiños en todos os programas de rutas escolares. Faladese printamente desto, de plataformas únicas nas contornas escolares, que é a alternativa que se están dando, vale, nas grandes ciudades para eliminar, pois eso, o ruído e o tráfico pois eso, nas contornas dos centros escolares. Eu creo que debe primar máis pensar nos nosos nenos e nenas que pensar na comodidade de que un veciño ou veciña poida aparcar o seu vehículo frente á súa casa. Creo que temos que cuidar a nosa infancia, temos que cuidar tamén sobre todo este colexio, xa que, por exemplo, comparando este colexio co outro ten a sorte de estar pois nun entorno máis aislado, como rodeado de menos tráfico, e quedou aí encaixoado e moi absorbido por todos os edificios e non ten prácticamente espacio para os nenos e nenas. Entonces, creo que podríamos plantexar o mellor este proxecto a policía para que sobre isto pensara en si é posible ou non. Gracias. Grazas a vostede. Como ben
ben saben, fixose un traballo durante varios anos, que era un traballo que estaba ben feito, hai no que recoñecer, como foi feito por varias consellerías, estaba ben como punto de partida. Pero, se non houbera habido, como dixo Daniel Rey, ese informe da Policía Local, seguramente que lle votaríamos a favor. Pero ahora fagolles unha reflexión e non o tomen a mal. Sondearon a veciñanza. Que lles parece? Dado que falan tanto de consulta e similar, porque eu recordo as queixas que houve en aquel momento por parte dos veciños e veciñas. E a señora voceira do Partido Socialista dá fe desas queixas que houve. Simplemente unha reflexión. No, é simplemente unha reflexión. Dona Marga, por favor. Sí, vale, pero estou dicindo, vostedes falan de sondear, de consultar e similar a veciñanza. Bueno, pois isto é algo que afecta sustancialmente a veciñanza. Sustancialmente. Entón, simplemente o deixo en riba da mesa para que, cando falemos tamén con coherencia a todos os niveis e en todos os aspectos de persoas que se ven afectadas no día a día, na súa actividade, na súa situación familiar, e nas súas perspectivas de sair a traballar, de volver do traballo, de mobilidade tamén. Que, insisto, seguramente hubiéramos votado a favor se non houbera este informe da Policía Local, pero volvo a reiterar, as consultas deberían entón valer para todos os veciños e veciñas que están afectados por certos cambios. Moitas grazas. Votos a favor? Abstencións? Grazas. Pasamos agora sí seguimos co orde do día, co punto número 7, o expediente 1048, moción do PP para a revisión do proxecto de humanización da OU 519 en Piñor e a reorientación responsable do orzamento do Plan Edil. Ten a palabra a súa voceira ou voceiro. Moción para a revisión do proxecto de humanización da AU 519 en Piñor e a reorientación responsable do orzamento do Plan Edil. O Concello conta cun anteproxecto denominado Plan Director da Ruta Carmen Martín Gaite en Piñor, Ruta Centro. A inspiración da infancia cun orzamento total de execución por contrata de 1.937.874,10 euros, IVA incluído. Este anteproxecto global inclúe diversas actuacións diferenciadas: Camiño do Hospital, o 519 Lavadoiro, Campo de Roma, Centro de Interpretación, elementos de ruta literaria, outros conceptos complementarios. É dicir, estamos ante un documento marco de planificación integral que suma case 2 millóns de euros en actuacións diversas, que se presenta ao beiro do Plan Edil, con financiamento europeo, non é conxunto do anteproxecto, senón unha actuación concreta á humanización da estrada provincial OU 519 a seu paso por Piñor. É precisamente sobre esta actuación concreta sobre a que se centra esta moción. A OU 519 é unha vía de titularidade da Deputación de Ourense que soporta máis de 60 vehículos pesados diarios segundo os datos aportados polos técnicos. Cumpre función de conexión territorial e canaliza tráfico vinculado á 52 ao hospital. Non a rúa interior dun núcleo pechado, é unha estrada provincial activa. O proxecto de humanización prevé plataforma compartida en determinados treitos, reducción de sección útil, pavimentos de formigón e bandas de granito, tratamientos propios dun espacio de prioridade peonil. Sen embargo, non existe alternativa viaria para o tráfico pesado. Non se elimina a función estrutural da vía. A sección proposta é axustada para o cruce de vehículos pesados. A convivencia peón-camión pode converterse nun conflito permanente. Humanizar esta estrada sen resolver o tráfico estrutural non transforma a súa natureza funcional. Esta moción non cuestiona o plan director da Ruta Carmen Martín Gaite, non se conxunto. Non cuestionamos a oportunidade cultural, non cuestionamos as actuacións no Campo de Roma e unha fonte do Regueiro. Non cuestionamos os elementos da ruta literaria. O que cuestiona é a idoneidade técnica de destinar os fondos do Plan Edil á transformación estrutural dunha estrada provincial con tráfico pesado significativo. Non podemos perder a subvención europea, pero tampouco podemos investir fondos europeos nunha actuación que pode resultar discutible desde o punto de vista da seguridade viaria e da funcionalidade a medio prazo. Estamos a debatir se é aceitado humanizar unha estrada provincial con tráfico pesado constante. É unha decisión que debe tomarse con rigor técnico e responsabilidade política. Primeiro acordo, instar ao Concello de Barbadás a revisión técnica da actuación da humanización do U 519 incluída no Plan Edil.
Punto 2. Manter a subvención europea adaptando a actuación a outras vías de Piñor como camiño do hospital. E, por último, reaxustar o orzamento priorizando actuacións que non comprometan a funcionalidade dunha estrada provincial. El Partido Popular trae esta moción otra vez pidiendo responsabilidad política y con rigor técnico. Esto nos encontramos con lo que el plan director de ruta Carmen Martín Gaite para nosotros fue una sorpresa cuando en un cajón o no sé dónde estaba, porque aquí ahora todos se encuentran en cajones, ¿vale? Guardados y bueno, proyectos y proyectos y proyectos. Entonces me tengo que dirigir a ustedes y en este caso creo que el plan director da ruta Carmen Martín Gaite es la niña bonita de doña Morenza, en teoría, vale, en teoría. Antes decía usted que el señor alcalde les decía todo lo que tenían que meter en el plan edil. Mire, yo solamente les hago una pregunta que quiero que le contesten porque va a quedar en acta y las están viendo en este momento. Espero que haya gente viéndonos a estas horas, a las 9:30 de la noche. Les voy a hacer una pregunta. ¿Ustedes no tenían voz ni voto? Porque por lo que están diciendo, el alcalde, vale, a todo le decían, metan, metan, metan. Pero mire, nos encontramos con un libro que pone Plan Director Carmen Martín Gaite, 1.937.000 euros para Piñor. Parte del Cooperou fue para Piñor. ¿Ustedes creen que los demás vecinos de todo el concello de Barbadás estarán de acuerdo con 1.937.000? ¿Cuál es nuestra sorpresa? Que nos sale todo esto cuando vemos que 800.000 euros de ese plan director de la ruta Carmen Martín Gaite es para adoquinar la U519. ¿A quién se le ocurrió la brillante idea de adoquinar una carretera que, como dicen los técnicos, lleva como 30, bueno, vamos a poner 40, 60 camiones de la planta que hay arriba de piedra, después el tema del gasóleo, o sea, ahí hay una serie de camiones que pasan todos los días. ¿Ustedes han valorado qué puede pasar dentro de 2 años después del adoquinamiento de la U519? Los vecinos, el ruido que puede pasar. Si ven ustedes un vídeo que hemos hecho ayer, que hicimos con la IA, un adoquinamiento, los vecinos allí no dormirían. Segundo, a los 2 años eso está totalmente destrozado. Entonces, el Partido Popular, que tiene responsabilidad política, porque entiendo que todo lo que estamos ahora sacando para afuera, nos está sorprendiendo. Quien quiere matando, doña Ya Chela, termino, por ya favor. termino. Proponemos que se hagan en otras calles de Piñor y no en la principal, que primero tiene que pasar, ya voy, a titularidad, en este caso a titularidad municipal. Continúo en la segunda. Moitas grazas. Ten a palabra o Bloque Nacional. Sí, nada, nos moi breve, non? Concordamos o sentido desta moción do Partido Popular e na necesidade de entender que efectivamente isto é unha estrada pola que transitan, como acaba de dicir a súa portavoz, vehículos pesados vinculados ás canteiras de Toén e á estación de produción ou de reparto, bueno, de reparto de gasoil tamén de Toén, que transitan pois pola parroquia de Piñor, e entón, bueno, pois sí que entendemos que efectivamente ten sentido a moción que presenta o Partido Popular, e así temos manifestado en outras ocasións de que, bueno, ruta de Carmen Martín Gaite sin este plan director, sin nos non estar de acordo con el, pero sí que entendíamos e en algún momento xa así o manifestamos, non? De que nos parece un pouco a veces excesivo a cantidade de diñeiro e de cuestións que se pretenden facer vinculado a este tema que nos parece a veces un pouco, xa digo, excesivo. Concordamos ca proposta do Partido Popular. Grazas. Moitas grazas, don Serafín. Ten a palabra a voceira do Partido Socialista. Moitas grazas. A ver, vamos a distinguir o que é o plan director Carmen Martín Gaite, que é elaborado por un divulgador, Luis Cougil, e despois distinguímolo do proxecto urbanístico, que é o que se enviou ao plan edil. É claro que se envía porque hai un alcalde, podía ser unha alcaldesa, é unha persona que dirixe o traballo do seu equipo, é o normal.
Na súa empresa supoño que usted terá un superior e dirixirá o seu traballo, eso é o normal. Entonces, como xa lle dixen antes, eran proxectos que primaban a accesibilidade e a humanización, pois este é un dos proxectos que se enviou. Este proxecto, que está, como ben dice vostede, orzamentado en 2 millóns de euros, contén múltiples actuacións. Non é necesario coller a actuación. Se non lles gusta a plataforma única que hai en numerosos centros de numerosas vilas, unha delas Bande, plataforma única en Bande, goberno do Partido Popular, Nacional 540 que comunica Ourense con Portugal, non é unha provincial, é unha autonómica que comunica Ourense con Portugal e ten plataforma única nun dos tramos. Que ocorre con eses tramos? Si, é verdade, o que dicía o goberno nalgúna ocasión, hai que cedelo ao Concello. Si, bueno, tamén o hai en Entrimo, e se me vou para o Barco de Valdeorras e para esas zonas, haberá, e se me vou para Punxín e para Ribadavia, tamén o haberá. Entón, eso non se discute. Vostede, na comisión informativa, e tan só 4 días non sabía o que era unha plataforma única, doña Consuelo Bispo. Dixo, e que é unha plataforma única? Fixo esa pregunta aquí en voz alta. Entón, hai numerosos proxectos que se poden adaptar e que forman parte da accesibilidade, que é o que prima o plan EDIL de fondos europeos, como é a intervención no propio campo de Roma, a intervención en camiño do hospital, a intervención en barrio do hospital con adoquinado, con formigón, a intervención no centro social coa creación dun centro de interpretación, a publicación dun cómic, a elaboración de unidades didácticas, que agora xa non recordo, é que todo eso é o que vale 2 millóns de euros, non vale 2 millóns de euros humanizar a OU 519, a intervención no lavadoiro do Regueiro. O goberno, ya sinalizacións e todos eses elementos que creo que eran de acero corten, a intervención está valorada en 2 millóns de euros, pero se só teñen 800.000, terán que elexir unha desas actuacións. Para eso está o goberno, eso dixo en varias ocasións, reformulando o proxecto. Mire, voulle repetir, espero non terllo que repetir máis veces, non levamos 12 anos gobernando, estuvemos no goberno 10 anos e medio, por favor, deixen de repetir 12 anos, porque ainda non nos adiantemos, ainda que se quere metémonos na máquina do tempo e aparecemos en 12 anos en campaña electoral, pero non toca. O señor alcalde falaba de que, claro, que parecía que estaba despeto, non estaba despeto, creo que fixen un traballo moi digno e moi recoñecido por moitas persoas, moitos profesionais, por a maior parte dos meus compañeiros, incluso de corporación. Dona Victoria, ten que rematar agora, por favor. Non, só unha última, bueno, pois nada, continúo na seguinte intervención. Doulle uns segundos. Non pasa nada, non pasa nada. Ademais, como non hai recesos neste pleno, eu teño que ausentarme durante uns minutos. Eu agradecía que uns plenos tan largos pois levaran consigo un receso para que as persoas pois fixéramos o que tiveramos que facer, pois uns fumar e outros ir ao baño. Penso que é unha proposta que lle fago. Se quere fago yo en roda. Francamente, sorprende, dona Victoria, porque hasta o momento nunca o dixo. Teñome que ausentar porque bebín moita auga, moitas... Pero pode acudir a onde queira, pero francamente, Victoria, vostede durante 12 anos nunca pediu tal cousa, nin fixo tal proposta. Tócame, non? Sí, pero casi supoño que será mellor que espere que a unha das defensoras que ten que facer que...
Don Daniel, toca lle falar. Ten 3 minutos. Gracias. Bueno, primeiro, Victoria, creo que nadie dubida da túa capacidade de traballo, e moito menos os que fomos os teus compañeiros. Eso por riba de todo. Segundo, vou a ler concretamente o título do plan de actuación. Humanización del entorno de Piñor a través de la creación de la Ruta Carmen Martín Gaite en el municipio de Bordás, co cual, o que non se pode discutir é que vai vencellado unha cousa con outra. Esta urbanización, este proxecto de urbanización, vai vencellado a figura de Carmen Martín Gaite. E vai ter que seguir indo vencellado a figura de Carmen Martín Gaite. Como expuxemos neste plenario, o anteproxecto, o plan director, perdón, plan director son casi 2 millóns de euros. E ninguén discute a importancia cultural e creo que neste mesmo goberno pois xa dixemos que estamos de acordo co contido cultural do plan director. Pero non é menos falar de que en ningunha parroquia deste concello se contemplou tal cousa. Elevamos 10 anos de gobernos con discriminación positiva hacia a parroquia de Parada, o sea, de Piñor, incluído Parada. E iso é unha realidade e non se pode obviar. Isto sería, bueno, isto é a gota que colma ese vaso da discriminación positiva. E nós somos conscientes de que a segunda parroquia deste concello, por importancia, e nunca se lle vai a negar, e menos estando vencellados, comprometidos máis ben con estes 800.000 euros que van a ser invertidos en Piñor. Agora, como ben explicamos tanto nós como todos os que estamos aquí, e ademais que buscamos información noutras administracións, concretamente voulle dar o dato. O dato que eu creo que é o dato que desmonta a idoneidade dunha plataforma única, por moito que digan os técnicos, porque os técnicos ao final acaban plasmando no documento a petición dunha empresa, dunha administración. 56 tráficos pesados ao día, 56 vehículos de máis de 20 toneladas ao día, nunha plataforma única no medio de Piñón, nunha estrada provincial, sin alternativa viaria. E, por suposto, eso ca titularidade transferida por parte da Diputación ao Concello. Creo que o técnico que elaborou ese proxecto non tivo en conta os costes de mantemento que iba a ter para unha administración municipal como esta. Vale, basicamente, nós estamos de acordo en que se invirtan, e non pode ser de outro xeito, porque, insisto, están comprometidos 800.000 euros neste PAI, non se poden cambiar, non poden ir para outro sitio. Pero sí, ben é certo que eu, pois, despois de escoitar tanto os restos do goberno como outros grupos, evidentemente, vostedes están de acordo co seu propio proxecto, eu entonome a culpa porque non era coñecedor o 100% do proxecto. Basicamente, o que vimos a decir é que non queremos a plataforma compartida en Piñor. Vale, perdón. Solamente eso, plataforma compartida en Piñor. Non a queremos, non creemos nesa plataforma compartida. O que sí queremos é mellor a humanización do entorno e de outras rúas aledañas. É dicir, quitamos eses centos de miles de aí e repartímolos máis no territorio de Piñor, basicamente. Moitas grazas. Ten a palabra dona Chelo Bispo. Vamos a ver, estamos de acuerdo con lo que acaba de decir el señor teniente alcalde. Vamos a ver, nosotros dividimos, o sea, sabemos perfectamente lo que es el plan director, ¿vale? De Carmen Martín Gaite, pero yo no sé si leyó la moción. Dijimos lo que era el 1.900.000 euros del plan director Carmen Martín Gaite, pero que dentro de esa actuación de 1.900.000, 800.000 lo han metido en el plan edil. O sea, lo he dicho, si no entienden lo que hablo, pues creo que hablo un poco clara, pero bueno, vamos a ver. Nosotros, usted decía lo del centro social de Carmen Martín Gaite. Voy a eso, aunque no está dentro de estos 800.000. Eso quedaría inhabilitado el centro social para lo que es hoy. Sí, si usted, yo me leí ese el libro gordo de Petete, de su niña bonita, ¿vale? Y me lo leí. Entonces, quedaría inhabilitado. Y después, vamos a ver, hay lo que decíamos, nosotros ahora hay que meter esos 800.000 en la actuación de Piñor, en esa humanización. La U519, como bien dijo mi compañero Moncho, vale, es una aberración. Una aberración. Es que todo el mundo ayer nos decía que era una aberración.
Entonces, yo no sé, usted dice que lo hizo una persona, pero yo creo que esa persona a ustedes les darían unas directrices. Entiendo al grupo de gobierno que estaba antes. Entonces, para mí es una irresponsabilidad política. Entonces, el Partido Popular ahora mismo lo que está con esta moción es intentando que esos 800.000 que tenemos, que están ahí, no perderlos, bajo ningún concepto. Ya están. ¿Vale? Pero humanizar pues otras vías anexas a esa zona, ¿vale? Nosotros pusimos un ejemplo que ya está sobre 200 y pico mil euros, que es el camino de hospital, ¿vale? Pero puede haber que sobra dinero, otras pues aledañas que realmente se puedan humanizar. Eso es lo que pide el Partido Popular, responsabilidad política, que ustedes no la tuvieron. Ya no la tuvieron con la palabra ascensor. Y ahora dice accesibilidad. Claro que sí, que estamos de acuerdo. Pero mire, el resto del dinero, mientras el Partido Popular pueda y le dejen, a los 6 concelleiros y le dejen, estoy diciendo, vale, que no estamos de la mano como dicen ustedes, vale, pues estos 6 concelleiros no harán nada más de ese plan director de Carmen Martín Gaite. Lo harán ustedes bajo su responsabilidad, bajo la nuestra no, porque hay otras parroquias de este concello, incluida la urbe de la Valenza, que necesitan ese dinero, incluida la Rampla, vale, que tenían que haberlo pensado antes. Entonces no me vengan ahora a decir aquí que aquí es todo bonito y que ese señor que es el alcalde, que fue en su momento pues de su grupo político, les decía todo lo que tenían que hacer. Mientras usted es de Piñor, no me tome el pelo, señora Morenza. Gracias, señor. Grazas a vostede. Ten a palabra o Bloque Nacionalista. Sí, nada, nos moi breve, porque tampouco queremos repetir sobre a intervención inicial. Nos entendemos que efectivamente estamos de acordo ca proposta do Partido Popular, como dixemos, de que efectivamente se é un vial, unha estrada provincial por onde pasan pois, multitude de vehículos pesados, acaba de ler o informe tamén o señor Teniente Alcalde, entón, bueno, nos entendemos que efectivamente a mellor ese diñeiro pois exclusivamente en adoquinar ou en mellorar ese tipo de vial, pois hai que a mellor usalo, como aprobou o Partido Popular en outros lugares tamén da parroquia, porque entendemos tamén que ese plan director da Carmen Martín Gaite, pois igual é pois un pouco excesivo respecto de todo ese diñeiro para eses 2 millóns para poder desenvolvelos dentro dese plan. Entón entendemos que efectivamente pois, se debe diversificar tamén no sentido que propón o Partido Popular. Nada máis, grazas. Moitas grazas a vostede. Ten a palabra novamente a vocera do Partido Socialista. Moitas grazas. Volvendo ao ascensor. O ascensor foi un proxecto que se presentou á Xunta de Galiza. E, ademais, creo que se presentou 2 veces. E non foi concedido. No peor momento do centro de médico, cando non se podía subir, presentouse, fíxose un proxecto, e despois aproveitouse que o plan edil para enviálo, sabendo que non era ese o proxecto que se iba a realizar, pero era un proxecto de accesibilidade, chámelle vostede como queira. Vostede o caso é deixar quedar mal, facer oposición dende a oposición hacia a oposición. Mire, non lle temos os proxectos nos caixós. A maioría deles xa foron subindo para arriba, porque xa se fixeron todos. Este era un deles dos que estaba non nun caixón, senón que estaba nun montón, porque eran proxectos enviados á Unión Europea. Non volva a confundir o libro Plan Director co proxecto urbanístico, que vostede notase que non o coñece, porque nese proxecto urbanístico xa veñen intervencións urbanísticas para eses 800.000 euros en barrio do Hospital, no anillo que rodea a casa, o Pazo de Lemos e a casa de onde pasou a súa xuventud / infancia Carmen Martín Gaite. Este proxecto non se fixo porque eu sexa de Piñor, fíxose porque Carmen Martín Gaite, unha ilustre e universal escritora, pasou aquí os seus veráns. Que teño que ver eu? Que importante son eu, señora Chelo, por Dios. Esa inquina, por Dios, guardia de vez en cuando no peto. No peto bolsillo, non me tome a mal, a ver se non entende ben o galego. Fomos co alcalde, co noso alcalde naquil momento, fomos a Madrid e fomos a Santiago con estes proxectos sacados do caixón, sacámolos do caixón e levamos os proxectos. E a Xunta de Galicia deu-nos diñeiro para dinamizar turísticamente
os famosos postes, e deu-nos diñeiro para o centro de, é verdade, para o centro de interpretación, para facer unha serie de mellores no centro de interpretación para dar os primeiros pasos, porque evidentemente era unha cantidad importante e pois un pouco para dar eses primeiros pasos. Entonces, hai o anillo que rodea o Pazo, o Pazo de Lemos e a Casa de Carme Martín Gaite son precisamente o camiño do hospital por aquí, barrio do hospital por aquí, Nacional 519 por aquí. Logo está Camiño da Chaira, está Campo de Roma, está o Centro de Interpretación, está moitas intervencións tamén incluída a do Lavadeiro para realizar. Non temos ningún empecinamiento en que se faga a plataforma única, eso dixemos, pero tampouco é normal que un conselleiro de infraestructuras dixe es que non me gusta la plataforma única. No, señor Daniel Rey, a nosotros no nos importa lo que le gusta a usted. Lo que nos importa es la tendencia urbanística hoy en día, la tendencia en las ciudades. Ahí voy a hablar bajito, a ver si alguien se va a enfadar. La tendencia urbanística en todas las ciudades, en villas tan pequeñas, villas ou povos, como en Trimo, Bande, donde está a plataforma única, pero solo de memoria. Xa lle traerei fotos de plataformas únicas do mundo inteiro, ahora que teño máis tempo para viaxar. Bueno, Carme Martín Gaite penso que merece ese proxecto. O proxecto foi elaborado por un enxeñeiro de camiños, por un equipo de personas, pero por un enxeñeiro de camiños. John é arquitecto que fai proxectos similares en concellos de toda Galicia. Moitas grazas. Grazas a vostede. Don Daniel. Gracias. Que non me guste a plataforma única non quere decir que non queira implantar en determinadas cuestións, pero aí non se me ocurre nin de broma. É que creo que ninguén... non me colle na cabeza que un enxeñeiro de camiños sin unha alternativa viaria acepte como boa a idea dunha plataforma única nunha estrada provincial con unha alta densidade de tráfico. Non só de tráfico pisado, sino dunha alta densidade de tráfico que vai dirixida aos concellos de Toén, Castrolemiño, etc. Así que isto me parece a min que casi foi unha petición ad hoc para que se puxera aí. O proxecto que se mandou dice tal cual: tratamento de humanización da rúa, desmaterialización do viario, plataforma con única rasante, tráfico de prioridade peonil nunha estrada provincial, calzada de formigón coloreado e bandas de lastros de granito, nova iluminación viaria. Estou de acordo con a nova iluminación viaria e que a mellora desbeira rúas, pero sexamos sensatos. A mellora, aínda que sea orientada a figura de Carmen Martín Gaite e o seu percorrido literario, que, insisto, estamos de acordo, non ten por que ir vencellada ao encubrimento dunha inversión para Piñor. Non ten que ir así. E isto é o que se reflite, creo que na moción do Partido Popular, e creo que todos os grupos desta corporación estamos de acordo, que é unha aberración a presentación destes 800.000 euros para un tramo de 470 metros nunha estrada provincial. Bueno, por detallar un pouquiño a petición que este teniente de alcalde lle trasladou a consultora que vai a levar a cabo os proxectos do plan Edil, basicamente. Non executaron a plataforma compartida, posto que o denso tráfico pesado sin alternativa provocaría un desgaste prematuro da calzada, a sema de transferencia de titularidade de dito vial acarrearía un gasto de mantemento inasumible polas arcas municipais. Como alternativa entendemos que se debería mellorar as beiras rúas que a solución técnica a caída, por suposto que vai dicir un técnico, non vai dicir o alcalde nin o teniente alcalde, para garantir a comodidade e seguridade dos peóns. Tamén actuacións sobre a señalización viaria, tanto horizontal como vertical, estudando novos pasos de peóns elevados, podendo contemplar tamén instalación de mobiliario urbán, iluminación e vegetación, acordes á finalidade do proxecto. A finalidade do proxecto, que é Carmen Martín Gaite, non podemos poñer outra finalidade. O aforro que supón a non execución desta plataforma única, cos detalles que lle acabo de describir no propio proxecto que se presentou o Edil, sería destinado a mellora e humanización de rúas aledañas. Sabemos que o barro do hospital e o camiño hospital están entre esas mellores, pero se podría mellorar incluso máis. E preferentemente nas rúas tamén Valverde, a Doría e das Quintas, que son aledañas. Quedamos así mesmo dispostos a estudar sobre o terreo as actuacións que propoñan os técnicos dentro do que marca, por exemplo, que veo que Manuel está aí lendo as condicións que marca o Boletín Oficial do Estado, verdad? E non vamos desencaminhados. Grazas por cinguirse o tempo. O Partido Popular ten un minuto. Bueno,
después de oírla, de oír todo esto, mire, es una aberración. Y me quedo con esa palabra, aunque no la quiera oír, que ya sé que no le gusta. Pero mire, el desgaste de esa carretera. Vale, vamos a ver, lo que decía el señor teniente alcalde, los técnicos van a hacer esa actuación de esa carretera, vale. Lo que decíamos antes, pasaría a titularidad municipal. ¿Usted entiende que después de 2 años el concello puede asumir tener que volver a adoquinar toda esa carretera? O sea, eso es inviable. Yo no sé cuando ustedes plantearon esto, ¿dónde estaban? ¿O dónde tenían su cabeza? Mire, cuando traen la moción anterior de la contorna escolar, hay un informe de la policía. Ustedes me decían a mí si yo tenía un informe de los técnicos de la Diputación. Y ustedes, para hacer esa moción de la contorna, que ustedes todo lo ven bonito ahora, la contorna escolar, ¿vale? Pues haber pedido un informe también a la policía, como trajo el señor teniente alcalde. No, aquí no hay informes. Ya termino. Y nada más, que el Partido Popular no va a apoyar los 800.000 euros, sí, en la contorna de Piñor, pero realmente lo demás, las actuaciones del plan de Carmen Martín Gaite, no, mientras estemos aquí. Gracias. A vostede aclarar que, en primeiro lugar, que o que dixen foi que se non fixeran un traballo así estarían en despeto, e recoñecín o seu traballo. Non se equivoquen co que dixe. Non se equivoquen, que ademais vostede aceneu a cabeza como fai últimamente moito tempo, moitas ocasións, moitos gestos. Pois o dito, eu dixen que parecía, sin as frases que vostedes están utilizando, que son o culpable de todo, que estaban despeto. E engadín que non era así. Entón, diga todo. Diga todo. Vale. En relación ao ascensor, tamén é certo, hai que dicir, sí, dixen tal cousa, consta en acta, está na video acta. Pero dito eso, en relación ao ascensor, é certo que foron os técnicos de OSA tamén ali. E dixeron que este proxecto que tiñamos nós era regular, imos decir regular, que era modificable, pero sí que é certo que falaron en todo momento de ascensor. A verdade é que dicila, entón, nunca falaron de rampla, tamén é certo, pero os técnicos de OSA, que son a consultora que actuou e que fixo este proxecto, falou en todo momento de ascensor, pero certo que tiña eivas, Mire, e tamén dicirlle que é certo que fomos a cultura, ali falouse basicamente de libros, de edicións, de presentacións e similares, e de sinalizacións, pero non se falou para nada de viais nin cosa polo estilo. Sí, presentouse o proxecto como algo global, pero evidentemente as intervencións urbanísticas non lle corresponden ao Ministerio de Cultura, exactamente, non lle corresponden ao Ministerio de Cultura, que corresponderá a quen leve mobilidade, transportes e similares, e aí non fomos. Ahora, fago a reflexión, como son el culpable de todo, fago a reflexión. Encarguei o plan director. Que eu saiba, non. Diña instruccións de como actuar a persoa que fixo o plan director? Que eu saiba, non. Dinlle indicacións tamén aos técnicos que actuaron para elaborar o proxecto? Que eu saiba, non. E, por certo, tivo manga ancha neste proxecto, toda a que quixo e máis, porque e non me arrepinto tampouco, e asumo que tamén é en certa medida responsabilidade miña. Quen é de Piñor aquí? Eu, vostede? Quen coñece a parroquia de Piñor? Eu, vostede? Quen coñece as necesidades de Piñor? Vostede? Eu? Quen coñece a sensibilidade dos veciños e veciñas de Piñor? Eu ou vostede? Votos a favor da moción. Moitas grazas. Pasamos ao seguinte punto, que é expediente 1049, moción do PSDG PSOE de Barbadás para implementar melloras nas instalacións das piscinas municipais e para o mantemento idóneo do entorno. Ten a palabra a súa voceira. Gracias, alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Unha piscina municipal ten como objetivo principal un espacio público de lecer que fomente a saúde física e mental, que facilite a conexión social e de recreo para toda a veciñanza. Estas instalacións deben de ser accesibles para toda a ciudadanía e cun aspecto que pode ser mellorado en Barbadás. As piscinas serven, ademais, como refugio climático para o baño e o entretenimento.
o disfrute das persoas. Tamén contribúe a reducir a sensación térmica nas contornas urbanas. Sendo conscientes da situación da piscina municipal de Barbadás e sabedoras de que aspiramos a unha instalación máis acaída para un concello que supera os 11.000 habitantes, somos coñecedoras de que estas instalacións teñen moitas necesidades e algunhas carencias. A principal é que a día de hoxe pasa polas súas dimensións, que son realmente reducidas. As integrantes do Grupo Municipal Socialista somos conscientes da ubicación construída da piscina e das limitacións e das aspiracións que se poidan ter de cara a un futuro inmediato e ata onde se pode chegar. O Grupo Municipal Socialista de Barbadás sempre incluíu na súa folla de ruta a ampliación da instalación das piscinas públicas. A parte teórica témola clara, pero coa limitación de que levalo á práctica non é fácil, sabendo, ademais, que é preciso modificar o fexou. Tamén é preciso financiamento de outras administracións para levar a cabo melloras estruturais, tal como se fixo no Concello do Pereiro, con notables modificacións do Parque Acuático de Monterrei, sufragadas pola Xunta e a Diputación. Pero quen pagou a consecuencia desta infraestructura nos últimos anos? Os concellos, porque non había diñeiro. En 2025 solicitouse unha subvención da Xunta de Galicia polo Concello de Barbadás para infraestructuras municipais de carácter estratégico, orientada á ampliación do polideportivo. O proceso foron sucesivas reunións durante meses e que conlevou un intenso traballo técnico e político, tendo que modificar un proxecto orixinal para actualizar prezos e cuestión constructivas concretas. Por estes motivos, solicitamos ao Grupo de Goberno que continúe con esta liña de traballo para converter nun lugar atractivo, para que a veciñanza e tamén os comercios, restaurantes da zona ofrecer espazos públicos de calidade. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Socialista de Barbadás considera oportuno e necesario que se leven a cabo os seguintes acordos. Primeiro, instar o Grupo de Goberno a efectuar o mantemento xeral do césped e tratar especialmente as zoas con ausencia de herba natural. 2. Instar ao Grupo de Goberno a sustituir as depuradoras actuais por outras máquinas de unha maior potencia e aceitadas. O terceiro é instar ao Grupo de Goberno levar a cabo a cadeira específica para persoas con mobilidade reducida, discapacidade ou en proceso de rehabilitación para poder meterse dentro da auga da piscina. Cuarto é instar ao Grupo de Goberno unha revisión da instalación eléctrica para que se realicen as correccións necesarias. Quinto, instar ao Grupo de Goberno unha varanda de seguridade no marxe esquerda das escaleiras laterais do acceso á piscina. Sigo en la siguiente entrega. Digo que ainda lle queda tempo. Turno de intervención para o Bloque Nacionalista. Bueno, nada, simplemente comentar unha cuestión non vinculada á moción, pero que viña de atrás, vinculada tamén a cando se falou da mellora da rúa do Ensino, na Filomena Dato. Bueno, decir que, efectivamente, eso xa naceu como para nacer ben. É dicir, se temos un pouco de memoria histórica e nos vamos a 20 ou 30 anos antes, nas normas subsidiarias e no Pexón non había terreno reservado para este centro de ensino. Se se puxo por riba da mesa, se se acabou plantexando, foi por demandas veciñais e demandas políticas, porque vostedes le importaba facer coma, que foran as monxas ou os curas.
decir, a vostedes un ensino público en Barbadás importou sempre cero. Entón, como vai estar eso en orden ou como se pode pensar en tal cando nunca houve interés por parte dos gobernantes dos 28 anos do señor Freire. E xa co sentido da moción, bueno, concordamos con este sentido da moción que presenta o PSOE de mellora destas infraestructuras, non, que temos, como pode ser o tema das piscinas municipais, ainda que tamén ter en conta que efectivamente un concello que a poboación que temos e que a poboación que había xa no momento en que se construiu, o que pasa é que, claro, como todo aquí se fixo pensando no cativo, nunca se pensou no grande, entón sempre se fixo unha construcción, pois, dicir, hai que ver, se comparamos infraestructuras similares, como pode ser o Concello de San Cibrao, con moita menos poboación, e comparamos esas infraestructuras, piscinas públicas, tal, pois a donde vas? É dicir, que nos adiantan pola esquerda, pola dereita e por arriba, por todos os lados. Entón, é dicir, por qué? Porque houve unha previsión noutros gobernos de facer cousas de futuro e aquí o que se fixo foi a sombra de edificios e buscando sempre a cativez e o minúsculo, non? Porque foi sempre do que se tratou por parte do Partido Popular. Había que reservar terreos para edificacións, para lucro, pero non para servizos públicos. E, bueno, nós temos tamén que pensar en que a curto prazo temos tamén que, como Concello, aspirar, inda que isto non se plantexa na propia moción, pero sí que entendemos que debemos de aspirar tamén a ter unhas piscinas climatizadas que poñan a Barbadás no mapa, que sexan na Valenzá, que sexan donde sexa. Habrá que buscar os terreos, habrá que modificar ese pexón, habrá que buscar alternativas de terreos e habrá que por riba da mesa infraestructuras que realmente den servicio á veciñanza todo o ano e non só 3 meses ao ano, non? Eu creo que nese camiño temos que estar, de logo é no que está o BNG, non? Habrá que pular por modificar ese pexón, por obter e liberar espazos, para ter outro tipo de infraestructuras, vexase instituto de ensino secundario, vexase centro de día, vexase outras infraestructuras que non temos e que tampouco están nin planteadas no pexón, nin se ve interés en tampouco en concretar nada a corto ou a medio plazo, porque non, eso non interesa. Nós estamos noutras guerras. Logo, o BNG está en isto, nas melloras dos servicios públicos e nas mellorar as condicións de vida da ciudadanía de Barbadás. O respecto xa cos acordos, e por non demoralo moito máis, porque tampouco tal, bueno... Veña, remate na segunda intervención. Grazas. Grazas. Ten a palabra voceiro ou vocero do Partido Popular. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes. A ver, non podemos estar máis de acuerdo na exposición de motivos. Está claro la necesidad de unas instalaciones deportivas accesibles y que se pueden mejorar. De accesibilidad hablamos en la moción anterior que tienen venido ayudas para accesibilidad y quizás no se llevan aprovechado o no se llevan utilizado a lo mejor como el Partido Popular a lo mejor lo hubiera contemplado. También estaremos de acuerdo que todos aspiramos a unas instalaciones más apropiadas para el tamaño del ayuntamiento que tenemos de 11.000 habitantes. Claro, a 30 años vista, las dimensiones de la piscina, yo entiendo, este es el problema de gestionar y de construir. Se mete la pata. Al gestionar, yo, bueno, no digo que sea una metedura de pata, pero digo que a 30 años vista, ¿quién contaba que la Valenzá iba a tener el tamaño que tiene? Y las concejales del grupo municipal dicen que siempre incluyeron en su hoja de ruta una ampliación de las piscinas municipales. Nadie lo pone en duda. Saben lo que hay que hacer, modificar el pexón y gestionar. Ponen como ejemplo el Pereiro. Como nativo del Pereiro y haber vivido en Pereiro de Aguiar, las piscinas de Pereiro, hoy hablamos, claro, del Parque Acuático de Monterrey. Yo acuerdo siendo niño que allí había una capilla y nada más. Era lo que había, lo que era hoy la cafetería del Parque Acuático. ¿Qué hizo el Concello del Pereiro? Lo que tienen que hacer los ayuntamientos, que es mover suelo, dotar suelo industrial para tener capacidad económica y de otro tipo para poder llegar a lo que llegaron. Si no, sería imposible. Así, a día de hoy, Pereiro maneja un presupuesto de casi 8 millones de euros con menos de 7.000 habitantes. Y en suelo industrial tienen 80 empresas y prevén ampliar un 38% de su superficie.
Barbadás, en mayo, si no recuerdo mal, el señor Morgade nos anunció que también estábamos en vías de la creación de un polígono industrial, de lo cual nos alegramos porque eso traerá riqueza al ayuntamiento. También mencionan la ampliación del polideportivo aquí en este último párrafo y el ingente trabajo que llevaron a cabo, lo cual las felicito porque esta semana pasada empezaron las obras por las cuales todos ustedes trabajaron. No entiendo muy bien el motivo de mencionarlo cuando la moción habla de las piscinas municipales, pero bueno, ya veo que acompaña que continúen esa línea de trabajo. Yo creo que cualquiera que gestione el ayuntamiento tendrá su línea de trabajo, pero todos queremos lo mejor para Barbadás. La oposición, lógicamente, es posible que lo vea de otra manera. Ten que rematar, don. Vale, sigo na siguiente intervención. Grazas. Ten a palabra o señor Tenente Alcalde. Gracias de novo. Bueno, a ver, vamos a poñer cousas sobre a mesa. O pexón de Barbadás, hoxe en día, nos xa estuvemos reunidos a señora Morenza, o señor Valcárcel, un servidor e a técnico municipal en Santiago, na Dirección Xeral de Ordenación Territorial, se non me equivoco, bueno, é un nome destes que teñen as direccións xerals, e nos dieron esas pautas nas que, hoxe en día, Barbadás está moi limitado na modificación do pexón. Pero non é porque se fora este goberno, é? É dicir, vai a quen vai ali, vai ter a mesma resposta. Hai que desenrolar este pexón para poder modificalo. Vale, non sería o caso, non sería problemático a modificación puntual para ampliar unha piscina, Aí todo hai que decirlo. É dicir, aquí se trata de, evidentemente, a ampliación da piscina viría, pois, paralela á actual piscina, que sucede que esa zona verde que se collería teria que ser dotada noutro sitio, basicamente. Donde é ese sitio? Pois, esa é unha cuestión. Vale. De acordo co contido da moción, non pode ser de outro xeito. Eu particularmente vou a falar da miña experiencia nas eleccións municipales cando a miña proposta para a piscina municipal, a miña, non a do actual goberno, senón a miña, era, e tamén para a piscina climatizada, era a colaboración público-privada. É dicir, unha inversión, que sea unha empresa que invirta, xa que o Concello non ten capacidade inversora para eso. E sexamos sensatos, non ten esa capacidade inversora para meter ahora mismo unha ampliación da piscina. E se nos vamos ao fondo do que operou, entón deixamos de asfaltar as rúas. Hai que decir aos veciños, hai que poñer os puntos sobre as íes. Entón, eu creo neso. Creo que veña unha empresa de xestión deportiva, como fixo en Ourense, por certo, co goberno do PSOE do BNG daquela, sendo Concellería de Deportes do BNG, pois foi cando se acometeu esa privatización, como lle gusta, ou externalización, que é a palabra real. Ben, por irnos os puntos de acordo. Sobre o punto número 1, instar o grupo de goberno a efectuar un mantemento xeral do céspede, bueno, pois xa se está en tramitación para contratar, externalizar precisamente a mellora dese céspede que ata o momento non se puido porque saben que as condicións de humedade son, pois, ahora mesmo extremas, entón non se pode actuar todavía sobre o mantemento do céspede. Punto número 2. Solicitar ao goberno local a sustituir as depuradoras. Bueno, fálase de depuradoras como termo técnico e non é así, é dicir, esta piscina, que ten 550 metros cúbicos de auga, se non me equivoco, 550.000 litros, pois ten 2 filtros de area de 3 metros cúbicos cada un e 2 bombas de 5 cabalos que funcionan de xeito alterno, vale, con 2 turbinas de un caudal de 2.000 litros por minuto, creo así lembrar. Mais a piscina de chapoteo, que ten un motor de medio cabalo e un filtro de 250 kilos de area. Ben, sustituir as depuradoras non parece un termo así moi ambiguo. Basicamente, o que fallaron, e saben vostedes, son os motores eléctricos que teñen un desgaste e teñen 30 anos, bueno, 23 anos, vale? Estamos valorando ahora mismo a adquisición de novos motores. O resto da fontanería está funcionando, Habería que cambiar o que son as areas dos filtros, vale? As areas dos filtros. E os cloradores, e nada máis, revisión en profundidade de instalación eléctrica. Todo o que falle, tal. E quedo a súa disposición para cualquier aclaración técnica, porque coñezo as instalacións de memoria. Grazas. Ten a palabra a vocera do Partido Socialista. Gracias, alcalde. Estes acordos que se traen ao pleno non son un capricho, é un traballo que se iba a levar a cabo a principios deste ano. E esta servidora
xa o contemplou nos orzamentos para que se poidera facer esas melloras nesa instalación. O grupo de goberno xa era coñecedor pola parte que me tocaba, tendo en conta o apoio total e absoluto de Dani Rey. Esta instalación necesita un mantemento todo o ano para que, chegado os meses de verán, estén óptimas para un buen funcionamento e dar un servicio correcto, a pesar que o ano pasado foron unhas das primeiras en abrir. Está claro que cando unha instalación municipal está gestionada por unha empresa, a sea o concello, a persoa responsable debe cumplir, algo que tamén a acabar a tempada valorouse opcións posibles cara ao 2026. Por iso, o concelleiro da área ten que controlar e insistir que a empresa cumpla o contrato. O verano pasado presentouse complicado, con problemas que incluso vímonos obligados a cerrar parcialmente a instalación, en algunha ocasión debido á calidade da auga. Esta servidora estivo activamente involucrada presionando a empresa e buscando solucións, coa participación do alcalde e Dani Rey. A pesar das dificultades do calor extremo e a afluencia masiva de público, chegou a sobrepasar a capacidade das depuradoras e ser necesario reparar unha delas. Pero, aún así, logrouse realizar actividades durante o largo do verán. Na instalación hubo clases de zumba, gimnasia acrobática e un curso de salvamento. E a pesar das problemáticas transcurridas e o esforzo que se fixo para que os usuarios se viran o menos posible afectados, o informe de valoración foi máis elevado en comparación con outros anos. Pero non é suficiente para unha instalación de máis de 20 anos. O ano pasado fixéronse melloras, cambiouse todo o gresite da piscina pequena e todas as baldosas da contorna por un coste de 12.900 euros. Ademais de renovar bancos, percheiros e espellos na zona de vestuarios que foron 1.500 euros. Tendo tamén en conta o gasto que lle supuxo o Concello a xestión pola empresa externa para o mantemento da instalación, que foron 53.000 euros. Moitas grazas. Gracias. Moitas grazas a vostede. Ten a palabra o Bloque Nacionalista. Sí. Nada, moi breve. En principio, bueno, pola intervención tamén que fai o portavoz do goberno, neste caso, o tenente alcalde, de que se en Compostela lle din que hai que desenvolver e despois modificado. Bueno, pues dirán ya vostedes e transixirán ou aceptarán o que lle digan. Ahora, non. É dicir, para o BNG non. Se lles vale a vostedes, perfecto. É dicir, un peixón que ten 20, 25 anos, non recordo exactamente a data, hai cousas por desenvolver, perfecto, pero se hai cousas que están mal ou non están acaídas para a realidade actual e hai necesidades imperiosas para pôr por riba da mesa e que non podemos facer, pois porque o peixón non as contempla, habrá que modificalo. Se os metros do Instituto de Ensino Secundario non dan, que esperamos a desenvolver o peixón para ter institutos de ensino secundario? Non teremos na vida. Se non hai metros para un centro de día público, esperamos a que? Nunca o teremos. Se non hai metros para unhas piscinas climatizadas, non nos vamos buscar. É dicir, habrá cuestións, se a vostedes lles valen, perfecto, logo a BNG non lles vale. Entón, hai cuestións que, efectivamente, e non entro en máis, pero por puntualizar esas 3-4. Bueno, despois non é por, non me tomo mal, señor Roberto, pero na súa intervención, eu non me malinterprete, pero non tome como referente na súa intervención a súa portavoz municipal. Digo máis que nada, vamos a ver, usted fale como queira, non? Pero eu digo máis que nada porque a veces temos vennos xente de fora, sucedeu noutro pleno, que se rían de que cando algunha compañeira da corporación falaba en castelán, entón eu creo que, a ver, non sei, xa digo, vostede mismo, non? Pero
eu creo que non debemos de facer un esforzo por falar no idioma do país. Ademais, o recolle a normativa diversa, vale? Pero, bueno, non me toma mal, é dicir, que, bueno, é máis que nada, por dar un exemplo a veces tamén cara ao público. O respecto xa da moción, e remato, non me vou estender moito máis, bueno, fala de que se van a externalizar o tema do céspede. Bueno, o tema do céspede eu non vou dar explicacións aquí ao respecto, porque tampouco procede, pero, bueno, o tema do céspede hai que tratalo cando hai que tratalo, primavera, outono, facer un traballo sobre ele, aquí o que se fixo foi como moito regalo no verán, pero se non se fai un traballo de mellora cando hai que facelo, pois evidentemente o céspede está como está. Vale. Tema depuradoras, tema de que, bueno, nós no acordo 3 por xa defendimos aquí iniciativas similares neste sentido de avalando solicitudes de peticionarios con diversidade funcional que recollían sinaturas e presentaron esta institución para dar unha alternativa tamén a esa xente e poder usar o vaso grande da piscina e ter unha silla que permitirá isto, pois nós concordamos co sentido da moción e non me estendo nada máis. Grazas. O Partido Popular está no seu turno de palabra. Muchas gracias. Señor Sarín, por alusiones. En mi casa hablamos castellano. No lo hago porque lo haga el obispo. Me siento más cómodo expresándome en castellano. Quien me conoce, tiene una persona detrás que me conoce bien, sabe que hablo castellano. Por respeto intento hablar gallego, pero me cuesta. Ya me cuesta entender el funcionamiento del ayuntamiento, más me cuesta encima pensar en gallego. Por respeto, cuando usted me habla, me escucha responderle en gallego. Pero mi forma de expresarme natural, lo siento, pero es en castellano y es un idioma perfectamente válido, creo. Doña Noemí, el año pasado fuimos los primeros en abrir, no sé con qué ayuntamiento se compara, pero es posible. Pero le recuerdo que el 20 de junio del 24, este Grupo Popular subió un vídeo a las redes reclamando que a fecha de ese día no había fecha de apertura todavía y que todos los ayuntamientos aledaños ya la tenían. Aquí tengo que meter también al señor alcalde para que no se sientan solo ustedes atacadas. Pero los acuerdos, para mí no son unos acuerdos, para mí esto es un listado de carencias. Un listado de carencias que vienen de años atrás. Hay cosas que no son dinero, es voluntad. Tener un césped, como bien acaba de decir el compañero Serafín, perdón, lo dijo, sí, es un trabajo previo. No se puede querer un mes antes de abrir unas piscinas tener un césped adecuado. Hay pequeños detalles que a veces cambiar las depuradoras, si ustedes lo llevan en la moción o en los acuerdos, o modificarlas, bueno, a la vista está que el año pasado sufrieron varias averías, pues seguramente sea necesario. Pero hay cosas a veces que es voluntad. Tomen como referencia las piscinas de Toén. Una zona infantil cubierta por unos veladores. A veces no es la cantidad económica, es el detalle de trabajar con previsión. Y no se trabaja con previsión. Tienen que disculparme, yo en los años que conozco estas piscinas, yo no he visto grandes reformas. Recuerdo que se pintó el vaso al poco de entrar ustedes en el gobierno, si no me equivoco mal. Creo que fue con el gobierno socialista. Recuerdo tirar muchos bañadores de mi hijo porque fuera un caos. Hablan de la adaptación para personas con movilidad reducida. Tienen venido subvenciones a este ayuntamiento y no se pensó en esto. Y me consta que hay una persona de movilidad reducida que en su día se lo pidió al señor alcalde, creo, de palabra. No se trajo a este pleno, pero se le pidió de palabra una silla adaptada para poder entrar en la piscina. La baranda de seguridad y de lo mismo, no hablamos de una cantidad grande, que está bien visto, estamos totalmente de acuerdo con sus acuerdos, pero eran cosas que se podían haber hecho. Cada año no son grandes pasos, pero cada año irlas adecuando. Yo siento decirles que era voluntad y en los años que ustedes gobernaron, incluyo al señor alcalde para que no se sienten, pues no vi esa voluntad. Gracias. Mire, en primer lugar, dona Noemi, grazas por recoñecer tamén que vostede fixo un gran traballo aí, puxolle moita dedicación, e grazas por recoñecer tamén que estivemos presentes Dani Rey e Maisé. En segundo lugar, decir que, insistimos, non son depuradoras, son motores os que hai que cambiar. Insistimos neso. Vale,
Eu agora vou me centrar basicamente desto, despois teño outra intervención ao final, así que vou me explicar. Mire, non recordo que a persoa da que fala vostede se dirixira a min. Sei que se dirixiu a alguén, supoño, non sei se a concelleira de Deportes ou concelleiro, ou a min creo que non, a min creo que non. Sí, a min creo que non, pero bueno, independentemente deso, é algo que temos presente. Voulles dicir, estiven facendo a semana pasada xestións con a banca para ver se había algún tipo de colaboración, non é viable. Estou esperando chamada con outra entidade financeira para ver se é viable. Estou esperando unha chamada máis dunha ONG, que probablemente teña resposta mañá, para esta cadeia. E se non é así, comprará ao Concello. Así de claro. Entón, un pouco máis que decir en relación ao punto número 3. E de feito hai varios orzamentos, xa. Non sei se vostede o sabía, pero están no polideportivo, están ali. Reclamar a varanda de seguridade. A varanda de seguridade hai na que ver. Estamos pola labor de colocala, pero é certo que non sabemos se esas escaleiras cumplen con requisitos acaídos. Ímolo ver. Pero bueno, miraremos, sí que tamén nos comprometemos co feito de que podamos colocar esa varanda. Dito eso, quero dicir outra cousa, don Serafín, o Pexón sí que nos interesa. O Pexón condiciona cambios, está adecuado a cambios. Pero nós, como ben dixo Daniel Rey, a señora vocera do Partido Socialista, máis el, máis eu, estivemos na Xunta de Galicia. É o que explicou Daniel Rey, para colocar ou para ampliar a piscina, ten que haber unha superficie idéntica que a que ocupemos en zona verde, disponible para acceder en zona verde no entorno. E sabe vostede quen autoriza as modificacións do plan de urbanismo? Non o Concello, a Xunta. Pois se a Xunta nos di que non, eu non vou ali a decirlles que hagan lo imposible e que por ser barbadás ou barbadanes, que digo con ironía, que nunca uso barbadanes, que nos lo hagan a nosotros de favor, porque somos máis guapos, máis altos e máis rubios. Non. A Xunta é a que aproba as modificacións do plan de urbanismo. E as pautas xa estemos marcadas. Así creo que me acabou o tempo nesta intervención. Correspondelle unha última intervención a dona Noemí. Bueno, pues nada, no momento de plantear as inversións necesarias para o ano 2026, Dani Rey mostrou un apoio explícito en levar estas melloras adiante. Esperemos que o grupo de goberno este a traballar nesta línea e se pode levar a cabo o exposto nesta moción. Moitas gracias. O que dixen xa, en relación ás dimensións das piscinas é o que hai. É dicir, se queremos ampliala, podemos ampliala, seguramente que sí, pero valoren outra cuestión máis que creo que se fixo e se dixo noutras ocasións. Onde está ubicada a piscina de Barbadás? E aquí podese confirmar, creo que a voceira do Partido Socialista tamén o pode confirmar. Está colocada nun espazo de recheo, que se recheou, é así. Polo tanto, probablemente a ampliación dunha piscina non poda ir aí, ou non debera ir aí. Pero a máis, como digo os catalás, aí hai que destinar unha superficie idéntica que se coma a piscina, a ampliación da piscina, hai que destinar no entorno para a zona verde tamén. Complexo. Falaba vostede de gasto na piscina, sí que se fixe un gasto considerable na piscina, agora mesmo non recordo, falo por falar un pouco, pero pode estar en torno a 80.000 euros cando se intentaron, e vostedes trouxeron unha moción, se non lembro mal, en torno a 80.000 euros para subsanar as filtracións e as perdas de auga que tiña a piscina. Entón, que se fixo o investimento, sí, considerable, tamén. Fíxose un considerable investimento. Por certo, eu tamén son do Pereiro. E quero dicirlle que tamén se ve o que ocorre no Pereiro. No Pereiro o IBI é do 0,6%. E no Concello de Barbadás o IBI é do 0,4%, é dicir, é un 50% máis alto o IBI de Pereiro que de Barbadás, o que hai que lle sumar todo o solo industrial e todas as actividades económicas que se desenvolven ali, que intentamos subsanar. O dito, o Pexón condiciona cambios. E falamos do polideportivo. Pois sí, traballaremos na liña do polideportivo, pero tamén creo que le recordará
creo que recordará que o polideportivo vai ser un investimento de perto 1.200.000 euros, que a Xunta de Galicia nos diu unha subvención en concurrencia competitiva 612.000. Faltaban 600.000 euros que un quen de conseguir a súa xestión. Un quen de conseguir a súa xestión. Polo tanto, a futuro, pois traballaremos na posibilidade dunha nova piscina ou nunha ampliación. Veremos que é o máis acaído, contemplando e tendo presente precisamente todas esas carencias, ou máis que carencias, non, condicionantes que nos marca a Xunta de Galicia que a normativa legal vixente en urbanismo. Que ben claro dixeron ali, e a súa vocera pode ratificalo, dixeron que a linguaxe que se falaba no plan de urbanismo de Barbadás era xusto e exacto, aínda que fora previo á modificación da legislación galega, que era o mismo que se falaba na lei actual. Entón, a modificación está condicionada porque o aprobe a Xunta e porque, ademais, dixeron que era susceptible de cambio en 3 puntos, exclusivamente. E, por certo, cando se falou de destinar, para que quede de novo claro, a ver se me expreso ben, cando se falou de ampliar zonas de crecemento, é dicir, zonas urbanizables en determinados lugares do Concello, dixo que previamente a que se destinaran novas zonas ou que se aprobaran novas zonas nese entorno, sexa a parroquia que sea, da igual, Sobrado, Piñor, Parada, Ventracia, o que sea, tiña que estar desenvolvido completamente o espazo que había para edificar nesa mesma entidade local. Por un exemplo, o que sei, Ventraces, si hai zonas que están permitido construir, se non están completamente desenvolvidas, non van a poder ou non van a permitir que se constitúa unha nova zona de construcción nesa localidade. Entón, esas son as pautas que nos marca a Xunta, como dixen, non somos nós os que aprobamos, perdón, os que damos o visto bo definitivo aos plan de urbanismo. Daos a Xunta. Eso vai para todos e todas, pero basicamente para vostede, don Sarín, que insiste, nós insistimos, pero a legislación é esa. A legislación é esa, bueno, vostede pon esa cara, pero non é viable máis que neso. Sin a aprobación e a aquiescencia da Xunta non hai esa posibilidade. Creo que non teño máis que engadir. Non, xa é bastante. Vale. Moitas grazas. Votos a favor. Sí. Pasamos... Está o de aquí. Como houve este desorden, moción do BNG para conseguir avanzar en igualdade real e efectiva fronte ao rearmamento do machismo. É o punto 10, expediente 1064 do 2026. Ten a palabra o seu voceiro. Vou proceder á lectura da moción e unha pequena defensa, pero, bueno, se me permite, vou, é que, claro, é dicir, se vostede ten dereito ao último punto e o que di usted parece que ten que ir á misa, pois eso valerá a quen lle valga, o portador deste portador non lle vale. Entón, vamos a ver, o tema do pexón. Eu non estou falando de ampliación de piscinas, eu estou falando de soñar con infraestructuras que nos permitan pensar en futuro en Barbadás, non en precario, non o que fixo esta xente toda a vida. Pensar en futuro, piscinas climatizadas, non van ser ao lado das que hai, habrá que buscar terrenos se non os hai, para eso habrá que modificar o pexón, pero se lo tiene que habilitar la Xunta e vostedes lles dan iguana, pois es que vale. Os metros por instituto, se non le valen al señor Rueda, os que hai, ou non lle chegan aos técnicos, señor, vostede terá que porse por riba da mesa e traballar para conseguir eses metros necesarios, porque no pexón non nos vexo. Vamos a esperar que se desenvolva dentro de 40 anos, nunca teremos instituto. Centro de día, máis de lo mismo, non estou falando da ampliación das piscinas. Bueno, e xa vou ca moción, porque é un pouco longa, entón. Moción para conseguir avanzar en igualdade real e efectiva frente ao rearmamento do machismo. As portas do 8 de marzo, data en que o feminismo sai ás rúas en homenaxe ás loitas feministas que nos antecederon, en reivindicación dunha vida en igualdade, especialmente no ámbito económico e laboral, desde o Grupo Municipal de Manegá, queremos insistir na necesidade de responder a un presente rearmamento do machismo e avance dos totalitarismos con máis feminismo. O mundo vive unha ofensiva de ameazas e dereitos elementais sexuais e reproductivos ou a posta en cuestión da violencia machista. Ao mesmo tempo, atopámonos nun momento en que a situación das mulleres galegas frente ao relato imperante de igualdade conseguida está marcada por unha enorme desigualdade en moitos ámbitos. Entre as portas do 8 de marzo, compre remarcar o socioeconómico e laboral. Constátanos a ineficacia das políticas públicas e as consecuencias e concatenación de crisis que vimos nos últimos 3 lustros.
tanto en termos de condición de clase traballadora como na crise dos servizos públicos, cuxas consecuencias recaen de forma intensa e mayoritaria nas mulleres. Ademais, no ámbito dos municipios galegos, compre sinalar a falta de compromiso da Xunta e do Goberno do Estado repercute negativamente no sostemento dos servizos amplamente feminizados como servizos de axuda no fogar. Da mesma maneira, vemos as consecuencias negativas do avance privatizador do Partido Popular nos servizos públicos e tamén nos servizos especialmente dedicados á igualdade como son os CIN móviles ou os centros de crise 24 horas para vítimas de violencia sexual. Así as cousas, no ámbito sociolaboral, vemos tímidos avances nos indicadores, pero son un espellismo. Isto é o caso, por exemplo, leve reducción da fenda salarial, que en realidade explícase con un empeoramento das condicións laborais dos homes, non pola mellora da situación das mulleres. A realidade é que, ollando o período 2009 ao presente, entramos máis recentes, a situación laboral das galegas segue a ser desfavorable, en especial o que atinxe os principais sectores de ocupación, as condicións de traballo e a remuneración. Aínda que algúns dos indicadores observen ligeira melloría, a desigualdade persiste. Existe un maior número de mulleres desempregadas e inactivas que de homes. A taxa de actividade femenina segue por debaixo da masculina, na taxa de ocupación ocorre o mesmo e a taxa de desemprego femenina segue a ser maior. É preciso tamén recordar o diferencial negativo en contra das mulleres galegas se facemos unha comparación co Estado e co Unión Europea. Despois farei algunha comparativa máis no concreto. As taxas de temporalidade femenina seguen a superar as masculinas. E aspecto salientar é que constata o protagonismo das mulleres nos peores indicadores de temporalidade e precariedade. Aínda que habería moitos exemplos por debullar, compre ter en conta a interseccionalidade e como esta ocupación se agrava se temos en conta factores como a migración, a monoparentabilidade e a mocidade. É necesario sinalar unha enorme desigualdade que reflicte o ámbito das pensións e a consideración da feminización da pobreza. É que esta situación global de desigualdade ten expresión especialmente agravada no rural galego con peores indicadores económicos e falta de servizos públicos e políticas específicas. Ao mesmo tempo, compre recordar que o período político máis recente estivo marcado por novas denuncias públicas de violencia machista en ámbitos como político ou cultural ou no pasado 2025 houve un incremento de feminicidios sin que ningunha actuación extraordinaria por parte dos poderes públicos. Ante a complexidade desta situación é necesario incrementar os nosos esforzos e impulsar novas ferramentas políticas para avanzar sen conformarse ca desigualdade actual. A mesmo así, recoñecer e tamén reivindicar as movilizacións do feminismo galego organizado que se celebrarán nos próximos días. Entón, xa os acordos da moción van nese sentido. A Corporación Municipal do Concello de Barbadás reafirma o seu compromiso coa loita feminista e apoia as movilizacións e reivindicación do feminismo galego organizado neste 8 de marzo. O Concello de Barbadás reclama a Xunta a promoción dun acordo de país para a creación do Instituto Galego das Mulleres como un organismo público que promova e fortaleza as políticas de igualdade de forma transversal en todos os ámbitos da vida social, económica, cultural e política de Galiza. Para tal fin, o Instituto contará con personalidade xurídica propia, orzamento propio, autonomía de xestión e capacidade de obrar para o exercicio das súas funcións e terá como obxectivo a promoción das condicións que promovan a igualdade e supriman todos os obstáculos que a impiden, así como a eliminación de todas as formas de discriminación das mulleres na Galiza. E, por último, acordo 3, o Concello de Barbadás insta a Xunta a impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario incrementado na súa contribución para os centros de información á muller, co objetivo de reforzar e ampliar a rede galega do ORCIN, facendo especial énfase na creación daqueles concellos e comarcas nos que non existen ou están sobreencargados e impulsar a fixación de ratios mínimos de persoal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo o persoal que sea obligatorio na acreditación do CIN. Se me queda algún tempo, bueno, decir que... 10 segundos, bueno, pois nada, remato a primeira intervención dicindo que é unha moción tipo da nosa organización política marcada nunha campaña que ven de presentar a nosa organización política e que vai enmarcada, pois eso, e que vimos de presentar, xa digo, no día de hoxe e que intentarei no segundo punto. Grazas. Moitas grazas a vostede. Ten a palabra a voceira do Partido Socialista. Bueno, gustaríame aclarar unha serie de cousas das mocións anteriores. O plan director de Piñor estaba por riba da mesa da Xunta de Goberno frecuentemente durante estes 2 anos e medio, igual que o proxecto do parque empresarial, que non sabemos como está. Outra cousa, pídolle un pouco de coherencia, señor alcalde, porque di que non coñece a sensibilidade dos veciños de Piñor, porque non é de alí. Sí, que debería de coñecer máis Vitoria, pero, sen embargo, atreveuse a coñecer a adiantar e
adiviñar a sensibilidade de Sobrado cambiando o nome da rúa sin preguntarlle. Bueno, centrándome nesta... e a piscina en 2020, cando se manchaban os bañadores, estaba xestionada primeiramente por Miriam Prieto Valdés, que lle deu varios quebradeiros de cabeza e seino porque é da miña familia. A piscina dá moitos problemas. Céntrome na moción. O Grupo Municipal Socialista vai votar a favor da moción presentada polo BNG. E non o facemos por inercia nin por táctica política. Facémolo porque estamos nun momento no que a igualdade real e efectiva precisa ser defendida con claridade, sin ambigüidades e sen medos. Vivimos un contexto internacional no que o machismo non só resiste, senón que se reorganiza e se fortalece cando accede ao poder. O que ocorre baixo o réximen dos talibáns en Afganistán é a expresión máis brutal deste modelo. Mulleres expulsadas do sistema educativo, do traballo, da vida política. Sen ir máis lonxe, o pasado 21 de febreiro, fai de días, o movemento talibán promulga unha nova lei penal que autoriza aos homes a exercer violencia fronte ás mulleres e nenos. Pero sen ir tan lonxe, en España vemos como a extrema dereita representada por Vox cuestiona leis de igualdade, fala de chiringuitos feministas e nega a violencia de xénero como fenómeno estrutural. Non é unha anécdota, é unha estrategia política consciente para erosionar consensos democráticos básicos e o PP está sempre disposto a pactar. Exemplos. En 2023, tras pactar para gobernar na Comunidade Valenciana, o acordo entre PP e Vox foi criticado porque o concepto violencia de xénero foi sustituído por violencia intrafamiliar. Cando se aprobou a renovación do Pacto de Estado contra a violencia de xénero, Vox foi o único partido que votou en contra, etcétera, etcétera, etcétera. Se falamos da nosa comunidade autónoma, temos datos recentes. A semana pasada, sen ir máis lonxe, o Grupo Parlamentario Socialista, por iniciativa das súas deputadas, presentaron unha proposta non de lei para evitar que as mulleres presentaron esa moción non de lei porque eran as terceiras, as mulleres galegas eran as terceiras pola cola de todo o Estado español en retribución por hora traballada. E o Partido Popular, que fixo? Votou en contra. Miren vostedes, a igualdade é salario, é cotización, é pensión. En Galicia, o 40% das mulleres asalariadas cobran igual ou menos que o salario mínimo interprofesional. O 91% das reducións de xornada por coidados en quen recaen? Nas mulleres. Case o 90% das excedencias que nas piden? As mulleres. E a fenda das pensións é do 32%. Mentres o Goberno de España sobre o salario mínimo interprofesional que fai a Xunta, nada, negar a actuar sobre o problema de raíz, que é a desigualdade no emprego e nos coidados. Moitas grazas. A vostede. Ten a palabra o voceiro ou vocera do Partido Popular. Boas tardes, bueno, mellor boas noites a todos e a todas, porque xa nos vamos ás 11:20. Ven o BNG a darnos exemplo de feminismo a este plenario. Cando, sin ir máis lonxe, o ataque que sufriu en redes sociales a secretaria xeral do Partido Popular de Galicia, Paula Prado, por parte do candidato nacionalista Rogelio Santos Queiruga, no que este chega a dicir que lle faía falta unha bomba mediante un emoticono na súa zona íntima. Esos son os exemplos que nos dá a nos de feminismo BNG aquí neste plenario. Concretamente, isto pasou no mes de outubro do pasado ano. Tamén temos que recordar os cartéis publicados polo Instituto Poraciga, que representaban a conselleira de Política Social e Igualdade sentada nun sofá, sostendo un bolso de marca e respondendo ás demandas do sector das residencias privadas de maiores. Me aburren. Dígales que non molesten e se pongan a trabajar como yo. Las rebajas me matan. Esos son os exemplos que nos dá o feminismo, o BNG co feminismo. Uns cartéis que nunca foron rexeitados nin polo Bloque Nacionalista Galego nin polo Sindicato da CIGA. Os que se vanaglorian de feministas e de defensores dos dereitos das mulleres acaban empregando declaracións e actos deste tipo cos que se perpetúa o sexismo e a desigualdade entre mulleres e homes. Ven o BNG a dicirnos que a Xunta de Galicia non actúa nada en este eido. Paso a resumir algunhas dos plans e actuacións da Xunta en relación á igualdade. 2016,
Primer Plan Galego de Igualdade no ámbito educativo 2016-2020. 2016, aprobación do segundo Programa Galego de Muller e Ciencia 2016-2020. 2019, constitución do Observatorio Galego contra a discriminación por orientación sexual e identidade de xénero. 2021, coñecida a Lei 13/2021, coñecida como Ángeles Alvariño, para a igualdade real no ámbito universitario da investigación. 2022, aprobación do 8º Plan Estratégico de Igualdade de Oportunidades entre Mulleres e Homes 2022-2027, 935 millóns de euros. 2022, gratuidade das escolas infantís. 2023, aprobación do segundo Plan Galego de Benestar Laboral, Conciliación e Corresponsabilidade 2022-2025 con máis de 1.100.000 euros. 2022, aprobación do tercer Programa Muller e Ciencia 2022-2025. 2023, aprobación da nova Lei de Igualdade. 2023 e 2024, aprobación do primeiro protocolo contra as violencias sexuais LGTBI no lecer nocturno e nos eventos e espazos festivos. En decembre de 2024, entraron en funcionamento os 5 centros de crisis para a atención das vítimas de violencia de género. Privatizadas, infórmese ben, señor Sarín, infórmese ben porque volve a cometer o mismo error que cometeu no mes de novembro, cando esta concelleira lle recalcou que se informara ben dos centros de crisis. Porque é mentira o que está dicindo. Vai a preguntar como funciona. Sigo despois. Gracias, señor alcalde. Ten a palabra o tenente alcalde. Gracias. Bueno, independentemente de alguna discrepancia no enfoque, estamos plenamente de acordo co contido da moción e cos puntos de acordo. Este Concello, este goberno actual, a concelleira que me precedeu e a concelleira que precedeu, a concelleira que me precedeu, teñen feito un moi bo traballo neste Concello na procura da igualdade real. É certo que sigue habendo unha brecha, non, eso é indiscutible. Vivímoslo no día a día, independentemente do enfoque, volvo a decir, vivimos no día a día no que a violencia é machista, non se pode chamar violencia intrafamiliar, como dice a concelleira Ana. Eu particularmente, no día a día, vemos, creo que todas e todos vemos que sigue habendo unha desigualdade, sigue recaendo os coidados maioritariamente nas mulleres, son as que se fan cargo das situacións familiares. Pódense matizar moitísimas cousas, o enfoque que lle dá o Partido Popular, o enfoque que lle dá o Partido Socialista e BNG, creo que todas e todos estamos de acordo. Deben superar o debate partidista, deben superar os dogmas de partido. Neste caso, e como xa dixen que nos precede, a este goberno nos precede un traballo moi ben feito polas anteriores concelleiras de Igualdade e eu como concelleiro de Igualdade actual non quero nin desfacer nada, nin un ápice, nin unha coma do que fixeron. De feito, temos unhas profesionais no servicio que dá gusto con elas. Aproveito para mencionar que pasado mañá pois vaise a presentar a programación do 8M e verán pois esa aposta pola igualdade na parte que nos toca dentro do ámbito municipal. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Serafín. Si, continúo. Ben, bueno, decir que en relación co primeiro acordo, pois compre atender esas mobilizacións tamén da CIGA e da Marcha Mundial das Mulleres, que é a nosa organización feminista de referencia. No tocante ao segundo acordo, bueno, decir que o BNG está traballando para que a creación dese Instituto Galego das Mulleres nazca amparado por unha proposición de lei, algo no que seguramente non está pensando o Partido Popular, porque o Partido Popular está máis preocupado en outras cousas, en recortar as axudas ás vítimas de violencia machista, recortou máis de 1 millón de euros no orzamento do 2026 con respecto ao orzamento anterior,
en deturpar e tirar por terra o Servicio Galego de Igualdade e Benestar do bipartito, porque todo lo do bipartito, cando se puxeron en marcha todo este tipo de cuestións, vostedes o que fan é boicotealo e anulalo. Non impulsar a axuda periódica ás víctimas de violencia sexual, e dicir que finalmente, pois mire, taparon a un conselleiro durante 4 meses acusado de violencia sexual o que despediron entre aplausos. E depois me viene usted con os cartaces de la CIGA. Pero que es que é normal. O que fan vostedes iso non se lle ocurre nin a cosa a manteca. É normal que poñan alguén sentado nun... Pero como ahora van a por? Si realmente lles importa todo isto 0, e yo estou explicando con datos, non estou facendo suposicións de valor nin cábalas, Eliminaron a Secretaría Xeral de Igualdade. Todos os plans que puxeron vostedes, que puxo vostede por riba da mesa, son papel mollado, e estou pondo por riba da mesa as cuestións porque realmente non serviron para nada. Privatizaron os inmóviles. Vostede di que non. Os centros de día, os de 24 horas, vítimas de violencia machista. E xa para rematar, vou por unha comparativa, tamén para que vexan as mulleres tamén nas aldeas, no mundo rural, porque ahora como todo é, bueno, todo é yuppie, happy, verde e urbanito, tamén hai xente que vive nas aldeas, cada vez menos, por as súas políticas que os expulsan, xa lle dixo máis veces. Non é que se vayan, los echan, porque non poñen nada por riba da mesa para asentar poboación rural. A media en Galicia dunha muller, a media en Galicia está de 1.078 euros mes. A media no Estado está en 1.250 euros mes. E a media dunha muller en Ourense, en Lugo, está nunha xubilación de menos de 1.000 euros mes. Seguimos a cola grazas ás súas políticas e grazas a vostedes. Nada máis, grazas. Me quedaba algo de tempo. Igual, rematei. Grazas. Ten a palabra a vocera do Partido Socialista. Miren vostedes, neste tema ou se está coa igualdade real ou se está na propaganda. E hoxe toca decidir claramente onde está cada quen. O debate sobre igualdade non é alleo ao que acontece en Barbadás, porque aquí no noso concello estamos vivindo unha crise política gravísima. 5 concelleiras retiraron o seu apoio ao grupo de goberno tras facerse públicas denuncias dun presunto acoso sexual dun concelleiro cara a unha concelleira e de coaccións e intimidacións do alcalde cara a mesma persoa. 5 mulleres electas que decidiron dar un paso adiante ante unha situación que consideraron inaceptable. Isto non é un conflicto menor, isto non é ruído político, isto é un síntoma dun problema profundo, unha forma de exercer o poder que cando é cuestionada responde con presión e intimidación. E queremos dicilo con claridade. Cando unha muller que exerce responsabilidade política denuncia acoso sexual, coaccións ou intimidacións, o mínimo que cabe esperar é respecto, transparencia e exemplaridade. Non descalificación, non silencio, non normalización. Non se pode falar de igualdade neste pleno mentras se mantén unha práctica política que xera medo ou presión. Non se pode votar mocións contra o machismo estrutural mentres se ignora o que acontece na propia casa. A igualdade non é un lema, é unha práctica diaria, é unha forma de exercer o poder baseada no respecto e na dignidade. Sí, dignidade con maiúsculas. E cando 5 concelleiras rompen coa disciplina dun goberno por cuestións tan graves, a institución queda danada e a responsabilidade política non se dilúe. Desde o Grupo Socialista non imos aceptar que se minimice esta situación. Non imos aceptar que se trate como un episodio persoal ou anecdótico. Estamos a falar da credibilidade democrática deste concello. Esta moción que presenta o BNG é necesaria, pero tamén é incómoda, recoñezo, porque nos obriga a mirarnos ao espello, a preguntarnos se en Barbadás estamos sendo coherentes cos valores que dicimos defender. Nos queremos un concello non que ningunha muller, ningunha, sexa traballadora municipal, veciña ou concelleira, teña que soportar presións, intimidacións ou actitudes que menoscaben a súa liberdade. Queremos unha institución onde o liderazgo non se exerza desde o medo, senón desde o respecto. Por iso, o noso voto favorable é tamén unha mensaxe política clara. Non imos ser cómplices do silencio, non imos mirar cara a outro lado, non imos normalizar dinámicas que lembran precisamente aquilo que esta moción denuncia. Fronte ao rearmamento do machismo, máis firmeza democrática. Fronte á intimidación, máis transparencia. Fronte ao abuso de poder, máis responsabilidade política. A igualdade real comeza aquí, comeza neste pleno, e comeza co valentía de decir as cousas polo seu nome.
Se aceptan unha suxestión, animos a visualizar a campaña do 8M do Ministerio de Igualdade titulada "No dejemos que el pasado avance". E case, en lugar de facer esta intervención, casi pediría un minuto de silencio pola igualdade no Concello de Barbadas. Moitas grazas. Moitas grazas a vostede. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Isto vai concretamente contra Sarín, que me estaba dicindo de un conselleiro do Partido Popular. E recordo ao señor Sarín que esa causa archivouse. Vale. E agora xa falo máis ben por o meu nome, xa non por o Partido Popular. Me dá igual do color que sea, roxo, azul, verde, me dá igual, político ou non. Sempre que haxa unha injusticia contra unha muller e un acoso, hai que denuncialo. Hai que denuncialo ante un xuez e non ante unhas filas de un partido. Sempre que haxa unha denuncia ante un xuez, eso é como hai que facelo, ante un xuez, e non nas filas internas dun partido político, porque isto ao final parece unha guerra en tira e dale, en afloja e dale. E xa vos lo digo, me dá igual o color. E se hai un compañeiro meu a nivel municipal, a nivel autonómico, a nivel estatal, vou ser a primeira que o vai a dicir. Me dá igual, ante eso non hai colores, vale? Siempre e cando se faga por a vía correcta, vale? Vamos a ver, nós estamos, todo o que se millore en este aspecto, vamos a ver, estamos de acordo con todo o que se millore en o aspecto de igualdade, que hai moito camiño que andar, andúvose moito camiño xa, preguntemos as nosas abuelas o que viviron e o que estamos vivindo nos agora, gracias a elas, e queda moito que andar. Pero, bueno, non teño nada máis que dicir. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o tenente alcalde. Bueno, pouco máis que decir. Volvo a reiterar o noso apoio. E combino a que, dunha vez por todas, estas diferencias que hai persoais deixen de presidir este pleno, por favor. Gracias. Ten a palabra a voceira do Partido Socialista. Ai, non, é vostede un minuto. A ver, eu realmente rematei a miña intervención, non vou entrar agora en máis cuestións que eu creo que xa están faladas, que podían ser pois, intervención da portavoz do Partido Socialista e que eu creo que están xa vistas e en todo caso o que nos compre necesariamente tamén é encamiñarnos a nivel tamén municipal, non? Entón, e bueno, xa despois co que decía a portavoz do Partido Popular de que se arquivou a causa cando dimitiu o conselleiro e se foi da xunta despediron entre aplausos, non estaba a causa arquivada. Estaba a causa aberta. O que pasa é que, bueno, vostedes son como son e despois, bueno, así tamén fan estas políticas que fan vinculadas ao tema da igualdade, co que fan é destrozar o que hai, porque por en valor nada do que había, destrozaron e nada máis. Grazas. Moitas grazas. Vamos a ver, moi brevemente, quedoulle moi digno todo o que dixo. Ademais, comparto. Pero, dado que falan desa dignidade, falen co seu partido e pregúntenlle por que como se chama? En Monforte, despois de que hoxe o fiscal acusara ao señor José Tomé, que foi presidente da Deputación, ainda sigue sendo apoiado polo grupo municipal como alcalde. Está hoxe encausado por fiscal. Nada máis que decir. Pasamos... perdón, pensei que votáramos todos a favor. Abstencións? En contra ninguén. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a moción do Bloque Nacionalista sobre os incendios no Regueiro en Barbadás e a inacción do Goberno Municipal. Ten a palabra o señor vocero do Bloque Nacionalista.
Bueno, pois esta moción que presento o BNG é a moción sobre os incendios no Regueiro en Barbadás e a inacción do Goberno Municipal. A veciñanza do Regueiro, na freguesía de Barbadás, leva casi 6 anos vivindo nunha situación continuada de intranquilidade e medo. Desde o ano 2020, este núcleo histórico foi o escenario de 7 incendios. Todos eles con fortes indicios de seren intencionados, segundo as informacións difundidas polos medios de comunicación locais e os testemunhos da propia veciñanza. O último episodio, ocorrido na madrugada do día 20 de febreiro, na rúa Damaso Montes, saldouse coa destrucción dunha vivenda. A súa rápida intervención de protección civil e dos bombeiros evitou que o lume se propagase ás casas lindeiras, impedindo así unha traxedia de maior magnitude. O modus operandi destes feitos revela un patrón que se repite ao longo dos anos. A reiteración do método empregado e a concentración xeográfica dos incendios apuntan á posible actuación dun incendiario reincidente que actuaría seguindo un esquema definido e sempre en horario nocturno, cando a capacidade de reacción da veciñanza é menor. A maior preocupación da poboación non reside únicamente na existencia destes actos delictuosos, senón tamén na aparente incapacidade para previr a súa repetición. Tras case 6 anos e 7 incendios, o barrio do Regueiro acumula importantes danos materiais e un crecente sentimento de inseguridade que levou incluso a algúns veciños e veciñas a instalar sistemas de alarma nas súas vivendas por iniciativa propia. A pregunta que permanece sen resposta clara é: que actuacións ten desenvolvido o Grupo Municipal para afrontar e resolver esta situación? A falta de resultados visibles na investigación, a ausencia dunha presencia disuasoria efectiva e a inexistencia dunha posición firme e pública por parte do Executivo Municipal resultan inaceptáveis. A seguridade da veciñanza non pode ser considerada como un asunto secundario nin adiado indefinidamente. Por lo tanto, os acordos que propón a moción son 4. Primeiro, a Corporación Municipal exixe ao señor alcalde que preste, con carácter de urxencia, explicacións detalladas en sede plenaria de todas as actuacións e diligencias efectuadas polo Executivo Municipal desde 2020 para esclarecer a autoría dos incendios no barrio do Regueiro e garantir a seguranza dos seus moradores. O segundo acordo, a Corporación Municipal require ao señor alcalde para que informe en sede plenaria sobre as iniciativas, demandas e propostas trasladadas polo Concello á Xunta Local de Seguridade en relación co reforzo de efectivos policiais, o avance das investigacións e a necesidade dunha maior presencia da Garda Civil na zona, especialmente en horario nocturno. Terceiro, a Corporación Municipal insta o equipo de goberno a presentar con carácter inmediato un plan de medidas concretas para facer fronte a esta situación que deberá incluir, entre outras actuacións, a solicitude formal ás forzas e grupos de seguridade do Estado para intensificar as patrullas preventivas e as investigacións na zona afectada. E, por último, o Concello de Barbadás acorda remitir o presente o texto íntegro desta moción, unha vez aprobada, se fose o caso, evidentemente, a Garda Civil, a Asociación de Vecinos de Barbadás e a Ciudadanía do Concello en xeral para o seu coñecemento. Se me queda algún tempo, vou proceder a defensa de 4 cuestións. 2 minutos. Bueno, pois dame un pouquiño para facer un pouco algunha valoración ao respecto desta cuestión. Si se aproba a moción, a moción non trata de que hoxe o señor alcalde, que se quere facer que o faga, eu non veño aquí a dicir ao señor alcalde en que sitio ten que intervir, nin eu, nin o BNG, desde logo, usted considerará como debe facer a súa intervención, pero o sentido, se se aproba a moción, habrá que facer o que nela se di. E o que nela se di non é que se nos conte cousas, que pode facer. É dicir, eu non veño aquí, xa digo, repito, vostede mismo. Pero o que debe facer, según os acordos da moción, é, nunha sesión plenaria a posteriori, en dación de contas, ou no aspecto que considere, facer eses relatos desas actuacións, das cuestións que se piden nos distintos acordos da moción. Eso sería o acaído. Si realmente facemos o que di a moción. Que faga vostede agora, vostede é moi libre, evidentemente, de facer a intervención que considere. Pero ese é un pouco o sentido da moción. Eu non veño aquí a pedirle a vostede que hoxe nos conte aquí o que fixeron, senón que o poñan por riba da mesa con carácter de urxencia en sesión plenaria a posteriori, que sería no pleno de abril. Bueno, decir eso, que no que vai de 20 a 26, pois 7 incendios non parece o máis, é dicir, en unha situación absolutamente inadmisible, e non vimos
aquí pois a decirlle nin a vostede, nin ao señor tenente alcalde, nin ao señor Morgade, nin a ninguén que ten que patrullar a ciudad ou que ten que estar aquí ás 4 da noite defendendo e velando por a seguridade das nosas rúas, non. É dicir, nós vimos Ten aquí, que rematar agora. vale, a pedir responsabilidades municipais. Remato na seguinte intervención. Gracias. Ten a palabra, supoño que a vocera do Partido Socialista. Moitas grazas. Pois evidentemente estamos de acordo en que existe unha preocupación entre a veciñanza da zona. É unha zona onde as casas están moi aglomeradas, están moi preto unhas das outras, entonces o peligro non é como noutras zonas do rural, onde as vivendas están máis dispersas. Entonces, si hai medo, hai algúns veciños e veciñas que teñen instalado mesmo cámaras. Agardamos a ver o que nos dice o equipo de goberno sobre a situación. Sabemos que se tomaron medidas, pero sí que estamos de acordo co BNG sobre o feito de que hai que ser máis proactivos, a xente necesita tranquilidade para seguir coas súas vidas. Moitas grazas. Grazas a vostede. Ten a palabra o vocera do Partido Popular. Boas noites a todas e a todos. Como non podía ser de outro xeito, estamos de acordo con vostede no sentido da moción, pero o que non podemos pasar por alto é a súa evidente contradición. Vostedes son o claro exemplo de onde dixen digo Diego. Hai ben pouco cualificábanos de alarmistas e mesmo votaron en contra da instalación do cuartel da Garda Civil, adoptando unha actitude de burla ao referirse a Berguillo e sus muchachos, e agora, de súpeto, trasladan unha mensaxe completamente distinta. E vou permitirme lembrarlle unha frase do propio señor alcalde. Háganselo mirar. Quizáis sexa un bo consello para que en cambio de discurso segundo sopre o vento. A veciñanza merece coherencia, responsabilidade e menos vaivéns políticos. Entrando xa nos acordos da moción, queremos facer as seguintes consideracións. No primeiro acordo, supoñemos que o alcalde nos facilitará a información detallada do acontecido desde o ano 2020, así como das medidas adoptadas durante este tempo e dos resultados obtidos. Coñecer tamén da reunión da Asociación de Veciños coa Garda Civil. No segundo acordo, formulamos un rogo anticipado para que se volva a permitir a presenza dun portavoz de cada grupo nas xuntas de seguridade, como se facía anteriormente. Foi o propio alcalde quen o permitía tras unha petición do Partido Popular, polo que non existe impedimento real máis alá que a súa vontade política. No terceiro punto, propoñemos introducir unha emenda in voce para instar a subdelegación do Goberno a adoptar as medidas necesarias dentro das súas competencias. E no cuarto, tamén solicitamos que se inclúa dar traslado íntegro desta moción á subdelegación do Goberno para o seu coñecemento a efectos oportunos. Por todo isto, queremos trasladar a preocupación existente pola situación de seguridade no municipio. Consideramos necesario que, mentres non se esclarezan os feitos acontecidos, se incremente a vixiancia nocturna. Do mesmo xeito, lembramos que é imprescindible contar con un mínimo de 12 axentes da Policía Local para poder garantir un turno de noite estable e operativo. Instamos ao Goberno municipal a traballar de maneira prioritaria para acadar esta dotación mínima de persoal. Non podemos permitir que, cando se produce unha situación de emerxencia nocturna, non haxa efectivos dispoñibles da Garda Civil, cousa que aconteceu neste último incendio do Pobo de Barbadás. Así mesmo, tamén solicitamos que se proceda á revisión de todas as bocas de conexión de auga do municipio, co fin de garantir que os servizos de emerxencia dispoñan dunha conexión rápida e eficaz, sen perder de tempo en intervencións nas que cada minuto é fundamental. Por todo isto, pedimos que estas cuestións sexan tratadas con carácter prioritario e que se adopten as medidas necesarias a mellor brevidade posible. Sigo na seguinte intervención. Interven primeiro o señor tenente alcalde. Empezando polo final, don Luís, o tema das bocas de riego, que non de incendio, porque non hai bocas de incendio homologadas neste concello, son bocas de riego, pois están todas catalogadas e en canto se percibe algún defecto, pois trasládase ya á concesionaria da auga para que reparen.
Bueno, por facer un pouquiño de un relatorio no tempo, e ademais porque eu estuve intervindo en moitas destas emerxencias e sei perfectamente o que tal. Despois o alcalde vai dar detalles que lles van a esclarecer moitas cuestións. De todas formas, señores do BNG, señores do PP, señores do PSOE, hai que ter en conta unha cousa. O Concello ten as limitacións competenciais que ten. E, sobre todo, hai unha cuestión que hai que ter e pôr en valor porque é norma que é a protección de datos. Non se pode decir todo o que sucede, as investigacións teñen un curso e moitas veces falar das investigacións pois pode levar a que fracasen. Así que nese sentido, por favor, calma bueno, pois sosiego. Neste caso, dous incendios na mesma casa, un incendio nunha bodega, dous incendios en vehículos, un incendio nunha finca e este último, efectivamente, non había presencia da Guardia Civil porque eu engadiría aí a esas peticións que fai vostede que se lle dote tamén de máis medios á Guardia Civil. Porque sexamos sensatos, hoxe en día que vamos a 8 axentes da Policía Local a finais deste ano, chegar aos 12 vai ser complicado en moito tempo, moito tempo. Chegarase, sí, pero non nun breve espacio de tempo. Temos que tamén pois instar a competencia adecuada para que a Guardia Civil teña máis dotación de persoal. Non vou entrar en detalle porque o alcalde sabe o que pode decir despois da reunión que mantivemos nos cos responsables da Guardia Civil e ca Asociación de Veciños, que non é a única, a última que mantivemos, senón que levamos moito tempo preocupados neste asunto. Gracias. Bueno, quedanme 40 segundos ou 50 neste caso, pero voulle contestar así someramente ao señor Sarín de entrada, nada máis, para abrir boca, como se di coloquialmente. Mire, evidentemente, eu son libre de decir o que considere decir e non só libre de o que considere decir, igual que vostede, sino o que podo decir nesta ocasión, que media un abismo entre o que quero decir e o que podo decir e o que debo decir. Medialle un abismo moi considerable. Pero mire, sí, parece ser que o que decía vostede ou irónicamente ou despectivamente de traer para aquí la casa del señor Berguillo, pois ao final parece que a súa moción suscribe perfectamente que hai que traer para aquí a casa do señor Berguillo, porque a comunidade autónoma, a Policía Autonómica non existe. A Policía Autonómica non existe máis que para o que existe, que os efectivos que ten. Entón vamos ter que traer para aquí a casa do señor Berguillo. Acabei os 3 minutos, tócalle a vostede intervir outros 3. Vale, sí, efectivamente, nós concordamos en que efectivamente vostede ni ninguén pode por riba da mesa cuestións que si están en tratamento judicial ou están en investigacións en curso, evidentemente habrá cuestións que non. Eu non veño aquí a decirlle que nos diga o que non veño a esa moción, non vai en eso. A moción vai en por luz sobre a problemática e se hai sospeitas fundadas de alguén, supoño que iso habrá que polo en consideración ou en coñecemento, supoño que xa está nas forzas e corpos de seguridade do Estado, da Fiscalía, de quen teña as posibilidades de actuar para resolver este tipo de problemática, se isto efectivamente é así, como parece que se sospeita. Pero, bueno, eu aí descoñezo, pero en todo caso, por aí é por onde temos que movernos, vale? Desde logo, repito, non vimos aquí a pedirle ao señor Teniente, ao señor Morgado, a vostede, que a patrullen a cidade como facía na película. Non é isto a cuestión, é outro tema. Xa que hoxe o que é aquí en Barbadase, concretamente no Regueiro, é intranquilidade e medo, que é sobre o que temos que traballar e tentar evitar. E que non poden pasar 6 anos, casi incendio sobre incendio, isto en total de 7, e que isto continúe. Por eso traemos a moción. Para pôr por riba da mesa blanco sobre negro e solventar esta problemática de algún xeito. O BNG, este grupo municipal, a nosa Asamblea Local, preocúpase por este tipo de cuestións porque eu creo que nos preocupan un pouco a todas e a todos. Podemos estar ahora aquí pensando se hai un punto de luz, se hai unha fochanca non sei onde, moi ben, pero este tipo de cuestións son sobre as que hai que estar para evitar que se reproduzcan no futuro. E, bueno, xa, se me queda tempo, por entrar un pouco no que decía tanto vostede, señor alcalde, como portavoz do Partido Popular respecto da
da Garda Civil. Pois claro que nós non queremos aquí un cartel da Garda Civil, claro que non, porque temos aí en Santa Mariña a menos de 1 kilómetro, explicámoslo naquel día. Nós non estamos por eso. Nós aquí estamos por servicios públicos en outro sentido, non por ter forzas de seguridade do Estado con casas cuartel aquí ubicadas. Non, señor. Agora, se hai que pedir vigilancia, hai que pedila, pero é o mismo pedirla en Santa Mariña que pedila aquí, se ubicamos aquí. Os esforzos aquí hai que centralizalos en outro tipo de cuestións como fixen en outro tipo de intervencións. E, desde logo, claro que o BNG aposta por ter forzas de seguridade propias. Non vale para nós, para o BNG, nós non estamos por manter unha policía autonómica con cometidos de política medioambiental. Iso é unha chambonada que teñen vostedes por riba da mesa. O que hai que ter unha policía autonómica con plenas competencias sobre a seguridade, iso que hai que ter, como ten no País Vasco ou como ten en Cataluña. Unhos Mossos ou unha Erchaña con plenas competencias. A eso é onde hai que ir, pero a ustedes non les vale. Ten que rematar, don Serafín. Teño un minuto para final, gracias. Sí. A vostede. A vocera do Partido Socialista ten a palabra. Nada, expectante saber o que dice o señor alcalde para traer un pouco de luz a esta situación. Traerelle luz. Le iluminaré. No que poda, claro. O Partido Popular, por favor. Gracias. Bueno, hoxe toca falar dun tema que afecta directamente a vida diaria das nosos veciños e veciñas. A seguridade tamén no barrio do Regueiro, en Barbadás. Non podemos permanecer indiferentes ante a inquietude que moitas familias están a sentir. A veciñanza merece poder dormir tranquila, sentir que o seu concello vela por eles e que as autoridades están atentas aos seus problemas. Pero a realidade actual non transmite esa seguridade e iso xera preocupacións e medo. Mesmo este pasado xoves houbo un roubo nunha vivenda no pobo aquí de Barbadás e o venres en Sobrado do Bispo. Son feitos reais que afectan as familias do noso concello. Non podemos mirar para outro lado. Curiosamente, Sarín, ao PP, tachou de alarmista cando nós só trasladamos preocupacións legítimas. Alarmismo sería mirar para outro lado ou minimizar o problema. Trasladamos estes feitos ao pleno para pedir solucións, coordinación e medidas preventivas. Esta é a nosa responsabilidade como oposición. O realmente irresponsable sería ignorar a realidade que vive a nosa xente. Por iso, queremos deixar claro que exiximos acción inmediata. Primeiro, un incremento de efectivos da vigilancia, que se note que se está protexendo os nosos veciños. Segundo, un plan de acción urxente que garanta a tranquilidade da veciñanza, con medidas concretas para previr e responder a calquera situación que poida causar alarma. Non pedimos favores, pedimos responsabilidades. Responsabilidade para que Barbadás recupere a paz que merece. Cada persoa que vive aquí ten dereito a sentirse segura. E nós, como representantes, debemos garantir que iso sexa unha realidade. Non podemos esperar máis. É hora que actúen con decisión. De escoitar a veciñanza e de demostrar que o noso compromiso co benestar das persoas non é só palabra, senón accións. Que Barbadás volva a ser un lugar onde a veciñanza poida vivir sin medo, tranquila e orgullosa do seu concello. Acabando, quería preguntarlle ao Sarín se vai incluir simplemente por nos puntos, como lle dixen, 3 e 4, incluir a subdelegación do goberno. Para aclarar que, máis que corpos de seguridade, o sea, a Garda Civil, incluir concretamente tamén subdelegación do goberno, que son os responsables máis. Vale? Grazas. Gracias a vostede. Vou na segunda intervención, ainda me quedaría despois esparlallarme e farei no final. Miren, primeiro, miren se hai discreción na Garda Civil a efectos de informar que non informaron dos 2 roubos. Non informaron, nin van a informar, precisamente para guardar a confidencialidade das actuacións que teñen que facer. Vou contar algo máis. A Garda Civil voume a visitar a min personalmente como veciño porque no meu edificio había un problema de algunha índole, pero eu non fui informado a partir de aí
doutra cuestión nin das investigacións. Me viñeron a preguntar como veciño. Por lo tanto, a discreción da Garda Civil e a confidencialidade que exixe a Garda Civil de calquera corpo de seguridade é absolutamente espectacular, vamos a decirlo así. Plan de acción. Non nos lo van a contar. Por que non nos lo van a contar? Precisamente por esa discreción. Imos a publicar un plan de acción, ou vai publicar a Garda Civil un plan de acción para que os delincuentes ou os posibles delincuentes saiban como van a actuar. Non. Hai que dicilo claramente. Non. Non. Compromiso coa seguridade veciñal? Pois, home, compromiso coa seguridade veciñal é que este ano se incrementarán en 2 efectivos os efectivos da Policía Local e, por outro lado, tamén, entre o ano pasado, o ano pasado foi os 2 vehículos que se sustituíron e, ademais deso, melloraron os sistemas de transmisión. A partir de aí, decirlle tamén que non será casa cuartel da Guardia Civil. Será o posto da Garda Civil. Posto, non é o mismo, é parecido. Aquí non van a residir os Garda Civís. E as Garda Civís virán aquí a instalarse os que adquiran un piso, unha casa, ou as que compren un apartamento, porque hai homes e mulleres. Entón, mire, se hai sospeitas de alguén, evidentemente, o alcalde, no momento en que lle chegue, como me chegaron no seu momento, información sobre alguén sospeitoso, pero non só neste asunto, sino sobre outros asuntos, o alcalde ten contactos en moitos lugares, entre a Garda Civil, pero tamén no Servicio de Inteligencia da Garda Civil. Tamén ten os seus contactos aí, ten amigos e amigas aí, amigos persoais e amigas persoais. Entón, recurro a eles, e a elas cando fai falta. Empezamos con 3. Recurro a eles e a elas cando fan falta e reciben esa información. Por lo tanto, pola miña parte, no momento en que teña algunha sospeita de alguén, perdón, sospeita non, porque teria que velo eu, pero que teña algunha información por parte da veciñanza, o alcalde transmíteo e ten os contactos oportunos para facilitar esa información. Ou para facilitar esa información. Por lo tanto, o que te podo dicir, o que non imos a facer é que ningún dos concelleros ou concelleras deste concello e do goberno nos poñamos a patrullar la calle. Non. A Guardia Civil sabe o que ten que facer, está actuando conforme o que ten que facer e despois relatarelle máis datos sobre as intervencións e actuacións da Guardia Civil. Entón, agora agotei o tempo, correspondelle a vostede ter un minuto máis e despois relatarei máis polo miúdo hasta onde podo, claro. Ten un minuto, don Serafín. E nada, moi breve. Aceptamos a emenda en voce do Partido Popular de instar a súa delegación nos cometidos de que plantexa do acordo 3 e 4. Bueno, o que di o señor alcalde de que si é o posto de Garda Civil, es que me dá lo mismo. Es decir, o BNG eso trae al país, que pongan el puesto, que traigan a casa o cartel, que fagan o que quieran. Nós non estamos por ese tipo de cuestións. Vale, xa o dixen antes. Nós estamos que eu creo que a institución ten que invertir os tempos e os seus esforzos en conseguir outro tipo de cuestións, como xa manifestei anteriormente, e non entrar para aquí a Garda Civil. Inda que en este caso sí que estamos pedindo que efectivamente actúen, pero é o mesmo que actúen desde Santa Mariña que actúen desde aquí, desde a R4. Es máis ou menos ser lo mismo. Entón, e bueno, xa remato porque foi un... É dicir, non vou invertir máis tempo neso. As quendas da Policía Local, bueno, 12 números, bueno, claro, a ver, eu xa lle dixen máis veces, xa dixen aquí máis veces, é dicir, non ten sentido ter unhas quendas da Policía Local, como temos aquí en Barbadás, similares a unha cidade como a de Ourense, onde ten 60 ou 70 efectivos, aquí tendo 7. Entón, é inviable, nin para dar o servicio polo día, nin soñando pola noite. Grazas. Pois ben, agora podo falar un pouco máis de liberdade. Mire, houve unha xuntanza ca Garda Civil e concretamente o capitán, yo teniente, creo que era outro, e a Asociación de Veciños de Barbadás o día 26. Previo a eso, ali aclarouselle todo o que se pudo aclarar, transmitiuselle todo o que podían transmitir, falouselle de diversos asuntos relacionados cos asuntos previos ou cos incidentes previos de outros anos, cousa que ao mellor algún veciño ou veciña non tiña coñecemento sobre como se resolveron ou como quedaron sin resolver, pero previo a eso, o día 17 de febreiro, que foi o día do martes entroido, o alcalde ás 8, 9 ou 10 da mañá, non recordo agora, pero foi a primeira hora, falou ca Garda Civil xa.
e non unha vez nin dúas. Quero lembrar que foron 3, teño aquí anotado. No 17-2 foi o último incendio das dúas chamadas ao capitán por parte do alcalde, despois unha nova chamada para pedir información e concretar a xunta para o día a xuntanza o día 19 de febreiro. Traduzo o que quero decir, que houve dúas chamadas o día 17 para aclarexar tal era a situación deste asunto, e despois houve unha nova chamada e concretouse o día 19 de febreiro para ver a cita na que se iban a reunir. Pois ben, vou agora empezar por la listaxe que tengo aquí, que vai un pouco deslavazada. Causas dos percances, siniestros, lumes, incidentes, pois ben, o mismo punto de partida que nos casos anteriores, son a mesma casuística. A mesma casuística que quere decir, pois que primeiro se lle planta lume a un contenedor e alguén, evidentemente, que o ve, chama aos efectivos dos corpos de seguridade, acuden, ou corpo de seguridade ou de emerxencia para extinguir o lume, acuden, e mentras están nesta tarefa, pois ocorre outro percance. Neste caso, empezou así, primeiro o contenedor e logo lume nunha casa. Decirlle xa que está, vou ler en orden aquí, porque senón igual deslavazo todo. Está judicializado o asunto. Polo tanto, hai unha investigación en curso que probablemente, esperemos, confiemos en que rematará favorablemente. Parece que todo o mundo sabe quen é. Parece que todo o mundo sabe quen é. Pero nadie fala. O que non vai falar é o alcalde sin ter información. Eu, no momento en que alguén me diga, teño sospeitas de que esta persona ou son estas persoas, o alcalde chamará inmediatamente a Garda Civil, porque o meu teléfono está encendido, está prendido as 24 horas do día, os 365 días do ano. No momento en que alguén me informe deso, teñan a certeza de que falarei ca Garda Civil. Evidentemente, non basta con que eu aporte esa información. Quen me aporta terá que ratificala e acreditala dun xeito fehaciente. A raíz de aí, a Guardia Civil ou a Policía Local, basicamente a Guardia Civil será quen instrúa o que teña que instruir. O posto de Ourense ten incrementada a presenza no lugar. O que non pode estar aí é de xeito permanente facendo guardias. Pero sí que se incrementa e tense presencia. E mire, vou dicir máis. A Garda Civil está aquí prácticamente todas as noites. Bueno, sin prácticamente. Todas. Todas. Todas, claro, prestan outros servizos tamén. Por qué? Temos un bar aquí enfrente que afortunadamente está concurrido pola Garda Civil cando están facendo cousas. É así, non vou a mentir. Ás 12 da noite poden estar aí. Evidentemente no seu descanso ou no que proceda, evidentemente, pero recabando tamén información, que para eso están. A Garda Civil tamén recaba información nos lugares públicos, nos lugares de afluencia da veciñanza. Así. Aquí a presencia é intensa. A parte deso, pediuselle que incrementasen a súa presencia pola noite, que o están facendo, o fixeron. Hai problemas de diversa índole no entorno das persoas das que se sospeita, e non podo dicir máis. Hai problemas de diversa índole. E aos veciños teñen que facer chamadas cando se produce algún feito alarmante. É dicir, se ti ves, ou se eu vexo, ou alguén ve, que ás 4 da madrugada nese entorno hai un berro, hai un golpe, hai un barullo, pois hai que chamar a Guardia Civil. Hai que chamala. E non evitar chamalo. Tanto a Policía Local como a Garda Civil son conscientes de que en función da información que se lle traslade, pois igual teñen que ser informados os servizos sociais deste concello, porque falaba antes de problemas de diversa índole. Pero se non se trasladan, se non se fala, se non se menciona, se non se di quen é, que actuación podemos facer tamén dos servizos sociais do concello? Hai conflictos familiares que inciden nesto. A parte do que estaba dicindo antes de que hai diversas problemáticas. Tamén hai conflictos familiares.
E a veciñanza di que non se resolveron asuntos, non é certo. Quedou claro na pasada reunión, na última xuntanza que houve, que sí que hai asuntos resoltos. Evidentemente non vou dicir máis. Xulgados e condeados. E algún deles, creo, se non me equivoco, que xa cumpliu a condena e está a piques de sair ou saúde da cadea. Entón, polo tanto, hai actuacións da Garda Civil, hai presencia e hai solucións, hai investigación e hai solución. Para poder facer unha investigación sólida ten que haber denuncia por parte dos prexudicados. E voulle dicir unha cousa moi clariña. Nesta última ocasión e tamén nas anteriores, a Garda Civil tivo que insistir e incidir nos propietarios do ben afectado para que presentaran denuncia. Non se querían presentar denuncia. E se non hai denuncia, non hai actuación nin hai investigación. Entón, hai que tomar conciencia de todas estas circunstancias. Se non hai denuncia, por moito que haxa un lume, un incendio, un roubo ou un acto vandálico, non se vai a actuar. O prexudicado é o que ten que informar e denunciar do prexuízo económico ou material ou persoal que se lle pudera haber causado. Aquí presionou a propia Garda Civil para que houbera denuncia a unha das persoas que son copropietarias desa vivenda. A día 26, non teño máis información desde ese día, pero terémola. A día 26 a investigación está avanzando, podo dicir eso. A día 26 sigue sin haber informe dos bombeiros sobre cal é a orixe do incendio. O señor Daniel Rey estuvo ali presente, ten unha sospeita ou pode informar, pero a propia Garda Civil díxonos que utilizaban os seus propios medios de investigación. Nas investigacións sobre os incendios nos coches houve unha investigación de 4 meses ata esclarecer. Estamos a día 2 de marzo. Isto ocurriu o día 17 de febreiro. Cando se esclareceron lumes vencellados ou que afectaban a vehículos, tardáronse 4 meses en esclarecer. Entón, por favor, confiemos nos corpos de seguridade e hai que dar o tempo que precisen para esclarecelos. Sí, o da vivenda está judicializado, xa o dixen antes, investigación en curso está judicializado. Haberá que esperar sobre un mes para ver se no proceso de investigación pode haber algún testemunha que acude e axude. A ver se nese plazo hai alguén que aporte luz, como decía a voceira do Partido Socialista, alguén que aporte luz. Eu aporto, eu poño o foco onde podo por, que aporte luz. Parece ser, e creo que isto se pode decir porque é Vox Populi, que hai algunha grabación. Pero son cámaras que están aí. Sí, está falado, Luís, está falado sobre toda a parroquia. Home, eu escoito, calquera persona que me fala dese asunto conta, entón non é ninguna novidade. Pídese que se chame a Garda Civil e a Policía Local cada vez que haxa algún percance que se saia da normalidade. E dicirlles tamén, que por se acaso dubidaban da xestión, que xa houve outra reunión sobre esta problemática hai 8 meses. Que a Garda Civil e cos mismos actores na reunión. Tamén estaban presentes os veciños e veciñas. E, se non lembro mal, creo que a voceira do Partido Socialista tamén, creo, non o afirmo tallantemente agora, non o afirmo, eu teño as miñas dúbidas. Foi o 10 de xuño, ademais, foi o 10 de xuño, non teño dúbidas, xa o dixen claramente, dixen que non podía afirmalo. Varias xestións a partir do 17, bueno, pois isto que lle podo decir, está todo dito, todo o que podo decir e toda a información que teño está comentada. Entón, nós podemos apoiar a moción, pero o que é certo é que, desde logo, que decir Inacción do Goberno Municipal. preste con carácter de urxencia explicacións detalladas, máis urxencia que explicarlle aos veciños o día 26, ou 9 días despois de que ocurrirá o percance e facilitándolle directamente a Garda Civil a información que lle pode facilitar, creo que non me corresponde a min dar esa explicación. A Corporación Municipal require ao señor alcalde para que informe en sede plenaria. Eu non lles vou a poder facilitar máis información da que acabo de facilitar. O sea que non lle vou a facilitar máis. Se hai algunha novidade daqui ao próximo pleno ou algunha cuestión que exixa a convocatoria ou que requira a convocatoria dun pleno extraordinario, non dubiden que o faremos.
pero eu no próximo pleno, se hai algunha novidade, contareina. Se estou autorizado a contalo. Demandas e propostas trasladadas polo Concello á Xunta Local de Seguridade. É que, neste caso, na Xunta de Seguridade Local, fálase de datos xenéricos, pero, posteriormente a eso, cando se precisa de algunha actuación específica, porque hai algún evento, ou algún feito, ou algún percance que precise dunha actuación concreta, eu chamo continuamente a Garda Civil, e poden dar fe eles, e poden dar fe eles, elas, de que se chama reiteradamente, pois, por asuntos vencellados á seguridade viaria, por exemplo, no Paseo dos Amieiros, por un exemplo, por asuntos vencellados a ruidos e barullos no que é en frente do pica-pica, trasladarlle correos que obran no meu poder e que me trasladan os veciños e veciñas en relación a queixas sobre a seguridade veciñal e circunstancias desta índole. Sistemáticamente, tan pronto teño unha queixa, o alcalde pose en contacto coa Garda Civil. E se procede, que a Policía Local. A Corporación Municipal insta ao equipo de goberno a presentar con carácter inmediato un plan de medidas. No. Que plan de medidas lle vai facilitar ao alcalde con relación á actuación da Garda Civil? Ningunha. Ningunha, don Serafín. E si as soubera, non llas podía contar, como xa dixen antes. O Concello de Barbadás acorda remitir o texto íntegro desta moción unha vez aprobada a Garda Civil, a Asociación de Veciños de Barbadás e a Cidadanía do Concello en xeral. O como se chama? A Asociación de Veciños, a través dos seus representantes, ten información de todo isto. É que esta moción, tal como está plantexada, eu non a comparto. Eu non a comparto. En relación ao que di vostede sobre os corpos, a presencia dos representantes da oposición na Xunta Local de Seguridade. Se non recordo mal, que tamén teño lagoas. Non sei se foi a propia Garda Civil a que me dixo que non podía ser, precisamente pola confidencialidade. Pero collano tamén con pinzas, que non estou seguro de que fora así. Sí, pero creo que foi a Garda Civil non, debeu ser o subdelegado do goberno de turno, pero no seu momento, cando chegue a ocasión, pois claro, cando chegue o momento, si me acordo, preguntarei se poden acudir, que non, pola nosa parte non hai ningún problema. Por lo tanto, eu non teño máis que dicir sobre isto. Ahora procedemos á votación. Nos votamos... Votos a favor? Votos a favor. Abstencións? Bueno, acabou a sesión en canto a resolucións, a parte resolutiva. Pasamos á actividade de control. Dase conta do decreto? Bueno, pois aquí tamén informamos. Empezo e depois siguen os concelleiros. Mire, houbo, ao longo deste mes que rematou, queixas por escrito sobre o funcionamento do bus do Ferro Couselo, con firmas por parte dos rapaces e rapazas do colexio, do bacharelato do Ferro Couselo, dixe. Está resolto. Queixanse de que non foron atendidos no seu día aquí, de que non se lle prestou atención. Incluso viñeron aquí persoas que estaban vinculadas á AMPA. Está resolto. Hai un escrito, ademais, e audios que indican que, afortunadamente, despois da intervención deste goberno, se solventou. E vou informar máis. Acábanselle de entregar aos nenos e nenas, aos mozos e mozas dese instituto, unhas tarxetas por cores para que podan acceder. Vostede non o fixo, dona Vitoria, este ano non o fixo, pasado. Estaba a profesora encargada do tema, encargada... Pois non me... Mire, pois están entregadas. Dona... Señora... Vale, señora voceira, non estaban, a mí non me dixeron tal cousa, vale? Agora están entregadas. Bueno, pero isto, agora están entregadas. No seu momento non estaban. Contarlles tamén que solicitamos un tractor no seu momento na Diputación e que estamos no posto número 9. Un tractor para uso do Concello, evidentemente. Estamos no posto número 9. E que probablemente sexa entregado este ano. Despois, eu tiña aquí outra información máis. Falamos do SAF, da posible demanda contra quen corresponda. Falaba a vocera do Partido Socialista de que había que ser valentes. Pois, miren, non hai máis valentía que o feito de poder demandar a quen corresponda a unha administración superior. Estivemos a falar
bueno, as persoas mandaron este correo despois de falar deste asunto. Estivemos a falar da metodoloxía de datos dos que dispoñemos antes de comenzar a preparar informes e polo calendario temos os seguintes. Temos xa os datos do ano 2022, 2023 e 2024, que non se fixo. Anualidade 2025 pendente de peche para subir datos á plataforma do plan concertado. Segundo que calcula, os datos poderían estar rematados a mediados de marzo. Entón, bueno, dinme e aconsellame aos funcionarios que sería oportuno traballar con datos pechados para poder presentar a demanda. Isto é actuar con valentía. Mais, lume de Barbadás xa está, a silla da piscina tamén xa o dixen, e, bueno, queda porque me chamen algunha desas entidades e despois, se non, faremos. E tamén estamos traballando na posibilidade de financiamento en parte da foliada Mourea. Vale, moi brevemente, as maiores do traballo diario que, como saben, nestes días despois das chuvias, pois hai moita cousa pendente por aí que estamos intentando solventar a maior brevidade posible. Como dixen, pasado mañá vaise presentar programación do 8M. Con respecto a todas estas desfeitas de fochancas, muros e demais, pois está en marcha xa un contrato para reparacións urxentes de asfaltado por valor de 35.000 euros. Despois virá outro a maiores, seguramente. Para a reparación de muros hai unha carreira que xa se está reparando aquí na Rúa dos Fornos, que está cortada, calzada romana fronte ao campo de fútbol. Hai muros tirados, pero as empresas están absolutamente desbordadas, danlle prioridade a camiños e concellos onde están os camiños cortados por completo e accesibilidade a núcleos de población. Con respecto ao plan Camiña Rural, foi solicitada a subvención para o camiño 12 Redo, aí abaixo, e só nos dá para eso porque hai que facer unhas actuacións nuns muros de 3 metros e medio de alto, e entón, pois, vaise casi todo o presuposto, eses 43.000 euros máis IVA, na construcción deses muros. Estuvemos o señor alcalde, un servidor, e o alcalde de Toén, xunto con director xeral de Planificación Enerxética e os responsables de Unión Fenosa Distribución na xefatura territorial, reunidos acerca, como xa anunciei no anterior pleno, reunidos acerca dos problemas de suministro que sufren algúns núcleos de población, dixéronnos as causas, comprometéronse a mellorar o servicio e, basicamente, trátase deso, como xa comentei algunha vez nas redes sociais de Protección Civil, é un defecto, pois, hai que dicilo así, de falta de mantemento nas líneas de media tensión que parten de Castrelo de Miño e abastecen a parte do Concello de Barbadás. Alguén dixo? No. Solicitado a través do Fondo de Compensación Ambiental un vehículo 4x4 para os servicios relacionados con prevención de incendios e disciplina medioambiental. Está casi resolto, só falta informe de intervención para a plataforma de xestión policial Apolo, que foi unha solicitud e unha petición da policía local, benvido sexa, e no Parque de Piñor vanse instalar nas vindeiras semanas xa as velas que tiña preparadas a anterior teniente alcalde Victoria Morenza. Está. Sí, moitas máis cosas, pero é tarde. Bueno, boas noites. Por certo, non tiño o teléfono encendido, pero, o sea... Boas noites. Eu simplemente dicir que unha vez cerrado o tema do carnaval, pois xa estamos a traballar na programación dos actos culturais que vai haber ao longo dos 3 meses e empezando xa a traballar tamén no verán cultural. Con tempo e para ter todo previsto cando chegue o momento. Moitas gracias. Ahora pasamos a rogos e preguntas. Non está don Ramón. Empezamos, non sei, primeiro por rogos, por lo tanto, rogos, como dicía, o Bloque Nacionalista. Eu teño dúas preguntas. Bueno, pues, entón, empezamos por preguntas, veña, dá igual, unha cousa que outra. Vale, unha é, queremos coñecer os temas que se trataron nas reunións na Dirección Xeral de Urbanismo que se realizaron en maio de 2025 por parte do Goberno. Que modificacións se trataron sobre o Pexón, en que zonas? Vai por escrito mañá. Sí, mañá pasamos por escrito. E en que punto están esas actuacións, se chegou a algún punto. E a segunda sería querer conocer
o acordo con Traxa para a limpeza dos montes que habías comentado de maneira rápida ao final dun pleno que eran como 12 kilómetros. Seaga, bueno, pois Seaga. Queremos saber en que zonas se van a facer e que criterios se seguiron para escoller esas zonas. Nada máis, gracias. Don Serafín. Non. Partido Socialista. O que Eu queiran. teño un rogo. Pediría aos concelleiros do plenario e concelleiras que non fagan determinadas alusións a persoas que non se atopan no plenario referentes a denuncias, tempos, obrigas varias, porque se fai dano. Os tempos marcas a víctima e ela decidirá como e cando. Vale? Nada máis. Alguna pregunta, rogo ou algo máis? Vamos, da igual o orde, xa, da igual, porque senón... Sí, porque non te... No, ele fixo preguntas, porque non tiña rogos. Mas dá, vamos, seguide, sigan si queren. A ver, unha pregunta. O sentir da rúa entre a veciñanza do Concello respecto á organización e da programación do Entroido é de palpable retroceso e empobrecemento. Que valoración fan do Entroido de 2026 en canto a participación, amenización musical, decoración, visibilidade, etc. Tamén nos trasladaron queixas respecto do cambio nas bases dos premios, do folión do martes de Entroido, non en todo, senón que fundamentalmente van dirixidas aos premios das comparsas de menos de 10 participantes, porque só contemplan 2 premios, eliminando as categorías individual, parellas e tríos. Entón, outra queixa que se nos traslada é a que se debe a supresión da cea de comadres despois de 19 anos consecutivos celebrándose. Introducirán algunha modificación para a vindeira edición? Seguirán condicionando as programacións de eventos culturais, festivos, patronais, a ética e a moral do grupo de goberno conformado por 3 membros? Respondan por escrito, porque xa é tarde. Grazas. Bueno, primeiro presentará a pregunta por escrito. Vale. Bueno, tengo un ruego e despois sigo con as preguntas. Xa que o ano pasado se fixeran as reclamacións oportunas para que a empresa responsable se fixera cargo das filtracións da auga, tanto da galería como na zona da caldeira do polideportivo, que se revise en que situación está e se reclame, ou que por a parte do grupo do goberno que o arranxe. Vou a empezar cas preguntas. Cal foi o motivo para que non se realizara a actividade de masterclass de carnaval no polideportivo, como todos os anos se levaba facendo e tiveran que facelas as propias usuarias por conta axea? Cal foi o motivo porque non se levaran a cabo os torneos de baloncesto e balonmán que se tiñan pensado realizar en enero? Xa que vostede, señor Dani Rei, tanto o ano pasado como este formou parte do comité de valoración para decidir quen levaría as festas da Valenzá, que diferencia houbo este ano cando vostede o ano pasado fixo todo o posible para que non as levara a Asociación Comisión de Festa San Bernabé? Xa fixeron alegacións? Que pasou o 14 de febreiro no Castro Trail, unha carreira que puntuaba para o campeonato galego e a persona que organizaba este evento presentou por 2 veces a documentación requerida e as solicitudes da colaboración do Concello con varias reunións e incluso nunha delas estuvo vostede e quedara claro a solicitud de compromiso por parte do Concello, algo que temos constancia de que vostede como responsable da área non cumpliu. Non sei a que se refire exactamente. Perdón, eso voulle contestar agora eu xa. Non sei a que se refire exactamente, pero mire, o Concello puxo a disposición da organización absolutamente todo o que se pediu. O que si é certo é que despois empezáronse a enganchar, recibiu instruccións do
coordinador do polideportivo de como debían colocar, conectar todos os elementos que había ali. Non o fixeron. Non o fixeron dese xeito. Non o fixeron dese xeito. Así de sencillo. Foi o coordinador do polideportivo, e miro para vostede concretamente, foi o coordinador do polideportivo a dicirlle por que se desconectou a corriente eléctrica ou non, ou porque se caiu a carpa. Caíuse porque tiñan o cable enredado e estaba quecendo. Estaba casi queimándose. Conectado mal. Conectado mal. Volveuse a desconectar de novo ao cabo dun rato e volveu a caer a carpa. Entón, chamei a Protección Civil e veu Protección Civil e díxolle que estaba todo mal conectado, que non se seguiran as instruccións nin as indicacións que correspondía colocar e facer. Incluso, cando veu Protección Civil, informeulle eu, personalmente, porque estiven ali prácticamente toda a mañá, excepto un momento, que viñen a oficiar unha boda. Estaba na miña integridade física, digo yo. Eu estaba na miña integridade física, por se acaso. Sí. Estaba na miña integridade física. Entón, veu ali Protección Civil, e incluso falei con Daniel, se non me equivoco, e informouse que había 20, que tiña capacidade para aguantar 20 carpas e máis. Outra cousa é que estivera mal conectada. Eso, 20, exactamente, perdón, 20 kilovatios, non, 20 kilovatios que daban de sobra para esa instalación. Polo tanto, o Concello cumpliu ao 100% co que comprometeu. En este caso, Policía Local e Protección Civil tamén. Cumpliuse ao 100%. Entón, non sei o que lle contaron. Pero sí que houve, ademais deso, cando eu informei, aquí non hai nada que esconder, no momento en que informei ao organizador de cales eran os motivos polos cales se cairá a carpa, se puso como se puso. E despois, resulta que vou entregar as medallas, depois do que dera a boda, e ya non se atrecou, ni estaba mansiño. Señor Morgade, xa que vostede me decía a min que os traballadores tomaban o pelo e me enganaban, ora que pasa? Tomanlle a vostede o pelo e teñen libre horario. Xa que vostede iba a levar a cabo o sistema de fichaje e que iba a controlar, cal foi o motivo para que non se realizara? E despois, cando iba a ser efectivo? Que medidas tomou o grupo de goberno na Casa da Mocidade respecto aos roubos que están ocurrindo nas últimas semanas en pleno funcionamiento? Vale, nada máis. No, porque me... Meto unhas preguntas, bonas decir brevemente, depois meto as mañán por plataforma e así acabamos a... Chao, Victoria. Vale. No pleno celebrado no mes de febreiro aprobouse unha moción relativa á rotonda na zona do Ruxidoiro e as beirarrúas que unan a Valenzá con Barbadás. Preguntamos se o equipo de goberno remitiu a aprobación de dita moción ás administracións correspondentes e cal é o estado actual das xestións para a posible execución dun proxecto conxunto. Vamos a ver, a mí non me corresponde remitilas, corresponde á unidade de administración que lle corresponda. O que sí podo lle dicir que actualmente non hai ninguna resposta adicional sobre que facilitei no seu momento en relación a que na unidade urbanística da Diputación analizarían a situación. O Goberno si é coñecedor das queixas existentes por parte das asociacións deportivas que levan 2 anos sen cobrar subvencións de concorrencia competitiva. Así mesmo queremos saber tamén cal é o motivo deste atraso nos pagamentos e cando está previsto que se regularice esa situación. Contesto tamén agora. Primeiro, non se houbera aprobado esta modificación de crédito, sabe vostede perfectamente que tardaría xe ainda máis tempo en poder pagar. Eso primeiro. E segundo, ten que estar a conta xeral pechada, que foi o que nos dixeron, cando este a conta xeral pechada, pagarase. A ver, canto antes. Pero non é unha cuestión que eu poda forzar, podo insistir. Supoño que o pagamento das subvencións tamén a asociacións veciñais e culturais que formalizaron correctamente a súa solicitude no mes de decembro
está na mesma situación. Entonces, están polo mesmo? Ou é que a previsión... A mesma. A mesma. Deronlle, o sea, vostedes xa lle trasladaron todo isto ás asociacións, explicacións. Quen ten preguntado, sí. Quen ten preguntado? Sí. Pregunta sí, pero evidentemente a documentación foi Bueno. presentada e as resolucións son do mes de decembro. Sí, claro, pasan meses, non se pagan. Estamos en... Non a resolución, cando non van pagar... Prosiga. Algunha máis? Non hai máis, sí, por favor. Ya nos pregunta, ruego, lo que decía la señora Peleteiro, que no se nombra a personas que no están en este plenario, usted nombró a una, en concreto con el tema de la piscina, y le quiero decir que vaya a la hemeroteca y fue en el 2018, cuando estaban gobernando. Entonces, no nombre a personas que no están en el plenario ni se ponga nombre y apellidos. Solamente eso, no voy a entrar a... Grazas. Levantada a sesión queda, se non hai nada máis que preguntar, non? Eu teño Sí. rogo e unha pregunta, pois, señor concelleiro de Cultura Morgade, a mesma pregunta que fixo Ana Peleteiro, porque desde o 2007 xa é unha costumbre aquí no Concello de Barbadas a cena de comadres, porque non a houbo este ano, e despois como participante tamén no desfile do Entroido do martes, a organización pésima, así yo digo, pésima. Entonces, mellorar eso porque desfilei en Celanova, nada que ver con a organización de aquí. O sea, foi pésima por todos os sitios. Entonces, estar un poquinho máis encima da xente, digo, por experiencia, porque eu estuve 8 anos organizando o desfile e hai que estar moito encima da xente para que todo salga perfecto. Vale, nada máis. Moitas grazas. Con isto levantamos a sesión, se non me equivoco. Quedan aquí gominolas.